Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, todas aquelas persoas que se atopan neste salón de sesións e os que nos siguen a través da web da Deputación. Convocatoria de pleno ordinario desta corporación do mes de decembro de 2017. Hai quórum suficiente, procede comenzar o desenvolvemento da orde do día, que contén 19 puntos, 17 deles no apartado resolutivo e 2 no apartado de control e fiscalización do Goberno provincial. O primeiro deles é a aprobación se procede das actas anteriores correspondentes á extraordinaria do día 16 de novembro de 2017 e á ordinaria do día 24 de novembro de 2017. Se non hai ningún pronunciamento en contra, enténdense aprobadas por unanimidade. Moitas grazas. Teño que facer constar que a deputada Elvira Lama Fernández hoxe non pode asistir á sesión e enviou como corresponde o sentido de voto de todos os puntos incluídos na orde do día. O punto segundo é a resolución de alegacións e aprobación definitiva da ordenanza reguladora do Servizo Intermunicipal Delegado de Recollida de Residuos Urbanos da Deputación Provincial de Ourense. Ten a palabra o señor secretario. Bo día, señores deputados e señoras deputadas. Procedo a darlle lectura ao ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural sobre este asunto, ditame que foi aprobado co voto favorable do Grupo Popular e as abstencións dos grupos Socialista, Democracia Orensana e do Bloque Nacionalista Galego, sendo favorable o ditame en adopción do seguinte acordo por parte do Pleno. Primeiro, desestimar íntegramente a alegación formulada polo Concello de Maside, xa que a recollida ordinaria separada en puntos limpos non constitúe unha contraprestación pola recollida das fraccións de envases lixeiros, papel, cartón e vidro. Segundo, aprobar definitivamente a ordenanza reguladora do Servicio Intermunicipal Delegado de Recollida de Residuos Urbanos da Deputación Provincial de Ourense, nos mesmos termos no que fora aprobada inicialmente, e que o contido cobra en poder dos señores diputados, integrada por 52 artigos, unha derogatoria, unha final, unha transitoria e 3 anexos. E, en terceiro lugar, por último, ordenar a publicación do texto íntegro da ordenanza no Boletín Oficial da provincia para a súa entrada en vigor. Moitas grazas. Intervencións dos grupos. Non hai intervencións. Sí, Grupo Socialista. Moi bo día, señor presidente, señores deputados e deputadas. Non me vou reforzar moito a falar porque non hai máis. Imos manter o mesmo voto que mantivemos na aprobación inicial. Vai ser o noso voto favorable á ordenanza. Alguna outra intervención? Non hai. Entón sométese a votación este punto, a resolución de alegacións e aprobación definitiva da ordenanza. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 3. Modificación do convenio de colaboración asinado entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello da Veiga para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto de acondicionamento, protección e mellora da conectividade das marxes do río Xares, o seu paso polos núcleos de Xares, Ponte e Baños, Concello da Veiga. Ten a palabra o señor secretario. O ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do Grupo Socialista, de Democracia Orensana e do Bloque Nacionalista Galego, sendo favorable a adopción do seguinte acordo por parte do Pleno. Primeiro, aprobar a modificación do anexo 1 relativo á programación inicial das anualidades previstas do convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello de Aveiga para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto de acondicionamento, protección e mellora da conectividade das marxes do río Xares ao seu paso polos núcleos de Xares, Ponte e Baños, consonte co seguinte texto. A programación inicial das anualidades queda nos seguintes termos: en 2017 200.000 euros que se distribúen 11.578,75 a cargo da Confederación Hidrográfica, 8.112,13 a cargo da Deputación e 3.476,62 a cargo do Concello da Veiga. E 2018 200.000 euros de investimento, 188.411,25 a cargo da Confederación, 131.877,87 a cargo da Deputación e 56.523,38 a cargo do Concello da Veiga. Son 50, 35 e 15% respectivamente. Segundo, ao tratarse dun gasto plurianual, comprometerse ao cumprimento do réxime financeiro proposto co compromiso de incluir no orzamento social desta Deputación para o exercicio 2018 a cantidade correspondente para asumir as anualidades de gasto indicadas. Moitas grazas. Intervencións dos grupos. Non hai. Sí, Democracia Orensana.
Sí, buenos días a todos. Antes de nada, unas palabras de recuerdo en memoria de un ilustre orensano que ha fallecido, Baltar, el otro Baltar, el escultor que además precisamente, fíjate cómo parece que el destino ha querido que se lo llevara en Navidad cuando nos deja su legado del Belén de Baltar. Eso para empezar, lo primero. Lo segundo, darle la enhorabuena al Partido Popular por los resultados que tuvo ayer en Cataluña. Ahí ya demuestran que no existe el suelo, que lo que hay son arenas movedizas. Ya eso de que los partidos tienen un suelo, eso todo es mentira. Lo que hay son arenas movedizas. Y que yo sepa todavía no salió el gordo, y simplemente quisiera decir que Democracia Orensana tiene aquí este número de lotería, que si toca, simplemente decir que queremos repartir. Está aquí el original, ¿eh? No está por aquí el original. El original, está aquí el original, que si me toca el gordo repartiré con todos los orensanos, son 400.000 euros, pero hay que pagar el 20% de impuestos, quedan en 320.000. 320.000 se reparten los orensanos, tocamos casi a €1 por cabeza. Simplemente decir eso, que lo repartiré con todos los orensanos si me toca el gordo, nada más. Y en este tema nos vamos a abstener. Si non hai ningunha outra intervención, sométese a votación entonces a modificación do convenio. Votos a favor da modificación? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 4. Aprobación do convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miñosil, a Deputación de Ourense e o Concello de Vilamarín para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras de mellora do tratamento na edar do Parque Empresarial de Vilamarín no Concello de Vilamarín. Ten a palabra o señor secretario. O ditame da comisión foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e as abstencións dos restos de grupos, sendo favorable o seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miñosil, a Deputación de Ourense e o Concello de Vilamarín para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras de mellora do tratamento na estación depuradora de augas residuais do Parque Empresarial de Vilamarín, no municipio de Vilamarín, en Ourense, consonte coas cláusulas que obran en poder dos señores deputados. Un total de 16 cláusulas máis un cadro no que se establecen as anualidades 2017, 2018 e 2019 cun investimento total previsto de 566.000 euros. Segundo, ao tratarse dun gasto plurianual, comprometerse ao cumprimento do réxime financeiro proposto neste cadro co compromiso de incluir no orzamento xeral desta Deputación para o exercicio 2018 e 2019 as cantidades correspondentes para asumir as anualidades de gasto indicadas. Grazas, secretario. Intervención dos grupos. Non hai, entón, sí, Grupo Socialista. Nos, como ven sendo habitual, neste caso de convenios, o que facemos é absternos, porque gostaríanos que igual que en Vilamarín, que, por certo, parecenos que é moi necesario a estas alturas, despois de máis de 10 anos xa funcionando o parque empresarial, creo que é moi necesario unha edad que esas augas utilizadas volvan en condicións outra vez á natureza. Pero gustaríanos que, e esa é a razón pola que nos temos asistido outras veces, que igual que hai estes convenios ad hoc con determinados concellos, seguramente haxa máis concellos e máis situacións nas que sexa necesario tamén. Gustaríanos un plan entre a tres bandas, entre a Confederación, a Deputación e o resto de concellos que se atopen nestas situacións. Moitas gracias. Non hai máis intervencións, entón sométese a votación esta cuestión. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 5, que di proposta de dispensa ao Concello dos Blancos da obriga de prestar determinados servizos mínimos e asunción destes servizos pola Deputación Provincial. A esta proposta hai unha emenda da Presidencia. Ten a palabra o señor secretario. Bo día. Vou dar lectura á emenda porque nos termos en que está redactado debe entenderse como unha emenda de sustitución. A emenda formulouse o 20 de decembro de 2017 a raíz dun informe de Secretaría Xeral, informe que era favorable á proposta original que fora dictaminada o 13 de decembro, pero no que se propuña efectuar un cambio terminolóxico na denominación da fórmula de asunción de servicios por parte da Diputación, suprimindo a expresión dispensa de servicios e sustituíndoa pola simple asunción dos servizos pola Diputación, ao estimarse que a figura regulada no artigo 84 da Lei de Mención Local de Galicia, ao beiro da cal se formulou a proposta, non corresponde propiamente falando a unha verdadeira dispensa da prestación dos servizos mínimos. Polos postos se formula unha emenda de modificación do ditame, en cuxa virtude a parte dispositiva do acordo quedaría redactada ao modo seguinte. Primeiro, solicitar do Consello da Xunta de Galicia autorización para que a Deputación de Ourense asuma
o abeiro do previsto no artigo 84.2 da Lei da Mención Local de Galicia a prestación dos seguintes servizos mínimos obrigatorios de competencia municipal no Concello dos Blancos: abastecemento domiciliario de auga potable, saneamento, pavimentación de vías públicas e acceso a núcleos de poboación e iluminación pública. A asunción dos servizos terá efecto a partir do día seguinte da publicación no Diario Oficial de Galicia do acordo da súa aprobación polo Consello da Xunta por un prazo inicial de 2 anos. Non obstante, a Deputación poderá propoñer a prórroga sucesiva da asunción de servizos por períodos de 2 anos durante o período de vixencia do Plan de Axuste do Concello dos Blancos, no caso de que subsistan as causas que a motivaron e non existan fórmulas alternativas para garantir a prestación dos servizos no marco do Plan de Axuste. A Deputación Provincial asumirá con respecto aos servizos obxecto da asunción o exercicio de todas as facultades de ordenación e xestión dos ditos servizos, incluindo as facultades de imposición e ordenación de taxas no caso de que estas procedan. Os bens de dominio público afectos aos servizos obxecto da asunción de titularidade do Concello quedarán adscritos temporalmente á Deputación Provincial durante o período de asunción, correspondéndolle á Deputación o exercicio dos actos de conservación, mantemento e administración dos ditos bens. Os bens reverterán ao Concello unha vez rematado o período de asunción de servicios. A Deputación Provincial subrogarase por sucesión de empresa como empregador do persoal laboral municipal adscrito aos servizos obxecto de asunción, nas condicións xerais establecidas no artigo 44 do texto refundido do Estatuto dos Traballadores. No momento en que cese a situación de asunción de servizos, eses traballadores serán subrogados polo Concello. Para estes efectos, os acordos individuais ou colectivos que poida acadar a Deputación cos traballadores durante o período de asunción que supoñan melloras das condicións laborais destes traballadores exixirán a previa aceptación expresa por parte do Concello. Durante o período de asunción de servizos pola Deputación, o Concello dos Blancos non poderá obter subvencións nominativas da Deputación Provincial agás nos seguintes casos: a. Subvencións que teñan por obxecto investimentos que permitan a reducción dos gastos de prestación dos servizos obxecto de asunción, e b. Subvencións cuxo obxecto sexa o establecemento de servizos ou equipamentos comunitarios que xeren empregos directos para no municipio sempre e cando non poñan en risco a sustentabilidade económico-financeira do Concello. En segundo lugar, asumir a prestación do servizo de depuración de augas residuais no municipio dos Blancos en réxime de competencia propia ao abeiro do establecido no artigo 36.1, apartado C, da Lei de Bases do Réxime Local. Gracias. Grazas. Intervencións dos grupos. Benega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. A situación do Concello dos Blancos é, utilizando o paralelismo ca obra de García Márquez, a crónica dunha morte anunciada. Este Concello figuraba en todas as relacións que desde hai máis dunha década apuntaban nesa dirección. Xa o antigo rexedor, o popular José Manuel Castro, no ano 2012 pedía intervención, porque, segundo as súas palabras, con pechar o Concello non era suficiente. Certamente, pouco se fixo ou pouco fixo para paliar a situación herdada. A débeda global do Concello ascende a 3,2 millóns de euros, dos cales a Seguridade Social corresponden 1,6, a Axencia Estatal Tributaria 42.500, a proveedores 1 millón, a banca outros 50.000. Os Blancos convértese con esta petición explícita do Goberno local no primeiro Concello en Galiza en ser intervido. Este Concello da comarca da Limia, de menos de 800 habitantes, pasará a historia por ser o Concello máis moroso do Estado español, segundo acredita o informe sobre morosidade 2015 que elabora a Plataforma Multisectorial contra a Morosidade. Pero isto non é novo. Se nos remontamos anos atrás, compre lembrar que no ano 2008 Fenosa cortoulle a luz por impago. E isto é por culpa dos veciños e veciñas que pagan relixiosamente os seus impostos. Evidentemente non. Mais van ser eles e elas os que paguen os platos rotos da irresponsable xestión sostida no tempo neste Concello a través da suba impositiva de determinados tributos, algúns deles de ata un 400%. E de que é a responsabilidade de que os estemos nesta situación dramática? Todo o que acontece no Concello dos Blancos non é casual nin é froito dunha maldición bíblica. Os Blancos é a foto fixa do caciquismo nesta provincia. Esta situación ten responsables con nomes e apelidos. O primeiro, o exalcalde José Antonio Rodríguez Ferreiro, que roubaba 200.000 euros do Concello. Esa foi a cantidade que se pudo demostrar, que justificou con facturas falsas. Este mesmo personaxe que a conta do horario público decía que lo de cóbrame que pago eu. Ese mesmo alcalde que non cobraba por algúns dos servicios que se prestaban. Todo eso contribuiu a aumentar esa bola de débeda que hoxe ten o Concello dos Blancos. Pero ese alcalde que saqueaba as arcas públicas e lle facía bustos a José Luis Baltar e lle poñía o nombre a rúas e edificios obtiña maioría absoluta tras maioría absoluta, hipotecando o futuro do Concello.
Estas loubanzas ao virrei provincial non caeron en saco roto, pois, ademais de numerosas achegas que desta Diputación se lle concedían ao Concello, o alcalde conseguiu enchufar a súa parella nesta Diputación. Para este personaxe, o ingreso na cadea, logo de roubar diñeiro dos veciños e veciñas, non foi óbice para seguir facendo negocios contratando ou subcontratando a través da súa empresa nos concellos veciños de Xinzo e Baltar, entre outros. O segundo gran responsable foi o seu sucesor no cargo, Juan José Puga, que coñecendo o que acontecía e a pesares de ter coñecemento da situación tan delicada do Concello, seguiu incorporando ao plantel municipal máis traballadores, aumentando a débeda exponencialmente a costa de pedir préstamos destinados a cometer máis gasto en lugar de amortizar. Un absoluto disparate. Os Blancos conta cunha nómina de personal desde hai anos que supera o 50% do orzamento. E o terceiro, e seguramente gran responsable, é José Luis Baltar, expresidente desta Diputación e do Partido Popular, que, sendo plenamente coñecedor de como se estaba a xestionar o Concello, puxo por diante os intereses electorais daqueles pos-istes lodos. Nós imos a votar en contra, porque entendemos que todas estas desfeitas non as poden pagar os veciños e veciñas, e que deberían de pedirse responsabilidades pecuniarias a quen, xestionando de xeito responsable, deixou na quebra o Concello. Nada máis, moitas grazas. Democracia Orensana. Hola, bons días a todos. Bueno, efectivamente, a situación do Concello dos Blancos é ben particular e ben coñecida. Un concello que, sendo tan pequeno como é e tendo tan pouca población como ten, foi varias veces noticia nos medios nacionais por diversos feitos. Nós imos a votar a favor porque a marxe de quenes sexan os responsables, ao marxe de que o mellor habería que pedir responsabilidades penais a algúns deles, etc. A realidade é que agora hai que rescatar a ese Concello e entendemos que eso entra plenamente nas competencias propias desta Diputación. Nos criticamos moitas veces que a Diputación asume ás veces competencias que non lle son propias, levamos incluso unha moción posterior sobre o tema, pero neste caso concreto pensamos que a Diputación ten que acudir ao rescate sin óbice de que ao mellor houbera que pedir outro tipo de responsabilidades. Inda que é un caso particular, o do Concello dos Blancos, é previsible que no futuro, nos próximos anos, algún outro concello ou algúns outros concellos se vexan en situacións particulares, inda que non sexa polas mesmas causas, porque xa sabemos que a despoboación galopante que ten a provincia de Ourense fai que, en moitísimos casos, os impostos que pagan os veciños non den nin para pagar os servicios burocráticos propios do Concello. O portavoz do Bloque nomeou que se lle cortou a luz ao Concello dos Blancos, pero non é o único. Ten habido xa nos últimos anos outros concellos desta provincia ás que en algún momento se lle cortou a luz eléctrica, e tuveron que traballar cun xenerador durante algúns días ou semanas. Entonces pensamos que no futuro este tipo de medidas habrá que tomalas ao millor en algún outro concello e aí é onde ao final terán que darnos a razón cando nunha moción de algún pleno pasado plantexamos a necesidade de redefinir a planta municipal, porque moitas destas situacións van a ser consecuencia do que estimamos un dimensionamento xa inútil da planta municipal. Entonces, bueno, sencillamente facer esa reflexión. En próximos anos, seguramente, algún outro concello vai ter que ser rescatado por esta Diputación e habrá, ao final, que plantexarse a iniciativa que tivemos de redefinir a planta. Como dixen fai un rato, votaremos a favor polos motivos expostos. Gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que, como xa se dixo aquí, isto víase vir daqueles polvos estes lodos. A situación de inestabilidade dos blancos, do Concello dos Blancos, vense arrastrando desde hai xa tempo. Ben é certo que nós, igual que a Democracia Orensana, teríamos que votar a favor, porque vimos defendendo a favor desta asunción de competencias por parte desta Diputación, porque vimos defendendo que o leitmotiv e a razón de ser desta institución é precisamente cooperar coas entidades municipais. E estamos ante un caso no que un concello demanda desta Diputación que asuma servicios, en concreto 3, como xa se mencionaron, o alumeado público,
o mantemento das estradas e abastecemento e depuración, saneamento e depuración neste caso de augas, nin capaz de prestalos e venlle pedindo a esta Diputación que os asuma. Tamén servicios de Secretaría de Intervención e servicios de asesoramento urbanístico. Por ese motivo, por esa necesaria cooperación da Diputación cos concellos que o necesitan, neste caso os bancos, teríamos que votar a favor. Pero non o imos facer e ímonos abster, porque non é menos certo tamén que esta institución, esta Diputación, a través das súas políticas e das súas axudas discrecionais, contribuiu moito a acadar esta situación pola que está pasando o Concello dos Blancos. Non me vou retrotraer ao pasado, entre outras cousas, porque xa foi feito, porque me antecedeu no uso da palabra polo compañeiro do BNG que relatou como se chegou ata aquí. Pero, dende logo, este tipo de políticas que se fan desde aquí, este reparto discrecional de fondos, ao final o que nos aboca e o que nos leva é a estas situacións. E seguramente despois dos blancos veñan máis concellos que tamén están pasando por estas circunstancias difíciles. É tempo de mudar as políticas que se fan desde esta casa. É tempo de mudar o reparto de fondos que se fai aos concellos. Hai que fuxir do paternalismo, de darlle a xente o que quere e cambiálo polo que a xente necesita. Son cousas moi diferentes. As festas hai que pagalas, e neste caso é unha festa que vamos ter que pagar entre todos, como non, basicamente polos veciños dos blancos, pero que tampouco queda outra, tampouco é xusto que os veciños dos outros concellos corran a pagar o que é responsabilidade de gobernantes dun concello determinado. Falando de responsabilidades, non estaría de máis tamén que se lle pedise ao Consello de Contas, mellor dito, que o Consello de Contas entrase a analizar, a facer un análise polo miúdo de cal é a situación que dou lugar a isto que estamos votando xa aquí. Polo tanto, reitero, faise cada vez máis necesario que trouxemos aquí no mes de agosto a necesidade dun plan único que rache con estas inercias e, polo demais, no Concello dos Blancos, nesta situación, neste punto que imos é absternos polos motivos xa expostos. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos os presentes, señores compañeiros diputadas, diputados, presentes aquí no salón de plenos e todos aqueles que nos están seguindo pois vía web. Vou empezar polas intervencións dos grupos de oposición. Señores do BNG, eu non vou falar da época cuaternaria. Estamos no ano 2017, temos problemas que temos e témolos que solucionar. O que sí podo dicir é que a situación do BNG é peor que a do Concello dos Blancos e subsiste gracias á Deputación. Como decía vostede antes, crónica dunha morte anunciada. Señor Democracia Orensana, gracias polo seu sentido de responsabilidade. E lle vou explicar nunhas palabras así un poquinho máis coloquiais o fondo da historia. O tema é que o Concello dos Blancos acolleuse ao plan de proveedores hai anos e non foi capaz de cumplilo. Isto levou consigo que aumentara a débeda da Seguridade Social e a débeda con Hacienda. Os proveedores naquele momento cobraron, quedaron outros proveedores sin cobrar. Isto leva consigo que, ao ter débeda con Seguridade Social e con Hacienda, non poidan acceder a ninguna subvención. Iso leva consigo a que, ao non poder ter ningún ingreso extra, ademais dos gastos elevados que teña no Concello, que agora se van a reducir, porque estamos falando de que isto non se trata de xerar máis ingresos, senón que de reducir gastos, pois iso leva consigo que podamos decir coloquialmente a pescadilla que se morda a cola. Non se poden dar subvencións e esa é a única maneira de solucionar o problema. Ata que podemos decir que levamos 2 anos traballando é que a única solución de futuro para o Concello dos Blancos, dada a difícil situación económica e financiera, pola que pasaba únicamente por esta medida de cooperación extraordinaria da Diputación Provincial de Ourense. Un escenario de gran complexidade, situación dramática, según a concelleira do Partido Socialista ali, que agora este goberno provincial quere canalizar a través das medidas previstas no plan de axuste que traemos a este pleno
e que contempla traspasar competencias ao ente provincial por un período inicial de 2 anos prorrogables. Quero dicir con isto e destacar os 2 anos porque non se vai a deixar ninguna hipoteca política para que se alguén no ano 2019 se quere presentar, evidentemente, nas eleccións do 29 de maio, 28 de maio, pois se pode levar no seu programa de goberno non acollerse ou votar abaixo este programa de cooperación extraordinaria. Despois as consecuencias que veñan pois serán as que sexan. Pero isto é un programa de 2 anos prorrogables, que estimamos con unha duración de 10 anos, incluso se as cousas van ben, podémolo reducir en anos. O Concello dos Blancos non vai perder a súa autonomía e os veciños non van a ver alterada a súa vida diaria, en tal caso verana mellorada. Iso tamén o quero dicir porque se escoitou por aí, se dixo en prensa que iban ter que vir a Ourense por non sei que non sei canto, que non. O Concello dos Blancos non vai a perder a súa autonomía. Vanse a traspasar os servicios que agora lle relatarei e a vida dos veciños do Concello dos Blancos vai se ver mellorada. Falamos de servicios tales como abastecemento de auga potable, rede de sumidoiros, depuración de augas residuais, iluminación pública, acceso a núcleos de población, pavimentación de vías públicas, incluída a conservación, mantemento e xestión da rede viaria municipal, así como outras medidas de reducción do gasto que suporán que a Diputación asuma os postos de Secretaría de Intervención, o cal nos permitirá tamén ter un control sobre in situ sobre o propio Concello e as funcións de asesoramento técnico en materia de urbanismo. Dende a Diputación, e non falamos de hoxe, senón dun labor de 2 anos, traballamos intensamente para atopar solucións técnicas que nos permitiran sacar este Concello do seu buraco financiero. Contempláronse moitas solucións, non porque non había moitas, pero contempláronse ainda unhas cantas, e eu creo que se deu a solución máis adecuada para o propio Concello dos Blancos. Levamos moitos meses traballando na procura dunha solución, tomando a iniciativa desde este grupo provincial porque ningunha outra administración iba a salvar o Concello. Iso tamén o quero destacar. Quen vai a axudar, a colaborar, é a Diputación de Ourense co esforzo do propio Concello dos Blancos. As outras diputacións de Galicia, se hai algún concello en Galicia nesta mesma situación, poderán facer o mismo que a nós acabamos de abrir un camiño. Tamén quero dicir que é a primeira vez na historia da autonomía que se fai isto. E como non tiña que ser a Diputación Provincial de Ourense. Estudáronse técnicamente todas e cada unha das situacións, o persoal, a débeda contraída con outras administracións, as xestións dos servicios públicos municipais. Un traballo coordinado co propio Concello e co coñecemento do Goberno autonómico que permitiu deseñar unha serie de medidas que contribúan ao sostemento financiero do Concello. De feito, esta cesión de competencias agora solicitada é un paso máis, pois desde hai meses xa prestamos e colaboramos co Concello dos Blancos en cuestións ambientais, culturais, sociais e de personal, traballo que agora quedará referendado co visto e prace desta corporación ao plan de axuste e con posterioridade a aprobación definitiva da Xunta de Galicia. O traspaso destes servizos permitirá ao Concello acceder a un crédito do Instituto de Crédito Oficial que lle facilitará enmendar a débeda que ten. É de subliñar que esta axuda é posible gracias á xestión levada a cabo por este Goberno provincial e polo seu presidente nos últimos anos, cunha reducción espectacular da débeda, neste momento está en menos do 19%, e chegaremos a maio de 2019 co 0% de débeda, e os maiores remanentes da historia e a decisión política de contribuir e cooperar cos concellos. Esta é a palabra clave, cooperar. Esta é a filosofía de traballo deste grupo de goberno, pero, sobre todo, a razón da existencia das deputacións, como se decía en algúns grupos aí da oposición, como concello de concellos. Repito, isto non é un labor de hai días, senón o resultado dun longo proceso de estudo por parte dos técnicos para solucionar a delicada situación do concello. Un concello polo que ninguén, quero decir agora aquí que quede claro, ninguén preguntou dende a toma de posesión deste goberno provincial ou, se me descuido, ninguén preguntou nos últimos 10 anos. Ou ben, por iso non é de recibo que agora se chegue mesmo a rexeitar irresponsablemente por parte de algún representante de grupos políticos esta cooperación, que non é máis como dispensa temporal de servizos permitida pola lei e non como mal entenden algúns unha intervención.
Non se pode pensar en política partidista. Nos pensamos no futuro do Concello e dos seus veciños. Estamos aquí para construir o novo Concello dos Blancos e botarlle unha mau ao grupo de goberno, cunha operación administrativa absolutamente rigurosa e novedosa na historia da autonomía galega. Coherencia e responsabilidade, pois en lugar de criticar só cando se acordan, nos asumimos a responsabilidade de gobernar, de acometer e propoñer solucións. Ademais, quero deixar claro que a proposta que vamos a votar aquí agora surxe a petición do Concello dos Blancos e ao sentido de responsabilidade do seu grupo de goberno, que a pesar dos posibles costes políticos que poida acarrear esta decisión, pon por riba dos seus propios intereses o interese de todos os veciños. Como lle decía, pois quero resumir isto dicindo que é unha medida de cooperación extraordinaria e que a Diputación, coa situación financeira que atravesa de moi boa saúde, pois pode asumila. Sin máis, moitas gracias. Ábrese unha segunda quenda de intervencións, BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente. En primeiro lugar, constatar que do que dixe na miña primeira intervención non se me refutou absolutamente nada, co cual implícitamente supoño que dan vostedes por bo. En lugar deso, saliu o meu portavoz do Partido Popular cun ataque a dominem que non entendo moi ben, falando da situación do BNG, e que se sobrevivimos gracias á Diputación, a verdad que non o entendí moi ben. Non sei se falaba vostede políticamente, el número de votos, financieiramente, será financieiramente, dicirlle que a situación que temos nesta Diputación é a proposta de vostedes. Se financieiramente, tamén dicirlles que sí que hai unha gran diferencia entre como é o financiamento, por exemplo, do BNG, que é absolutamente transparente, e o que poidan ter vostedes, especialistas nos financiamentos B, especialistas en ese tipo de xestións como os que levaban tramas como a da Gürtel, etc. Entón non sei se era isto que se refería a vostede. Da súa intervención, pois teño que quitar a conclusión, ademais no día que estamos, que os veciñas de dos Blancos que lles tocou a lotería. Parece ser, polo que explica vostede, é a conclusión a que chegamos. O que me gustaría pedirlle, sí, é que me pasara, se pode ser, é o detalle das axudas recibidas polos blancos nos últimos 20 anos. Sería unha información que me gustaría que nos trasladara. Insisto, nos vamos a votar en contra porque non estamos diante dun concello, como se puxo tamén aquí de manifesto, que pode haber outros concellos da provincia que estén en este tipo de dificultades. Aquí hai un feito diferencial gravísimo que é o que xa eu apuntaba na miña primeira intervención, que este foi un concello conscientemente saqueado polos seus dirixentes, e que desa saqueo e desa xestión neglixente pois veñen estas consecuencias e ven este rescate que ten que abordar a Diputación, efectivamente, a proposición do Concello, pero non é unha situación froito da casualidade, nin froito de unha xestión neglixente que poidan ter uns ben intencionados alcaldes ou corporacións. Nada máis, moitas gracias. Sí. Bueno, sencillamente desexar que con esta medida rematen no futuro os problemas deste Concello que, como decía na miña primeira intervención, son dignos de facerse unha película cos cousas que pasaron, non? Empezando por alcaldes que se cambiaron de partido, alcaldes que se asesoraban ca Virxe María, veciños que interrumpían a entrada dos concelleiros aos plenos, digamos, entorpecendo a entrada nas casas consistoriales, decisión de alcaldías botando unha moneda ao aire, a cara ao cruz, etc. Como todos coñecemos, pois, as particulares circunstancias, efectivamente, como decía o portavoz do BNG dese Concello, pois esperamos que estas medidas rematen. Sin deixar de recordar que posiblemente, inda que non sea por estas circunstancias tan específicas, outros concellos pois tamén no futuro pois terán que posiblemente recurrir á Diputación para axudas semellantes. Nada máis, gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Entendemos que non queda outra máis que a que se está facendo. É dicir, non entendo tanto para salvar a veciñanza como para salvar o Concello.
E digo isto porque non é certo que ou entendemos nós que a veciñanza dos blancos vai haber mellorada a súa situación, o que se busque darlle unha saída ao Concello. Digo que non vai ver mellorada porque esta decisión vai afectar bastante ao seu bolsillo. Non tanto a dispensa ou a asunción de servicios que vai facer a Diputación, senón o plan de axuste que presentou o propio Concello. O Concello pide un préstamo de 1.600.000 e pico euros ao ICO, e o ICO evidentemente pide garantías de que vai recuperar ese diñeiro. Vía reducción de gastos, por certo, no plan que presenta o Concello votamos en falta co propio capítulo, non sabemos se que xa non hai ou non de retribucións aos cargos públicos. Entendemos que dada a situación de que non dan xestionado o Concello, polo menos non deberían de cobrar nada do Concello. Porque se a xente non é responsable desta situación, como ben se dixo, alguén será, e serán os seus responsables. A non ser que queiramos pedir responsabilidade á xente por vez tras vez continuar poñendo os mesmos gobernantes que están saqueando o Concello. Pero entendemos que, polo menos a responsabilidade de alguén hai que lle pedir. E votamos en falta nese plan que presenta o Concello esa reducción aí. Reduces en gastos de personal, reduces en prestación de servicios e incrementase, como non, pois o que se vai recaudar polo servicio de abastecemento de auga. É lógico que se paga o que se gasta, tamén hasta aí, e tamén van ter o tipo de gravame do IBI máis alto da provincia. Non sei se do resto de España, porque descoñezo o resto de concellos, pero desde logo do resto da provincia. Salvará os blancos o Concello? Non debido que non, pero atacando. Porque como non mudemos o tipo de políticas que se fan con respecto aos concellos, volveremos a estar dentro dunhos anos nas mesmas. Seguramente, a esta situación non é allea a cantidade de subvencións que se lle repartiron ao Concello dos Blancos sin ton nin son. Seguramente, para construir a maior parte delas infraestructuras que non son sostibles ou servicios que non necesitan a xente e que non son propios dos concellos e que despois derivan en gasto corrente que hai que pagar. Así non hai maneira de soster unha administración. E o que debemos de fuxir é, xa digo, rematemos co reparto clientelar de fondos e rematemos co paternalismo hacia outras administracións. Se non é así, solucionaremos o xo dos blancos, pero non evitaremos que mañá ou pasado se poida repetir unha situación similar a esta. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Non sei quen falaba aí da lotería, pois ao Concello Branco non lle toca a lotería. Tocou un segundo premio en Xinzo e un quinto en Celanova, por si non o sabían. Cando eu falo de Concello, pois eu falo dos veciños tamén. A min é o mesmo, non falo do edificio municipal. Referíame á situación do BNG no Concello dos Blancos, que é inexistente. E para rematar, quero deixar claro, como decía antes, que o Concello non vai a perder a súa autonomía. E os veciños non van a ver alterado a súa vida diaria, incluso, teño que dicir, que van a ver mellorada. No recordo que mandou o Concello, acepta a proposta que lle puxo a Diputación, incluso fala que tomarán as medidas que sexan necesarias. Pero nese plan de axuste foi aceptado polo Ministerio e vaise a cumplir e nos así o imos a garantir. Sen máis, moitas gracias. Rematado o debate, sometemos a votación esta proposta coa inclusión da emenda de presidencia que se fixo referencia. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto sexto, que di proxecto de modificación de créditos orzamentarios 4/2017 do orzamento do Consorcio Provincial de Incendios. Ten a palabra a señora interventora. Ben, trátase dunha modificación do Consorcio de Incendios de 37.940 euros financiados con maiores tasas debidamente recaudadas. Os gastos son para elementos de transportes 21.000 euros e pos traballos da propia concesionaria 16.940. Moitas gracias. Procede, antes de debatir e de votar, ratificar a inclusión na orde do día deste punto sexto, habida conta de que non foi dictaminado en comisión. Votos a favor da inclusión na orde do día? Moitas grazas. Podemos debatir. Intervención dos grupos. BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, nos vamos a recordar o que xa en algunha outra ocasión dixemos a respecto do consorcio deste tipo de modificacións de crédito. Estamos diante da trampa habitual desta Diputación. En primeiro lugar, un concurso para externalizar a xestión do consorcio adxudicado a unha empresa cunha oferta intencionadamente baixa, Beicar,
En segundo lugar, por medio de modificacións de crédito dos orzamentos do consorcio, inxéctase diñeiro na xestión do mesmo cando xa está privatizada e, por tanto, transfírense recursos públicos para soster a empresa a que se adxudicou o servicio e que tiña que ser quen o sostivera cos seus propios medios. Señor Presidente, queremos solicitar para que se nos conteste por escrito xustificación documental das transferencias de recursos públicos realizadas ao consorcio e aos seus destinos desde que se lle adxudicou a súa xestión á empresa Beicar. Nos vamos a votar en contra. Moitas gracias. Democracia Ourensana, non fai uso do seu turno, Grupo Socialista. Gracias, presidente. Nos, polas razóns expostas cando toca o Consorcio Provincial e a vida conta de que estamos en contra da xestión directa do mesmo, vamos neste caso votar en contra, entendendo que o motivo desta modificación non é máis que incorporar a recaudación das tasas para un curso de drones e máis para comprar un dron. Pero así é todo, como a nosa postura é no que respecta ao tema do consorcio, por ese motivo, pola xestión indirecta do mesmo, mantemos o noso voto en contra. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Decir que é un procedimento ordinario, tal como explicou a señora interventora, e nada máis que isto que vai a facer é, vamos a, como xa explicamos, pois outro día no pleno do consorcio, a crear a unidade de drones e temola que equipar. A primeira unidade de drones que se vai a crear en Autonomía Galicia, en todos os parques comarcales. Isto vai a ver mellorada a atención a emerxencias sustancialmente xa non só dos concellos dentro do propio consorcio provincial, sino tamén de toda a provincia, porque se lle vai a facilitar a todos os grupos de emerxencia, incluso a todos os concellos, o poder utilizar esta unidade. Sen máis, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda de intervencións. Se non hai intervencións, entón votamos este proxecto de modificación de créditos orzamentarios. Votos a favor da aprobación. En contra. Abstencións. Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto sétimo, que é a aprobación da quinta adenda, o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a FEGAMP e as Deputacións Provinciais para a creación e implantación dos GES. Habida conta de que non foi dictaminado en comisión, procede votar a ratificación da inclusión da orde do día. Votos a favor da inclusión da orde do día. Moitas grazas. Ten a palabra o señor secretario. Ben, a proposición da Presidencia ata 18 de decembro de 2017, na súa parte dispositiva, propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a formalización da quinta adenda ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as 4 deputacións galegas en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para a creación e implantación dos grupos de emerxencia supramunicipal nos termos aprobados pola Comisión de Seguimento do Convenio do 4 de decembro de 2017. E segundo, facultar ao presidente da Deputación Provincial para a formalización e suscripción da dita adenda, podéndose o caso delegar a dita facultade en calquera deputado provincial. Grazas. Intervencións dos grupos. Non hai intervencións dos grupos. Sí, Grupo Socialista. Sí, nós imos votar a favor deste punto porque entendemos que é unha mellora con respecto á procedencia dos fondos e seguramente os concellos van se topar con menos problemas á hora de xustificar as superficies desbrozadas. Pero si tamén nos queremos facer eco de que recibimos queixas de alcaldes que en territorios que están dentro dos GES, pero que non está, digamos, a sede do GES no seu concello, con respecto ao plan de traballo de prevención que efectúan os GES. Prácticamente o fan só no concello ou temos a queixa no concello no que teñen a sede, e o resto de alcaldes querían polo menos que teñen falado connosco, que eses traballos abarcaran de prevención, abarcaran tamén os seus concellos. Non sei hasta que punto, se dentro desa comisión de seguimento que se existe dentro deste convenio, ou se a nivel provincial, deixamos aí o guante, se podría constituir unha comisión ou un grupo de traballo para que esas propostas previas dos planes de prevencións se presentasen e polo menos ter coñecemento delas ou polo menos que se puxesen en negro sobre blanco cales son as actividades e as tarefas que se van facer por cada GES. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente, señoras deputadas, señores deputados e demais persoas que nos acompañan hoxe, ven aquí ou a través da página web da Diputación. Bo día a todos.
e no espírito navideño que parece que rixe o pleno doxe, esperemos rematalo así. Eu vou a ser breve, simplemente ao fío da intervención do señor Fraga Cibeira, quería dicirlle que de comisión de seguimento xa hai unha, e grupo de traballo tamén, e do que participan as 4 deputacións, a Dirección Xeral de Administración Local, a Dirección Xeral de Emerxencias e as 4 deputacións, como digo, e a FEGAN, donde estamos todos representados. Por lo tanto, máis comisións eu creo que non son necesarias. O que hai que facer estas propostas nos foros que hai que facelas. E quero dicirlle que isto comentouse algunha vez na Comisión de Seguimento, porque eu ali estou representando esta Deputación e en ningún caso se plantexou iso, que a problemática que vostede entenderá perfectamente, porque hasta o de agora o 20% dos custes salariais e parte do mantemento e demais pagan os concellos onde está a sede do GES. Entón, esos temas hai que estudialos con detemento e non presentalos para quedar ben co do lado, non? O que paga, pois, algunha ventaxa ten que ter, digo eu, non? No futuro, co cambio de financiamento que pretendemos, teremos que falar ao respecto, pero, bueno, no momento está así. E co que nos ocupa hoxe na orde do día é moi claro, como xa se dixo, que se trata de modificar a procedencia dos fondos, que hasta agora en boa parte eran fondos FEADER e, polo tanto, tiñamos que facer unhos desbroces, eu creo que excesivos, pero, bueno, a financiación era así, incluso algúns concellos, e algún creo que está aquí, non tiña nin camiños para poder desbrozar as hectáreas que nos exixían, o que, pois, a verdade é que era un contrasentido. Por lo tanto, conseguiuse, despois de moito pelexar, a través da FEGAN e desta Comisión de Seguimento, que os fondos de medio rural se minoren por un lado e se incrementen por outro, minorar de fondos FEADER e incrementar de fondos propios, e tamén incluir a publicidade como concepto financiable ou subvencionable, a publicidade do FEADER a través de cartelería por ser un requisito que exigen estes fondos. E creo que está bastante claro. Moita mellora para os concellos e, sobre todo, para aqueles onde non podían ou non daban desbrozado as hectáreas que se exigían. Moitas gracias. Segunda quenda, algunha outra intervención? Sí, Grupo Socialista. Señor Álvarez do Baño, nós participamos no foro do que formamos parte, que é este. Pero non hai problema ningún, xa que vostede nos representa nesa comisión de seguimento, en mandatalo a vostede para que nos faga chegar a nós pois esas propostas que presenten os GES de desbroces. Nós sabemos perfectamente que un 20% aporta ao Concello sede dos GES, pero tamén sabemos, porque vostedes xo teñen comentado aquí, que ese porcentaxe vai cambiar e que está previsto que as diputacións se fagan cargo dese 20%. Prevendo eso, e prevendo que os concellos que teñen a sede dos GES pues, van estar beneficiados, non van ter que poñer diñeiro, non sería demais coñecer con antelación, eu creo que é ben para todos, se non queren montar a comisión na Montes, pero polo menos nós ter coñecemento e ter traslado, que se os dea traslado con antelación de cal é o plan de prevención e o plan de actuacións neses GES, nada máis ni nada menos. Mandatámoslo a vostede pola nosa parte. Grupo Popular. Gracias por a responsabilidade que me atribuye, que, bueno, eu trasladolle o que pasa ali aos meus compañeiros e ao presidente da Diputación, que é a quen corresponde. En todo caso, é o único consello, permítame que yo diga así, cada concello debe mirar que zona ocupa ou que zona atende ese GES e a partir de aí falar entre eles, porque pouco ten que ver pois, o GES de Lobios ou Miños, donde eu pertenezco pois, con zonas, ao mellor, que están pois, con certa sombra a hora de poder actuar, como pode ser pois, a zona da Veiga ou a zona de Maceda ou algunha máis, non? E logo pois, a zona do Ribeiro, pois, está o de Avión, está o de Ribadavia, e todo eso eu creo que cada concello debe, no ámbito que ocupa ou que ten que atender cada GES, deben falalo e regulalo entre eles, porque a nivel xeral é imposible que o fagamos dentro da Comisión de Seguimento. Moitas gracias. Moi ben rematado o debate deste punto, desta aprobación da quinta adenda. Sométese precisamente a aprobación. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Pasamos ao punto 8º, que di aprobación inicial do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos Municipais 2018. Como no punto anterior, procede, dado conta de que non foi dictaminado en comisión, a ratificación na inclusión da orde do día. Votos a favor da inclusión da orde do día? Moitas grazas. Señor secretario, ten a palabra.
Sí, a proposta da Presidencia, formulada o 15 de decembro de 2017, establece que, de conformidade co previsto na legislación vixente, a Deputación procedeu a elaborar o Plan Provincial para o ano 2018 co seguinte detalle. En primeiro lugar, o Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal de estradas, que comprende obras dos concellos da provincia, preferentemente as necesarias para a efectiva prestación dos servizos obrigatorios que enumera o artigo 26 da Lei de Bases de Réxime Local, así como obras de mellora e conservación da rede viaria propia de titularidade da Deputación. En segundo lugar, elaborouse, ademais, un plan complementario anterior para dispoñer de proxectos técnicos que se executarían na medida na que existan créditos disponibles por anulación de obras ou baixas nas licitacións e, así mesmo, para obter a declaración de utilidade pública naquelas actuacións que demanden a previa exploración forzosa dos terreos necesarios para a súa execución. Na elaboración do plan provincial seguiron os criterios recollidos nas bases que aprobara esta corporación na sesión do día 29 de setembro de 2017, no que se refire aos casos dos concellos de Os Blancos, Castelo de Miño, Lobeira e Porqueira. Estas entidades achegaron os justificantes oportunos e contan co informe favorable de intervención provincial para acollerse e seren incluídos no réxime especial contemplado no apartado noveno das bases aprobadas para a elaboración do plan provincial dos concellos en situación de insuficiencia financeira manifiesta. Debido a que algúns concellos non presentaron dentro do plazo establecido, 30 de novembro de 2017, as solicitudes de obras e non ser un proceso de concorrencia competitiva, se propón no acordo a ampliación de 10 días naturais para que as podan formular coa finalidade de garantir a participación de todos os concellos na elaboración do plan. En canto ás obras da rede viaria, recolle esa proposta formulada polo Servicio Provincial de Vías e Obras que consta no expediente. Por todos postos, se propón pola Presidencia que se adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios municipais de 2018, co detalle que figura na relación de obras por efecto redactada e que acompaña no expediente, co seguinte resumo. Obras municipais, un investimento total de 5.701.365,82 euros, dos que 4.008.000 son achegados pola Deputación e 1.693.365,82 euros polos concellos. Destínanse 192.000 euros a cargo exclusivamente da Deputación para gasto corrente dos concellos en situación de insuficiencia financeira manifesta e 2 millóns de euros a cargo da Deputación tamén para a rede viaria da Deputación. O plan en total suma un importe de 7.893.335 euros con 82 céntimos. Prevéndose ademais un plan complementario, obras por importe de 3.640.872,40 céntimos de euro en obras municipais e 1.130.234,47 euros nas obras da Deputación. En segundo lugar, se acordaría darlle un prazo adicional de 10 días naturais aos concellos que non presentaron as solicitudes de obra dentro do prazo establecido para o efecto, co fin de que poidan achegar esas solicitudes. En terceiro lugar, someter o plan a información pública mediante anuncio no boletín para que se poidan formular alegacións ou reclamacións durante o prazo de 10 días. Se se presentan alegacións ou reclamacións, o plan deberá ser sometido novamente a esta corporación para o acordo da aprobación definitiva. No caso de que non se presenten alegacións ou reclamacións, o plan entenderase definitivamente aprobado sen necesidade de novo acordo. Gracias. Intervención dos grupos. Benegá, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Nos presentamos unha emenda ao Plan Provincial de Cooperación no debate orzamentario para superar o actual modelo de reparto. En consecuencia desto e por coherencia ca nosa proposta de plan único, imos a votar en contra. Moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, ¿qué tal? Antes, simplemente rescatar unas palabras, como dijo mi compañero Armando Gea, pues nosotros hemos votado a favor en el tema de los blancos por un ejercicio de responsabilidad, porque queremos la Diputación está para, obviamente, para estos temas. Pero no podemos olvidar que todos estos temas los originó la Diputación. Y en ese sentido, quiero recordar que en el año 2004, Democracia Orensana, a través de Aurea TV, el segundo capítulo que hizo era una ofrenda floral que le hicimos a un busto de Baltar, en Os Blancos. Y fue la forma de empezar aquel programa. Y realmente era una forma de una parodia para realmente demostrar lo que estaba pasando allí. Nos habíamos anticipado en 13 años a lo que realmente como acabó el tema, que el Concello estaba intervenido. Bueno, pues 13 años antes, Democracia Orensana eligió el Concello dos Blancos, donde hicimos allí un programa realmente de parodia, para ver cómo se estaba actuando. Y por favor, el señor Pablo que no diga que eso es el cuaternario, porque el señor Baltar es de hace solo 4 años. Es más, su legado está aquí. Entonces, que no me venga hablando como quien, no, eso es otro tema que no tiene nada que ver, eso es de la Guerra Civil. A ver si el tío cree que Baltar es de la Guerra Civil. O sea, Baltar sois vosotros.
No vengáis con ese rollo. Respecto a este tema del plan de obras, decir que forma parte de otra farsa del presidente de la Diputación que realmente sigue con la telaraña de favoritismos. Es decir, la ley permite que se puedan conceder las obras a dedo en unas cuantías por debajo de los 60.000 euros y entonces lo que se hace es se coge a unas empresas que son allegadas a este grupo de gobierno y se reparten. De las 300 empresas que hay constructoras en la provincia de Ourense, el 75% se lo llevan 5. Esto lo denunciamos Democracia Insana hace año y medio. De las 300 que hay, 5 se llevan casi todo el pastel. Son los 5 magníficos. Y es gente, obviamente, allegada a este personaje. De hecho, uno de ellos, obviamente, también es curioso porque es también el que se le delega para ver si rescata el Club Ourense Baloncesto, el actual presidente, ¿no? La empresa esa. Y, curiosamente, es curioso como el Club Ourense Baloncesto siempre está ligado al señor Baltar. Por eso los resultados son los que cuentan. Ya lo bajó él lo bajó de la CB y ahora este lo va a hundir todavía más. ¿Por qué? Porque toda la gestión que toca este hombre es un desastre. La provincia ya vemos cómo está. Yo antes dije que éramos 320.000 habitantes, que si tocaba el gordo repartiría €1, somos 320.000 euros, lo repartiría €1 por persona. Pero dentro de 4 años ya tendría beneficios, ya serían a más de €1, porque esto va a bajar de 300.000 habitantes, ¿no? Entonces, decir que esto es una tomadura de pelo y que todo este rollo de transparencia que hace y de legalidad y todo eso es todo mentira, porque al final los números son los que cuentan. 5 empresas se llevan el 75% de las obras de la Diputación. Y hay un tema muy claro, que es aquí donde realmente se ve que hay gato encerrado. Cuando esas empresas compiten en la franja en la que tienen que competir con los demás que no son a dedo, en ese momento hacen rebajas del 30-40%, cuando tienen que competir con las demás. ¿Eso qué significa? Que no lo están haciendo en las otras que van a dedo, con lo cual ahí estamos perdiendo un 30%, con lo cual eso se traduce en millones de euros de pérdidas. Ahí es donde se va el pastel. Cuando esas empresas que no están a dedo tienen que competir por encima cuando se sale a competir entre varios, entonces ahí sí hacen grandes descuentos, pero en todo lo baja de 60.000 no. Pues obviamente si él es tan transparente, lo que tiene que hacer es renunciar por motu propio a esa ley y decir que va a sacar a concurso todas las obras que haya, que no dé ninguna dedo. Por eso vamos a votar en contra de esta tomadura de pelo. Grupo Socialista. Ben, nós sobre este punto, como vimos facendo todos estes anos pasados, vamos manter a nosa mesma postura, que é a de absternos. Con respecto ao tema das bases, cando se aprobaron xa dixemos o que tiñamos que decir, a reducción das cantidades que se lle pasan aos concellos, tamén falamos no seu momento da necesidade dun plan único e tamén falamos de a necesidade de que os concellos que quixesen axudicar as mesmas obras se lles facilitase todo o posible. Todo isto xa se falou e agora o que se trae aquí é a aprobación inicial do plan. Si fosen ben o plan de cooperación a obras e servicios municipais e ben tamén o plan de vías provinciais. Como ven sendo habitual, si fosen trouxesen os dous plans por separado, non o plan de cooperación con obras e servicios municipales, toda vez que son os concellos quenes deciden a obra que incluyen, e nos votaríamos a favor dese plan. Pero non podemos facelo porque se incluye tamén o plan de as vías provinciais cunha aportación da Diputación moi insuficiente, moi por debaixo do que as propias vías provinciais necesitan. Por ese motivo non podemos darlle o noso voto a favor e abstirémonos neste punto. Grupo Popular. Gracias, presidente. Brevemente, porque o contido do plan xo expuxo na lectura do dictame o señor secretario xeral. En todo caso, non vou entrar nos chascarrillos do señor Pérez Jácome para o seu medio de comunicación, porque, claro, hai os apartados de sempre para logo bombardear durante un mes o que lle interesa decir, trátese do punto do orde do día ou calquera outra cousa. En todo caso, pois sí, o que nos toca que é a orde do día. E o plan provincial, como non podía ser de outro xeito, aí que se dixo, elaborouse de acordo con as bases que aprobamos no seu momento, pois nunhas de acordo, noutras non, e respetamos plenamente a autonomía dos concellos, os importes son os que son, e, dada a xenerosidade do señor presidente, teño que reconocelo, algúns concellos que non presentaron a documentación en plazo, espero que sea a última vez, otórgaselle pois un plazo extraordinario de días para que poidan presentar a documentación da que se fala nas bases. E, como digo, o plan pois, refírese a obras municipais, a proposta dos concellos, algúns cofinancian máis
que outros, e os que respetan as bases poden pedir a delegación de competencias para a súa contratación, como fan algúns concellos desta provincia. Logo tamén o réxime especial para os concellos que se dixeron aquí de insuficiencia financeira e que así o acreditaron. E a rede viaria da Deputación, pois, señor Fraga Cibeira, respeta estrictamente a proposta do Servicio de Vías e Obras. Outra cousa é que dispomos dos fondos de que dispomos, e todo é discutible, e todos temos, pois nada, aquel cariñiño a nosa zona para que as inversións vayan para a nosa zona, pero logo a Presidencia e o Grupo de Goberno temos que escoitalas todas e, sobre todo, partindo da opinión dos técnicos. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións. Democracia Orensana. Sí. Plácido, ¿cómo dijiste que era lo que decía yo? Chascarridos. Pone aquí. Cuento breve, anécdota o frase de sentido equívoco y gracioso. Que sea la última vez que me haces mirar el diccionario. Es una broma. Mira, vamos a ver. Lo que es medible no es opinable. Tú dime en que me equivoqué realmente con el 75%. ¿Acaso no es cierto que cinco empresas copan el 75% de todas las obras por debajo de 60.000 euros? Dime si es mentira, porque lo escrito está, y lo que es medible no es opinable, como ya sabes. Mucha gente acuña, me dice que esa frase, dice la frase del señor Jácome. Esa frase no es mía, ojalá hubiera sido mía esa frase. Yo te pediría, por favor, que nosotros tenemos todo el derecho del mundo a criticar lo que consideremos, sea para la televisión o no. Nosotros somos seres humanos, también tenemos derecho a hablar aquí, no solo en la televisión. Y lo que sí te pediría es un poco de humildad, porque ya lo dije antes, ayer quedasteis en 3 en Cataluña, el mínimo histórico, entonces un poquito de humildad porque ao final, como se propague que o PP vaya para baixo, xa che ves nas próximas eleccións, ocultando o nombre do PP e poñendo solo o teu careto, vota Plácido, e la siga del PP en pequeñito, Non hai máis intervencións, entón sometemos a votación esta aprobación inicial do Plan Provincial. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 9, que di a adaptación do contido do Plan Económico e Financeiro da Deputación para o cumprimento da regra de gasto. Como non foi dictaminado en comisión, vamos a someter a votación a ratificación da inclusión da orde do día. Votos a favor da inclusión? Moitas grazas. Señora interventora, ten a palabra. Ben, neste punto, que xa fora aprobado o 28 de xullo e era a regra de gasto por un incumprimento de 600.000 euros, o único que nos pide agora a Xunta é subilo a unha plataforma determinada e esa subida a esa plataforma ten que estar dictaminada polo Pleno. É unha cuestión absolutamente formal exixida pola Comunidade Autónoma. Grazas. Intervención dos grupos. BNG. Sí, moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, é ben coñecida a nosa postura respecto da regla de gasto, do plan económico financiero, e inda que estamos dunha, como acaba de explicar a señora interventora, nunha cuestión meramente técnica e administrativa, nos vamos a votar en contra. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. No, aquí se demuestra una vez más cómo hacen mal las cosas y como todo lo que hacen ustedes son propaganda. Explíqueme por qué las leyes te obligan a tener que hacer esta corrección, por favor. El Partido Popular, que me expliquen por qué os obligan a hacer esta corrección. Porque habéis hecho las cosas mal y os han puesto en suspenso y ya os han puesto los deberes. Eso demuestra que todo lo que hacéis aquí, cuando presumís que son los mejores, es solo farsa y es mentira, porque los números y las leyes y estos dictámenes son lo que realmente cantan y lo que sale a la luz. Grupo Socialista, non fai uso do seu turno. Grupo Popular. Sí, gracias, presidente. Simplemente por aclarar, eu creo que o deixou clara a señora interventora, pero por incidir un pouco máis, trátase, e o señor Rodríguez Suárez o dixo, dun mero formalismo. E simplemente para recordarlle que o 28 de xullo o Pleno desta Corporación aprobou este plan económico financeiro co informe da señora interventora e creo que nos quedou claro a todos cual eran as razóns. E non as vou a repetir aquí, pero, bueno, por o que vexo non se entendeu moi ben. E con data 24 de novembro aprobouse a vixencia bianual do Plan Económico Financeiro, pero para a aprobación definitiva do mesmo por órgano de tutela financeira é preciso a súa remisión na plataforma do Ministerio de Facenda que se chama PEFEL con data anterior ao 31 de decembro. Para cumplir con esta exixencia, e é por a razón de que traemos hoxe aquí este asunto, o Pleno debe aprobar o contido polo miúdo ca estructura prevista en dita plataforma. Formalismo puro. Entón, bueno, se queren reabrir o debate outra vez sobre o plan económico financiero que xa quedou suficientemente debatido en 2 plenos, non vamos a repetir outra vez máis,
Volvo a aclaralo. Trátase dun mero formalismo, señor Pérez Jácome. Nada máis nin nada menos. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións. Se non hai, entón, sometemos a votación esta adaptación do contido do Plan Económico e Financeiro. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada, moitas grazas. Pasamos ao punto 10, que é a moción do Grupo Socialista sobre a construción dunha vía de circunvalación de alta capacidade en Ourense. Ten a palabra o Grupo Socialista. Hola, moi boas tardes a todos e todas. Hoxe traemos aquí unha moción que de todos é coñecida porque máis ben todos sufrimos este tipo, de alguna forma, que a cidade non conte cunha vía de circunvalación de alta capacidade. Ourense é a única cidade española de máis de 10.000 habitantes que non ten unha vía de alta capacidade que circunvale o seu núcleo urbano. Se analizamos outros municipios próximos a esta cifra, ben podemos nomear Santiago, Cáceres, entre outras, a terceira cidade de Galicia, que Ourense segue a ter a dubidosa honra de ser a única deste tamaño que carece dunha vía de alta capacidade para disuadir vehículos pasantes e axilizar os movementos locais, o que permitiría pacificar o intenso tráfico interior. Esta marxinación ten que finalizar canto antes, posto que hai suficientes motivos. Actualmente a cidade só dispón dun pequeno tramo dun quilómetro na Nacional 525 desdobrado, que é insuficiente, porto que non conecta os principais puntos da cidade e a súa contorna. Por outra banda, tamén na autovía das Rías Baixas descorre asfaltada afastada do núcleo urbano e os escasos accesos non permiten que funcione como unha verdadeira vía de circunvalación interna. Posto que o seu uso para ir, por exemplo, do barrio norte de Ourense ata o complexo hospitalario supón un rodeo desproporcionado. De feito, o Plan Sectorial da Rede Viaria de Ourense, a súa área de influencia da Xunta, contempla unha vía. Non sabemos moi ben se de alta capacidade polo oeste da cidade, conectando os municipios desta contorna. Mais non hai coordinado orzamento. Dende o ano 2013 non se fixo nada. Segundo os datos do Ministerio de Fomento, a A52 ten unha intensidade media diaria xunto co acceso ao centro de 31.000 vehículos. E tamén a Nacional 525, na zona do cruce con Marcelo Macías. Son cifras moi elevadas, especialmente as da bella Estrada Nacional, pois estamos a falar dunha vía dun carril por sentido e cruces ao mesmo nivel, que presenta unha elevada intensidade e conxestión. Pero o problema tamén afecta no casco urbano, porque nos atopamos como avenidas como Marcelo Macías ou Galamá ou Habana con similares cifras. O Plan Conecta Ourense da Diputación determina que o principal problema da área urbana é a fragmentación, a falta de vínculos, o que crea problemas de comunicación, cohesión e vinculación. E para resolvelos determina unha actuación supramunicipal. A elevada circunvalación polas rúas da capital e a falta de cohesión coa súa contorna ten dúas importantes consecuencias. Ourense é a cidade con maior número de atropelos, sendo e tamén os habitantes de Ourense son os galegos máis preocupados polo tráfico, sen un UIG. Os novos modelos de cidade, como todos coñecemos, céntrase no peón e afástase do vehículo. Pero, para que Ourense poda acadar estes obxectivos que están no foco da meirande parte das urbes similares, debe contar cunha vía de alta capacidade que circunvale a cidade do norte a suroeste, interconectando cos municipios cercanos, que teñen importantes focos de atracción, como por mobilidade obrigada, como poden ser a Valenzá en Barbadás ou polígonos industriais, como os de San Cibrao, para reducir a intensidade de tráfico que atrabresa o núcleo urbano. Consideramos que é necesario sacar o tráfico do centro e dos barrios para mellorar a seguridade peonil, facer máis efectivo o transporte público, peonalizar rúas, mellorar comunicacións con espacios de xeración de moita actividade económica e evitar o seu paso de tráfico pesado, como por exemplo polas ribeiras do Miño, unha zona turística. É polo que é preciso, como se ten dito aquí, que a Diputación, como concellos de concellos, se posiciona a favor dunha infraestructura tan necesaria para os municipios, non só para o de Ourense, sino tamén para os municipios limítrofes. É polo que traemos as seguintes propostas de acordo a este pleno. Primeira, que a Diputación de Ourense inste a Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento a planificar, dotar orzamentariamente e construir sin demora unha vía que circunvale de circunvalación de alta capacidade na cidade de Ourense.
Segunda, que a Diputación impulse un convenio, acordo, marco de colaboración coa Xunta de Galicia, o Ministerio de Fomento e os concellos afectados para a construción e seguimento dunha vía de circunvalación de alta capacidade na cidade de Ourense. E terceiro, que a Diputación inclúa no seu plan Conecta Ourense unha estrategia específica para a construción dunha circunvalación na área urbana que permita resolver os problemas de mobilidade e seguridade. Moitas grazas. Por ahora nada máis. Grupos que queiran intervir, BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Estamos de acordo con algunhas das cuestións que figuran na parte expositiva da moción, mas o problema que nos observamos neste momento non é outro que o descoñecemento a respecto de cal é o pexón de Ourense, que é o que necesariamente debería conter estas previsións. E falando do pexón, sabemos poucas cousas, pero algunhas vamos coñecendo. Sabemos por boca do actual Concello de Urbanismo que se contempla para a súa aprobación provisional en lo que respecta ao solo do núcleo rural un aumento do 25%, pasando de 233 hectáreas a 313. Segundo indicou o Goberno Municipal, no documento tamén se contempla un aumento do 3% no total dos espacios libres e equipamentos, incluindo sistemas locais. Por boca do equipo redactor tivemos coñecemento de que se prevén 27 sectores de plan en solo urbanizable, 27 plans especiais de dotación de infraestructura, 16 plans especiais de reforma interior e 59 polígonos en solo urbano non consolidado. Tamén sabemos que a Consellería de Medio Ambiente emitiu un informe positivo que avala a viabilidade no apartado ambiental do pexón, e tamén por boca do portavoz de Democracia Ourensana, algo que o BNG se anunciou no seu momento, que parece ser que se están cocendo varios pelotazos urbanísticos, entre eles o das Torres de Copasa na zona da Chavasqueira e do predio Santa Mariña, que poden provocar indemnizacións multimillonarias a favor da empresa. Agora xa non só somos os do BNG os que pedimos que se faga unha nova exposición pública para xerar coñecemento da veciñanza, algo avanzamos. Lembremos que o pexón de 2003 foi tumbado en 2011 polo Supremo e a ordenanza eventual que se aprobou para amparar 29 ámbitos de ordenación caeu para a sentenza en 2016. O motivo foi precisamente non ter sometido esa aprobación provisional á exposición pública, algo que desde o BNG vimos pedindo con insistencia. Por lo demais, todo incerteza e escurantismo. Ninguén explicou o porqué do aumento da eficabilidade nas zonas rurais, nin cales son as modificacións que se produciron por parte do Partido Popular e se esas modificacións son sustanciais. Polo que antes de posicionarnos sobre esta moción, sería bo coñecer que ten pensado facer o Goberno da cidade a este respecto, porque podería colisionar o que aquí aprobemos coas pretensións do Goberno municipal ou cos intereses da veciñanza de Ourense. En resume, como dixen ao principio, pensamos que o propio pexón o que debe conter as previsións a respecto deste tipo de solucións como da circunvalación, de momento, a esta altura e cos coñecementos, coa información que temos actualmente, a nosa postura respecto desta moción vai ser a abstención. Nada máis, moitas grazas. Democracia Ourensana. Hola de novo a todos. Bueno, adiantar que ímos a votar a favor desta proposta do Partido Socialista. Coincidimos co PSOE en que fai falta unha infraestructura destas características. Os detalles concretos, pois aí xa non nos metemos, porque esa circunvalación pode ter diversos tamaños, diversas configuracións. O que si está claro é que fai falta, poderíamos por moitos exemplos, a portavoz do PSOE xa puxo algún, pero poñendo un exemplo concreto, o acceso desde a Nacional 120 hasta a autovía A52 é un verdadeiro laberinto. Calquera de nós pode comprobar que vindo de Monforte ou vindo do Barco, entrando en Ourense pola marxe esquerda do río Miño, si queremos acceder a continuar para Vigo, pois temos que facer un verdadeiro laberinto ali no entorno da rotonda do Ponte Novísimo, por pasar por baixo, subir á esquerda, rotar nunha rotonda, etc. É fácil entender que calquera persoa que veña de fora, que non este familiarizada co entorno da cidade, pois que lle sexa especialmente complicado algo que debería ser tan sinxelo. Alguén que veña desde Madrid ou desde Ponferrada ou desde o Barco por
por esa rúa, por esa carretera, e que queira ir a Vigo, que é outra das cidades importantes de Galicia, pois que o teña o máis sinxelo posible. Calquera de nós que teña viaxado por aí sabe que cando vai dunha cidade importante a outra cidade importante en ningún momento ten que facer ninguna cousa rara, non? As conexións entre cidades importantes son ou deben ser pois sinxelas. Bueno, ese non é máis un exemplo, que ademais é un exemplo ao que estamos prestando unha certa atención e que se convertirá nunha moción próxima que levaremos ao Concello. É solamente un dos exemplos que podría ser resolto cunha carretera de circunvalación, non? Xa volvo a dicir que non entramos nos detalles de ingeniería, de si tería que ter un determinado radio ou unha determinada configuración, e se se vería afectada polo plan urbanístico do Concello de Ourense ou se ao mellor abarcaría outros concellos limítrofes, etc. O que si é necesario é que unha circunvalación desas características que rodease como un anel pois toda a cidade, lóxicamente fluiría o tráfico entre as cidades do entorno, sería moito máis sencillo e, desde logo, reduciríase o tráfico no interior da propia cidade. E no caso concreto que nos puñamos, pois tamén deixarían de verse afectadas as ribeiras do Miño. Entonces, como decía antes, pois votaremos a favor. Gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Señora Rodríguez, escoitao que escoitei dos compañeiros, mellor haber presentado esta moción no Concello de Ourense, porque todos se dirixen á problemática dali, e eu creo que deberían presentar ali. En todo caso, eu referirei a ela por ser respetuoso co orde do día, como o fago sempre. E vostedes, o Grupo Socialista, piden a este pleno, en concreto, que instemos á Xunta de Galicia e ao Ministerio de Fomento a construir sen demora unha vía de circunvalación na cidade de Ourense, co engadido de que optan por unha vía de alta capacidade. Unha petición, señora do PSOE, que chega máis ben tarde, e hai que dicilo, xa sei que non lle gusta que yo recorde, pero logo de anos nos que tiveron ocasión, moitas ocasións, de formular, planificar, orzamentar e facer realidade a infraestructura que agora nos reclaman. Deben recoñecelo. Pois ben, os gobernos do Partido Popular na Xunta de Galicia e en España, lonxe... Bueno, Cristiano Ronaldo anda por aí tamén. Lonxe de promesiñas faroleiras, seguen a dar pasos importantes para dar resposta ás necesidades viarias da cidade de Ourense. Darei datos. En primeiro lugar, cun plan sectorial da rede viaria de Ourense aprobado xa, e digo aprobado xa polo Consello da Xunta, e que prevé 2 aneis de circunvalación por o leste, así como actuacións complementarias que melloran a articulación do territorio. E, en segundo lugar, coa construción por parte do Ministerio de Fomento da chamada Variante Norte. 2 actuacións nas que, recórdolles, está a avanzar decididamente, ou están avanzados claramente os trámites para a súa execución. E teñen en conta o seguinte: polo que respecta á Xunta de Galicia, compre destacar que no día de onte a Xunta ven de aprobar a licitación das obras de conexión da A52 co polígono industrial de San Cibrao das Viñas, que, recórdolles, acurtará o traxecto de 11 km a 4,5 con un investimento de máis de 21 millóns de euros. Un trazado que os que pasamos por ali habitualmente o vamos a agradecer, eliminará unha boa parte do tráfico que xera esta superficie empresarial ao converter un treito da A52 en parte da circunvalación prevista pola Xunta. A planificación de infraestructuras para a cidade de Ourense e a súa contorna, señora Rodríguez, pasan pola creación de 2 aneis de circunvalación, como xa dixen, que descorrerán por o leste da capital, reorganizando o tráfico, sen necesidade de transitar por un núcleo urbano. O primeiro anel de carácter interior corresponde á circunvalación leste, moi próximo á cidade, desde a Nacional 525 a Nacional 120, pasando pola recentemente executada o U510 entre Benposta e Rairo, e algo, con respecto a isto, algo dixo tamén o señor Ojea. E o segundo anel de carácter exterior
chamando Rolda Leste, permitirá resolver os accesos ás grandes zonas industriais da contorna e dará continuidade á nova autovía a G31 mediante un novo vial que rodeará o polígono industrial de San Cibrao. Pero a rede de circunvalación proposta complementase con actuacións que melloran a articulación do territorio, tales como a ampliación da Rolda Boulevard, a conexión da Estrada Nacional 120 coa G53, é dicir, a autopista de Santiago, cun semienlace no entorno de Santa Cruz de Rabaldo. Pero tamén novas conexións do polígono de San Cibrao ou a execución dunha variante da Estrada ou 536 que facilite as comunicacións cara a Tribes, que, como dirían os paisanos, boa falta lle fai. É dicir, a Xunta de Galicia centrará os seus esforzos na parte leste da cidade, facilitando as conexións coa terra de Caldelas e Valdeorras e, ademais, gañando fluidez por A52 hasta Santa Cruz de Rabaldo, permitindo o enlace ca autoestrada de Santiago. No tocante ao Ministerio de Fomento, que vostedes tamén citan, quero lembrarles o anuncio da inminente licitación das obras variante norte de Ourense, no treito Eiras Vedras-Quintela, que liberará de tráfico un treito na Nacional 120, vía que pasará a ter carácter urbano. Esta chamada variante norte forma parte da autovía 56 e se corresponde co tramo onde o tráfico resulta máis elevado, en torno aos 10.000 vehículos diarios. Esta actuación trata de resolver a complexidade do enlace sur de Ourense da A52, coas estradas Nacional 540, que comunica coa fronteira portuguesa e da que logo falaremos, e a Nacional 525, moi marcada polo carácter urbano do entorno. Logo de anos de retraso, e hai que recoñecelo, pero tamén de moitos gobernos do Partido Socialista, o 30 de decembro de 2013 aprobouse o expediente de información pública do proxecto de trazado. En xaneiro de 2016, Fomento someteu á información pública o proxecto de construción e en marzo de 2017 foi aprobado o expediente de información pública do proxecto de construción do tramo entre Eiras Vedras e Quintela, ao que antes me refería. Tamén en xullo foi aprobado provisionalmente o documento técnico de adecuación do proxecto de construción da variante norte de Ourense. E nese mesmo mes abriuse un novo período de información pública con diversos axustes. Fomento está agora a estudar as alegacións formuladas para a continuación aprobar a información pública, finalizar a redacción do proxecto e, señores socialistas, señora Rodríguez, aprobalo, e digo aprobalo, no primeiro semestre de 2018, de xeito que se inicie de forma inmediata a preparación do expediente para licitar as obras. Adiántolles, en todo caso, que sin estar de acordo para nada con algunhas afirmacións que vostedes fan no texto da moción, espírito navideño, votaremos a favor, quedándonos co esencial das súas propostas. De momento, nada máis, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Bueno, vou empezar un pouco por orde. En relación ao que decía o compañeiro do BNG, eu non creo que isto só afecta á cidade de Ourense, nos afecta a todos os concellos limítrofes, porque aquí temos infraestructuras vitais desconectadas. Para os hospitais, nin temos conectado nin os hospitais nin os polígonos industriais están conectados. Si temos que aquí as ambulancias pasan por o centro urbano, non teñen outro sitio por onde pasar. Aquí tamén para ir os polígonos industriais, inda que ahora veña o señor, que logo iré con vostede, señor Plácido, se anunciou onte a licitación da obra do polígono industrial. Onte, cantos anos levamos co polígono industrial? Non sei, ao mellor levamos uns cantos anos. E logo, con vostede, señor Plácido, bueno, ahora fala da herencia recibida polo goberno de Zapatero. Antes nos blancos non podíamos falar de herencia recibida. Ahora sí que falamos de herencia recibida. Nos fala de obras que se están a facer, bueno, se olvidou de nomear a A56, que é a autovía de Lugo, e a A76, que é a autovía de Ponferrada, como está. Fala do tramo que parece que xa están aí as máquinas. Eu moitas veces escoitando ahora, digo, bueno, parece que xa están aí as máquinas, nos enteramos. No tramo de Eiras Vedras, Nacional 120. Este tramo foi publicado en abril deste ano, se publicou o expediente de información pública, un tramo de 1,7 kilómetros, que non se olvidou, igual se lle olvidou de decir, que este é un tramo de 3 necesarios para facer esa conexión que estaban a falar. Non chega só ese tramo de 1,7 kilómetros, ese un de 3 tramos.
está expediente de información pública, polo cal ainda queda moito por facer, porque este enlace, pois te explicou que o enlace de As Vedras Nacional se inicia en Quintela, no entorno da Nacional 120, finaliza no actual enlace de As Vedras, ca autovía Rías Baixas, pero este enlace, un de 3, como digo, vai a ser o que conecte ca A56, que é a de Lugo, e ca A76, bueno, a 76 vai uns kilómetros máis arriba. Bueno, me alegro de que voten isto. O que nos pedíamos con esta moción é a implicación desta Diputación, porque ata agora as obras ainda non empezaron, en ningún dos casos que me está dicindo. Estamos a falar de infraestructuras básicas, estará comigo que queda moito por facer. Moitas gracias, por ahora nada máis. Benegá. Moitas gracias, señor presidente. Sí, moi brevemente. Dúas cousas. Evidentemente, a circunvalación afecta non só o Concello de Ourense, é evidente que tamén afecta aos concellos limítrofes. De todas maneiras, nos insistimos, e por iso dai o noso posicionamento, en que o Pexón de Ourense é o que debería conteñer ou conter ou definirse ou pronunciarse a respecto destas previsións. E despois tamén un apuntamento, aquí falouse de descongestión do tráfico, e aí nos queremos lembrar novamente que está por poñer en marcha o transporte metropolitano. Queremos preguntar a que esperan ou denunciar a que esperan para poñerlo en marcha os gobernos dos concellos afectados e o goberno da Xunta, unha medida que entendemos pois si redundaría tamén positivamente pois nesa descongestión do tráfico a que se facía referencia. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo, gracias. Bueno, o feito de que o señor Plácido, despois de haber cantado pois todo o relatorio de obras que xa está facendo a Xunta e que está facendo fomento, ou que están proyectadas, ou que están licitadas, etcétera, etcétera, voten a favor, significa que captan, ou como dixo o portavoz, o espírito da moción. O sea, a cuestión é que a cidade necesita un anel de circunvalación que elimine o tráfico do interior do casco urbano e ao mesmo tempo que conecte pois as diferentes rutas que chegan ou salen radialmente da cidade, non? Os detalles de ingeniería, os detalles técnicos, os informes topográficos, etcétera, etcétera, iso xa quedará pros enxeñeiros. En que medida se podían aproveitar os tramos xa licitados, os tramos xa construídos, en que medida se podían integrar nese anel tan necesario, pois, como digo, é unha cuestión xa de enxeñería. Nós, sencillamente, reiterar que votaremos a favor porque estimamos que é necesaria esa carretera de circunvalación. Benvidos sexan todas as obras que podan integrarse ou formar parte dese complexo. Benvida sexa ou evitar, por exemplo, como decía antes, a Nacional 120, que parece ser que acabará sendo un tramo urbano, un tramo, pois, unha rúa municipal, que é o que debería terminar por ser, a ser incluso posible peatonal, aquela zona ao lado do río, pois convertida nunha zona turística, e desviar o tráfico, pois o mellor xa desde a entrada da propia cidade, pois augas arriba do río Miño, desviada pois hacia esa carretera de circunvalación ou facilitando o acceso hacia a 52 e o resto dos posibles destiños, non? E nada máis, gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Para nada, señora Rodríguez, nos renegamos da nosa herencia no bo e no malo. Para nada, para nada. Vostedes ás veces parece que sí. Entonces, bueno, visto lo visto, teño que dicir aquelo de palos e remas, palos e no remas. Se non enfadasemos, señor Fraga Civeira. Digo porque si facemos, porque facemos pouco. E se non facemos nada, pois non facemos nada. Vostedes, señora Rodríguez, o seu partido, quero recordarlle un dato que saía por aí estes días, donde o actual ministro de Fomento ten pois menos da terceira parte do presuposto que tiña o seu compañeiro de partido, o señor Blanco. E iso tamén non hai que poñer aí. E vostede que ten o exerce labores de goberno sabe que se hai fondos pódense facer cousas e se non os hai pódeselle botar moita imaginación, pero ás veces non chega, a verdad que non? Entonces, dito eso, coa morea
de datas e explicacións que din aquí que, polo que vexo, non foron do todo entendidas. Quero destacarlles, e iso que quede claro, que tanto a Xunta de Galicia como o Ministerio de Fomento están a dar pasos en firme para que a capital ourensá conte cunha axeitada circunvalación que elimine unha gran parte do tráfico que hoxe atravesa a cidade. Neso estamos todos de acordo, e xa digo, a Xunta de Galicia e o Ministerio tamén. Pero, bueno, non pensen vostedes, aunque nadie se me dixo, que me esquecín do cando falan vostedes do plan Conecta Ourense, que tanto lles gusta, ou para o que lles gusta solo, claro, e da inclusión no mesmo dunha circunvalación na área urbana. Pero, bueno, se seguimos nesa línea, señora Rodríguez, seguimos nesa línea, non vai ser por circunvalacións á cidade, imos ter dabondo. De todos os xeitos, creo que non leron ben o contido do plan Conecta Ourense, ou len como lle interesa lelo, que entre os seus obxectivos deste plan cita expresamente, e digo expresamente, o desenvolvemento dunha axeitada conexión física. En concreto, fala dunha cidade conectada internamente e coa súa contorna, que facilite unha comunicación fluida, áxil e eficiente. Ese é o que di o plan Conecta Ourense. En todo caso, e remato xa, as variantes e circunvalacións xa explicadas, dende logo, xa permitirían cumprir e con creces ese obxectivo. Moitas gracias. Ten un breve turno de peche a autora da iniciativa. Nada, moi brevemente para rematar, sí que están facendo pasos, pero onde están os orzamentos? Pasos sí, pero non son necesarios. É necesario que se aclaren plazos, datas e cantidades, porque levamos moitos anos de retraso nas nosas infraestructuras. É necesario que Ourense conte cunha circunvalación, porque, miren, no plan sectorial que se fala da rede viaria de Ourense e dos seus municipios, a área de influencia da Xunta de Galicia, que do ano 2013 ten moitas liñas, porque creo que todo o mundo vimos, ten moitas liñas pintadas, moitas infraestructuras. Pero onde están os orzamentos? Nada máis, moitas grazas. Rematado o debate, sometemos a votación esta moción do Grupo Socialista. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 11, que é a moción do BNG a respecto da conexión con Portugal a través da baixa limia e do desenvolvemento social e económico da comarca. Ten a palabra o voceiro do BNG. Moitas gracias, señor presidente. Mentras levamos anos discutindo acerca do divino e do humano, a provincia vai perdendo non só tecido productivo, senón habitantes. Os últimos datos son alarmantes e non se corresponden cos do observatorio que esta Diputación puxo en marcha, nin cos do discurso triunfalista que o presidente lanzou no pasado debate sobre o estado da provincia. A provincia perde 9 habitantes ao día e xa baixou da barreira dos 310.000, a pesar de terse reducido o número de emigrantes que fuxen buscando as oportunidades que aquí se lles negan. No que levamos de ano, que está a piques de rematar, Ourense perdeu 1.592 habitantes. En este desolador panorama, a comarca da Baixa Limia non se comportou, demográficamente falando, de xeito distinto ao resto da provincia. En menos de 30 anos, esta comarca pasou de ter máis de 27.000 habitantes a uns escasos 6.000. Isto levou aparellado que se pecharan os colexios de Lobeira e Calvos de Randín, que chegou a ter 400 alumnos e alumnas, sendo un dos máis grandes do país. Esta comarca foi, desde tempos inmemoriais, a gran esquecida a hora de planificar as grandes infraestructuras do noso territorio. Esta situación foi tida en conta por o Goberno de coalición, PSOE e BNG, cando presentaron o proxecto de vía de alta capacidade Ourense fronteira portuguesa, así como a presentación do que debería ser o futuro parque empresarial que debía dinamizar social e económicamente a comarca, ademais dun plan director. No DOGA publicouse un novo enlace para vertebrar o Val do Limia desde a Nacional 540 con Xinzo. Todas estas novas abriron unha grande expectativa nas xentes da comarca, especialmente na xente moza, pero dende o ano 2009 nada se voltou a saber do asunto. As cousas non só se poden medir en termos de rendibilidade económica, senón tamén en termos de rendibilidade social. E a actual autovía de Celanova non é rendible se non chega ao norte de Portugal, onde residen máis de 2,5 millóns de persoas. É por iso que nos traemos a este pleno os seguintes
acordos. O Pleno da Corporación demanda da Xunta de Galicia compromisos firmes do seguinte tenor. Primeiro, que se execute a segunda fase da estrada OU540 desde o remate da actual autovía en Celanova, Casal do Bispo ata a fronteira da Madalena, no límite do Concello de Lobios, tal como estaba contemplado no decreto 396/2009 do 8 de outubro, polo que se declarou a utilidade pública e se dispuxo a urxente ocupación dos bens e dereitos afectados polo proxecto de trazado do eixo de comunicación A52 fronteira portuguesa, treito 1 BAC A52 Celanova Sur e treito 2 Celanova Sur fronteira portuguesa. En segundo lugar, a planificación do parque empresarial previsto no Plan de Solo Empresarial de Galicia para a Baixa Limia como infraestructura comarcal estruturante e, en terceiro lugar, a elaboración e execución do Plan Territorial Integrado que estableza as condicións para o desenvolvemento integral da comarca tal como se recolle nas directrices de ordenación do territorio de Galiza. De momento, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, nos adiantar que votaremos a favor, inda que esencialmente pois os acordos propostos na moción son peticións ou instancias, refírense concretamente á provincia de Ourense e aos seus intereses, e por eso, seguindo os nosos criterios habituais, pois votaremos a favor. Está claro que esa zona da provincia foi históricamente pois bastante discriminada no que se refiere ás comunicacións por carretera. As infraestructuras que hai hoxe en día pois son todas relativamente recientes. Esa autovía que remata ao pasar Celanova cerca de Berea por Casal do Bispo, lóxicamente ten que prolongarse hasta as fronteiras portuguesas, a de Lindoso, a de Madalena. Estamos seguros de que o señor Plácido, aproveitando pois o poder que pode ter nesta Diputación e polo que ya teñará pois as melloras do seu propio Concello, fará tamén todo o posible. A verdade é que supón pois un pequeno inconveniente pois cando un chega a Celanova que de repente termina a autovía e despois ter que continuar pola bella carretera. Aparte de que por esa zona suelen entrar, xa o saben vostedes, suelen entrar jabalís e bichos, non? É verdade, porque aí como termina o vallado da tal, tiñen cuidado cando entran ou salgan desa conexión, sobre todo de noite, porque moitas veces hai jabalís e bichos, porque poden entrar por aí, pola conexión. E, bueno, tamén o parque empresarial, desde logo, moi necesario, polo dito, pois, como unha razón obvia, pois que votemos a favor. Gracias. Grupo Socialista. Gracias, señor presidente. Bos días, señores e señoras diputadas, secretario e demais persoas que están na sala. Bueno, señor Plácido, vou falar do bipartito, Entonces, vou a recordar que apenas chegar o señor Touriña á presidencia da Xunta, sacou a concurso a licitación, sacou a concurso a obra de conexión da A52 ca fronteira portuguesa. Seguro que me vai dicir que xa costaba antes no tema da ordenación do territorio, efectivamente, sendo o señor Feijóo conselleiro de ordenación territorial, existía este proxecto, pero de outra maneira, existía un proxecto de vía rápida con dous carrís, e foi co goberno do bipartito, o señor Touriño, quen modificou e transformou, en vez de en vía rápida, en autovía con unhas variantes de entrada a Berea, a Bande e a Lobios. Posteriormente, o goberno bipartito perdeu as eleccións, chegou o Partido Popular e quedou o proxecto metido nun caixón. Habría que retomar de novo o proxecto. Dúas cuestións que habría que mellorar. Unha sería o acceso de autovía na vila de Bande para que realmente non quedara esta vila aillada e realmente
perderan os negocios e o comercio de dita vila. Por lo tanto, había que mellorar o acceso da autovía en este punto. E outra pequena modificación importante sería que tuvera continuidade no país veciño de Portugal a autovía hacia Braga ao Porto. Por todo o anterior, dende o Grupo Socialista non podemos opoñernos ás melloras na comarca da Baixa Limia, unha comarca esquecida, illada e deprimida, que, sin embargo, conta con grandes potencialidades, pero ben poucos servicios. Sin ir máis lonxe, o noso Grupo Parlamentario de Galicia pide ano tras ano, mediante unha emenda dos orzamentos, unha cantidade inicial que ronda os 7 ou 8 millóns de euros para acabar a autovía Celanova fronteira con Portugal. Aínda que non chegue ese presupuesto, estaríamos asegurando que hai uns cartos para darlle continuación a dito proxecto. Por isto, imos a votar a favor da moción do BNG por entender que estamos de acordo co sentido xeral dos acordos propositivos, sobre todo no tocante ao plan empresarial, que xa estaba nas normas de ordenación. Nós, nun determinado momento, naqueles momentos do proxecto, xa apoiábamos que se convertera en realidade e o noso alcalde de Entrimo estaba disposto a ceder uns terreos para que se transformara en solo empresarial. A cuestión xerou controversia, versaba máis ben sobre a ubicación, se era idónea ou non era idónea. Sin embargo, tamén se pensaba en posibles potencialidades, como, por exemplo, na zona de Entrimo, que favorecería a industria madeireira da zona. En calquer caso, puxérase onde se puxera, é verdade que moitas empresas se están indo a Portugal por falta de solo empresarial ou industrial en territorio galego a bo precio. Deberíamos, pois, potenciar a zona da fronteira, pero, sobre todo, asegurando o futuro da comarca da Baixa Limia, evitando a deslocalización das nosas empresas e das empresas en xeral, potenciando a zona a través dunha mellor conexión. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. De entrada, señor Rodríguez Suárez, non dubide para nada que quen lles fala seguramente ten moitísimo máis interés, polo menos tanto, pero eu creo que máis, que a vostede na mellora das comunicacións da Baixa Limia por razóns obvias, que non fai falta decir aquí, e en especial na conexión con Portugal dende o Concello de Verea e, por suposto, aínda máis, tamén no desenvolvemento económico da comarca. Nestes dous obxectivos, a verdade é que levo moito tempo loitando e non sería eu que teña que dicilo, que o digan os demais. Eu e tamén os alcaldes de Bande, de Lobeira, de Lobios e Entrimo, cada un dentro do seu territorio, pero facendo forza e ás veces temos a valentía de facela xuntos. E nese camiño espero continuar cos compañeiros alcaldes da miña comarca. Miren vostedes, o 28 de xaneiro de 2013 inaugurouse a autovía AG31 que case con 19 kilómetros une Ourense con Celanova, como aquí se dixo. Un investimento próximo aos 122 millóns de euros, doña Isabel, investimento realizado pola Xunta de Galicia en plena crise económica. Eu digo por aquelo dos 6 millóns, que nin papipas, como diría outro. Non esquezamos este aspecto polo esforzo que supuxo. Unha aposta clara e para nada vou deixar de valorar os esforzos do presidente Touriño, pero no seu momento unha aposta clara e decidida do presidente Feijóo por o desenvolvemento das comarcas de Terra de Celanova e Baixa Limia. De feito, este proxecto foi priorizado por constituir unha mellora sustancial na seguridade e comodidade dos viaxeiros, xa que, entre outros aspectos, eliminaba o paso por un elevado número de travesías limitadas a 50 km por hora, con multas continuamente, teño que dicilo, e puña fin a longos treitos de peligrosas curvas e a moitos kilómetros sin posibilidade de adiantamentos. A autovía foi concebida como unha variante á Estrada Nacional 540, facilitando a fluidez dun importante tráfico superior
por os datos que me dan, aos 10.000 vehículos día, como xa apuntei antes. Grazas a esta infraestructura, os veciños da Baixa Limia aforramos un tempo significativo nas comunicacións cos nosos concellos e vaya por diante, os alcaldes da comarca non renunciaremos nunca a pedir máis melloras no tramo de conexión con Portugal desde o remate da autovía. Non obstante, señor Rodríguez Suárez e dona Isabel, a prolongación da vía de alta velocidade ata a fronteira de Lindoso non semella por o de agora, e teño que dicilo porque eu, polo menos, non sei se son serio, pero intento selo, non semella por o de agora que sexa viable económicamente. E só falo de autovía, quede claro, porque ao mellor malinterprétaseme ou escoitaseme mal intencionadamente. Miren vostedes, mentres en Ourense, entre Ourense e Celanova, como xa dixen, o volumen de tráfico supera os 10.000 vehículos diarios, no resto da OU540 o número de usuarios descende ata unha cifra inferior, eu diría que bastante inferior a 3.000 vehículos diarios. E atención social, sí, señor Rodríguez Suárez, pero os fondos son os que son. Comprenderá vostede que esta intensidade de tráfico, maila que nos pese, non axuda para nada a xustificar un investimento tan elevado como o da construción dunha autovía. Seamos realistas. Pero hai outras opcións que non podemos desbotar. E eu, hoxe, e xa o dixe máis veces, me atrevo a plantexar dende a realidade dos tempos que corren. Hai outras opcións. Estou en condicións de asegurarlles, en todo caso, que a prolongación da conexión ca fronteira a Portugal segue a formar parte da planificación e infraestructuras da Xunta de Galicia. Segue a formar parte dos temas de máximo interese para este goberno provincial, quede claro tamén, e segue a ser motivo de atención por parte dos concellos da comarca, como non podía ser de outro xeito. Teño que dicirlles tamén que no ámbito das alternativas, a Xunta de Galicia comprometeuse a executar a citada prolongación a través de significativas melloras na estrada OU540, un proxecto no que se está a traballar no ámbito da tramitación, en concreto, na redacción xa dos proxectos que seguro nos serán presentados no seu momento para o seu estudo. Estou seguro que máis pronto que tarde. E todo isto no tocante ás comunicacións, pero claro está, para xustificar investimentos nesta materia tamén hai que traballar noutros capítulos. Fala vostede, señor Rodríguez Suárez, da planificación dun parque empresarial na Baixa Limia, ao que tamén se referiu dona Isabel, e un plan territorial integrado. Pois miren vostedes, nós tamén queremos un parque empresarial, pero non como un investimento botado a perder, sigo sendo serio e realista. Os tempos do pan para todos acabouse, ou acabáronse, e agora tócanos priorizar. Está claro que ninguén xustificaría 5 parques empresariais na Baixa Limia, verdade que non? Pois iso, tal como vostedes sinalan, seguindo o Plan de Solo Empresarial de Galicia, nós si desexamos unha superficie axeitada para o asentamento das empresas, e hoxe non toca facer por facer, senón estudar ben as posibilidades de ubicación e a demanda empresarial do chan, e mellor que os alcaldes da zona non o sabe ninguén. En todo caso, e sigo co espírito navideño, ou sigo, en nome do meu grupo, anunciolles que votaremos a favor destas propostas. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Benegá, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Efectivamente, señor Álvarez do Baño, recoñézolle o seu interese, que seguro que é totalmente ou moi superior ao meu, porque vostede é alcalde e vive nesa comarca. Pero, en todo caso, seguro que lembra como se produciron os feitos. Hai quizá algo xa se apuntou no que supoñía a mellora e acondicionamento da estrada Nacional 540 treito Celanova sur fronteira portuguesa. O proxecto orixinal da estrada recollía 2 fases cun orzamento de 160 millóns de euros, unha primeira consistente na autovía ata Celanova cun orzamento de 130 millóns e unha segunda de mellora e acondicionamento ata a fronteira da Madalena de outros 30 millóns. Con posterioridade foi disminuindo o orzamento para quedar
en 115 e 13, respectivamente. Os reiterados enganos por parte da Xunta, naquela altura o conselleiro era Agustín Hernández, lembro, coa connivencia de algunhas autoridades locais, supuxo que se retiraran os cartos previstos no orzamento para esta segunda fase da infraestructura para executalos noutras zonas do país. A excusa foi que, cando a mellorar a situación económica, acometería esa segunda fase. Do dito ao feito, un longo treito. Non só non se cumpriu co prometido, senón que por decreto da Xunta do 27 de febreiro de 2014 anuláronse as expropiacións previstas, o que representou a renuncia de facto da Xunta á realización desta mellora. E como a torpeza da Xunta é infinita, tivo que modificar o decreto que anulaba as expropiacións, pois non se decataran de que ao suprimir a variante de Berea contemplada no proxecto supuña deixar sen acceso a centos de predios, posto que paralelamente se fixo a concentración parcelaria tomando como base o proxecto aprobado. Convén lembrar que o Pleno da Diputación aprobou por unanimidade o 30 de abril de 2014 instar a Xunta de Galiza para que deixara sen efecto a paralización do proxecto e que contemplara a súa execución tal como estaba previsto. Polo que se ve, señor presidente, pouco caso lle fai a vostede o señor Feijóo. Esta comarca atópase nunha situación de precariedade na prestación dos servicios públicos esenciais, tamén se apuntou por aquí, que presumiblemente se vai ver agravada nos vindeiros anos pola crise demográfica, onde os usuarios e usuarias deses servicios se ven na obriga de ter que desplazarse desde 60 ata 140 kilómetros e de volta, polo que de non mellorarse a corto prazo esta estrada tal como estaba prevista, condena aos habitantes da Bisbarra a unha precariedade existencial. Esta vía é a segunda en importancia na comunicación da provincia con Portugal, co que iso ten de positivo en canto ao posible e futuro desenvolvemento económico. Estamos a falar, segundo refiren as directrices de ordenación do territorio, de que constitúe un itinerario preferente de localización para a comunicación con Portugal e estratégico para o afortalamento da eurorrexión Galiza norte de Portugal. En todo caso, agradecer o apoio xa anunciado a nosa moción. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, efectivamente, creo que estamos de acordo na necesidade desas infraestructuras. Eu voulles contar unha pequena anécdota. A primeira vez que fun por esa zona, debía ter 13 ou 14 anos, foi nunha excursión do colexio. Íbamos a ver a famosa Santa Comba de Bande, Santa María la Real de Entrimo, todo aquelo, e voulles contar unha anécdota. Todos os rapaces que íbamos no autobús, casi todos os profesores nos mareamos. E iso tuvo unhas consecuencias que non vou dicir aquí, pero que son fáciles de imaginar, porque, como decía Plácido, aquela carretera, curva contra curva, etcétera, etcétera, fixo eso. Mellorouse un pouco nos anos 80, como saben, e agora, pois, chégase hasta Casal do Obispo con esta nova infraestructura, pero, desde logo, fai falta continuar hasta Portugal. Dicía o señor Plácido que o tráfico non xustifica, ou non é fácil xustificar a efectos de inversión. Agora, lóxicamente, iso é a pescadilla que se morde a cola. Se non hai comunicacións, non se sentan empresas. Se non se sentan empresas, non hai tráfico hacia elas. O señor Plácido decía outro día na prensa que son necesarios os servicios, pero que de algo hai que comer, ou non sei se eran esas as palabras exactas, que fan falta empresas e fai falta traballo. De aí a necesidade do parque empresarial e do solo empresarial. A verdade é que na Baixa Limia non faltan empresarios. Na zona da Baixa Limia, o que pasa é que, claro, moitos deles tuveron que ir fora. Sábese que nesa zona pois houve moitos inmigrantes, a zona de Cataluña, Francia, etcétera. E aí hai, digamos, na xente da Baixa Limia hai iniciativa empresarial moi demostrada. Recordo que unha das primeiras asociacións empresariais que se fixo na provincia era precisamente, non sei se ainda existe como tal, a EBAL, a Asociación de Empresarios da Baixa Limia, non? O sea, a capacidade empresarial desa xente está demostrada, pero claro, se non hai comunicacións, non hai. As iniciativas que teñen tido lugar na Baixa Limia en temas de turismo,
tamén, pois, en moitos casos son para quitarse o sombreiro, non? No caso concreto do Concello de Muiños, antes de que gobernara o Partido Popular, xa se levaron a cabo moitas, nese Concello gobernou o PSOE durante precisamente cando empezou todo o movimento turístico da zona, non? Un famoso concelleiro do PSOE chamado Lino Perdiz, podese dicir, porque é moi conocida o caso, pois digamos que foi cando empezou a mover todo ese tema. No caso de Entrimo igual, no caso de Lobios igual. Sábese da potencialidade turística que ten a zona. Agora co este complexo que tamén se aprobou outro día para o Concello de Muiños. Entón, claro, a verdade é que a mí non me resulta difícil xustificar de cara a quen teña que soltar os cartos a inversión, tanto no tema turístico como no tema da inversión empresarial, porque, como decía antes, digamos, a capacidade de iniciativa e de emprendemento da poboación desa zona está máis que demostrada. Aquí na mesma cidade existen moitísimos negocios que son de xente desa zona, non? Entón, bueno, a implementación do parques empresariais e a apertura destas líneas de comunicación ás que nos referíamos, por non falar xa das potencialidades que están do outro lado da fronteira. Falando xa concretamente da parte turística, moitísima xente desa zona ven da zona de Portugal. Eu lembro que no balneario de Río Caldo, a maioría, casi dos clientes que adoitaba a ver eran de Portugal. Quer dicir que realmente eu penso que sí que estaría moi xustificada, sería fácil xustificar a inversión nestas infraestructuras de comunicacións e tamén nos parques empresariais, porque, como decía antes, pois, lóxicamente, os servicios son importantes, pero a capacidade de desenrolar a actividade laboral na zona pois é ainda máis. Nada máis, gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias. Señor Plácido, efectivamente, 8 millóns non van chegar para facer o tramo que falta, pero estaba a decir que o noso grupo parlamentario no Parlamento de Galicia está pedindo unha modificación do orzamento ano tras ano, todos os anos, de 8 millóns, non para executar a obra, sino para que este o proceso aberto e se poida realizar, aumentando as cuantías, por suposto. Cando se realizou o primer tramo hasta Cerlanova, deixáronse 16 millóns adxudicados para o segundo tramo, que despois, como explicou ben o compañeiro do BNG, pois pasou o que pasou. Dice vostede que non hai densidade de tráfico para tan grande inversión. Bueno, pero estamos a falar da pescadilla que se morda a cola. É dicir, non hai densidade de tráfico porque as infraestructuras son malas, pero se chegamos a facer un acordo co país veciño e facer un eixe de autovía que chegue hasta Braga ao Porto, temos probabilidade de que a densidade de tráfico nesa autovía sea moito maior. Estamos beneficiando a todos os concellos limítrofes que realmente se van favorecer destas melloras destas conexións. Entonces, primeiro, hai que empezar a casa por os cementos, non por o tellado. Melloremos as infraestructuras e despois xa aumentarán as densidades do tráfico. E despois, co tempo, seguro que a inversión foi frutífera e ben empregada. Gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Totalmente de acordo co señor Ojea. Fan falta mellores comunicacións, iso é evidente, para favorecer o asentamento de empresas, xerar emprego, e con eso, seguramente, o que usted se refería, que dixe no seu momento, frenaría unha despoboación galopante dunha comarca como a da Baixa Limia, que, por desgracia, non é o único caso nesta provincia, e incluso no rural galego e do Estado español. O sea, non vamos a facer sangre solo dunha comarca en sí, aunque a nosa, pois, probablemente este na parrilla das máis despobladas, como xa se citou aquí. E, dona Isabel, non fai falta que a mellora chegue ao Porto, non? Con que chegue a Ponte da Barca xa nos damos por conformes, non? Aí xa empezamos ben. Pero, bueno,
eu estou de acordo con vostedes en que non todo se pode ver desde o punto de vista económico, pero a viabilidade económica está aí e non vamos a ser demagogos. A min era moito máis fácil dicir agora hai que iso, e o digo, pero tamén recoñezo de que hai que xustificar de algún modo que as inversións tan grandes pois teñen unhas consecuencias na medida do posible axeitadas ese investimento. Non vai ser o caso aquí, claro que non, pero bueno, xa digo, os alcaldes da comarca da Baixa Limia, e non me poño nin de primeiro nin de segundo, poñome no grupo dos 5, seguiremos pelexando para mellorar isto. E non é falar en abstracto. Eu teño claro que comunicacións e solo empresarial son cuestións que están aí, en maior ou menor grado de desenvolvemento, pero créanme que eu, xa digo, intento ser responsable e por o menos ter algo de altura de miras. E vou por un simple exemplo, e que non se me moleste ninguén, porque me vou a referir a alguén que xa non está na política activa, incluso que lle teña un certo aprecio persoal. Recordo que no goberno bipartito, dona Isabel, no goberno bipartito, aunque non era o seu goberno, era o do lado, non? Pois o vicepresidente da Xunta naquele momento foi a este paraxe tan bonito da nosa comarca como é Porto Quintela, e eu estaba aquí nun pleno, por eso non puden asistir, se non houbera asistido a aquela presentación. Pois bueno, nesa presentación histórica que me recordan moitos veciños que asistiron, e xa digo, eu asistiría tamén se fora posible. Ali se presentou un macroproyecto, señor Rodríguez Suárez, un macroproyecto donde incluía unha ponte no encoro das Conchas con 2 carriles en cada dirección e un parque empresarial en cada ribeira, é dicir, un no término de Bande e outro no término de Muiños. Non vou a calificar aquilo porque foi previo a unhas eleccións. Entón, xa digo, seamos serios. Xogámonos o futuro da nosa comarca, claro que sí. É unha comarca deprimida, por suposto que sí, moi alonxada das grandes urbes e cunha despoboación galopante, como se dixo aquí. E somos conscientes delo, como non nos vamos a ser os que vivimos ali. Por iso, cando fala vostede, señor Rodríguez Suárez, dun plan territorial integrado para esta comarca e dunha poboación potencial de 3 millóns de portugueses próximos á nosa fronteira, dona Isabel fala de 2,5, creo que fala vostede de 2,5. É igual, dá igual, como se son 2. Eu non lle respondo que este goberno provincial, ou eu lle respondo máis ben, que este goberno provincial está xa a dar pasos importantes, e non é por o poder que eu teña, senón porque é iniciativa do presidente desta casa, porque o meu poder, como vostedes saben, é moi relativo. Tan solo teño que, perdón por a palabra, pero predicar aquí cando o meu coordinador do grupo me dice que o faga. Son moi humilde, porque como bo ex-seminarista aprendín a ser disciplinado. E digo que esta deputación, da man do seu presidente, está a dar pasos importantes e o seguirá dando. Non teño a máis mínima dúda. Por exemplo, e vou a citar outro, con proxectos como é o que presentamos este pasado luns, o proxecto transfronteirizo coñecido como Raya Termal, con investimentos importantes en Bande, Lobios e Muiños, e tamén nas cámaras portuguesas de Melgaso e Terras do Bouro, sin olvidarnos, aunque non é da nosa comarca, de Cortegada de Baños. Nada mellor que crear un espacio único onde, ademais de natureza, a través da reserva da biosfera Llerés, Xurés, aproveitemos tamén recursos tan importantes como é o termalismo. Temos moitas potencialidades, somos conscientes delo, de aí que estemos xerando un novo futuro para a comarca da Baixa Limia, e isto non é ser un iluso, é pensar. E todos os pasos que demos, todos, imos ter que miralos con lupa, e non enganarnos con grandes comunicacións e superficies empresariais. Eu acabaría dicindo futuro sí, como non, pero sentidiño tamén. Moitas gracias. Breve turno de peche. Benega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Simplemente dúas cuestións que xa se quedaron suficientemente claras. Falase da viabilidade económica. Unha viabilidade económica, pois a veces tamén hai que buscala e hai que loitala. Con respecto tamén a outra cousa que se planteou e que creo tamén quedou suficientemente debatida e explicada a respecto do que plantexaba o señor Álvarez do Baño da non demanda, da intensidade de tráfico. Bueno, estamos a falar dunha infraestructura
Xa se dixo aquí que o mellor precisamente non hai esa demanda, non hai esa intensidade de tráfico porque a actual condición desa estrada pois tampouco o favorece en gran medida. Repito, infraestructura, a infraestructura básica sobre o que despois se vai a construir outras cousas. Nos pensamos, en todo caso, que a non execución desta fase non só perxudicou ou perxudica a comarca da Baixa Limia, tamén a vilas como Celanova e a propia capital. Estamos diante dun panorama desolador a nivel provincial e a nivel desa propia comarca e compre buscar solucións imaginativas e poñer en valor o enorme potencial que temos. En ese senso, a vertebración territorial e unha comunicación axeitada, como digo, son factores determinantes. No suroeste hai unha importante vía de comunicación que nos comunica a menos dunha hora da cidade con Portugal e que nos achega a un territorio onde viven máis de 2,5 millóns de persoas. Un territorio que está moi perto, onde hai vida, de non ser así, non se abriría outro IKEA en Braga a tan só 50 km de Porto, e cun moderno eixo de comunicacións entre Celanova e Ponte da Barca, o Val do Lima portugués situaríase a menos de hora e media da cidade das Burgas, xa que logo o noso comercio, dos nosos recursos termais, etc. Remato simplemente pois agradecendo o apoio en todo caso, pois facendo votos para que máis pronto que tarde esa viabilidade económica exista e esta infraestructura e este parque empresarial que nos demandamos para esta comarca pois poda ser unha realidade. Nada máis, moitas grazas. Rematado o debate desta moción, sométese a votación. Votos a favor da mesma. Unanimidade, queda aprobada, moitas grazas. Pasamos ao punto 12, que é unha moción do BNG contra a subida de peaxes na AP9. A esta moción presentou unha emenda de sustitución ao Grupo Popular. Ten a palabra o autor da iniciativa política, vocero do BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, é unha sorte que o orde do día vaya no orde no que vai, porque senón, o mellor, se tuvera outro, o mellor non poderíamos falar desto neste pleno. En todo caso, dicir, nesta primeira intervención, vou facer un pouco de historia respecto do asunto que nos trae aquí, o que traemos a debate para este pleno, que o da AP9 pódese considerar como a historia dun agravio, dun expolio e dunha estafa legalizada. A historia da autoestrada AP9 constitúe un dos exemplos máis claros do saqueo do país, do expolio dos recursos para beneficiar intereses alleos, da estafa legalizada por sucesivos gobernos do Estado. Estamos ante a representación por excelencia dunha forma de xestión do territorio dos recursos de orixe franquista, equiparable a outros casos como o de aproveitamento hidroeléctrico dos encoros ou a extracción de materias primas forestais e mineiras. Esta función de Galicia como fornecedora de recursos ten dous beneficiarios principais: as empresas alleas ao país que explotan estes recursos e obteñen multimillonarios beneficios, e o Estado que se beneficia deste expolio mediante a privatización de empresas públicas e por medio do ingreso de impostos, sociedades, IBI, que se pagan en Madrid, onde as empresas teñen a súa sede social e fiscal. Este, insisto, expolio continuado e legalizado pon en evidencia o papel dos gobernos do Estado que están ao servicio dos intereses de grandes empresas coas coñecidas contraprestacións por parte destas, configurando un sistema radicalmente corrupto, discriminatorio e injusto. Logo de múltiples iniciativas no Parlamento do Estado e no Parlamento galego, o BNG promoveu no ano 2015 unha lei para a transferencia da AP9 a Galicia e para o rescate da concesión, que foi aprobada por unanimidade no Parlamento galego en abril de 2016. Esta lei aprobada, insisto outra vez, por unanimidade en Galicia, foi vetada pola Mesa do Congreso o 13 de decembro de 2016. Isto é, nin siquera se permitiu a súa tramitación parlamentaria. Amparándose nun informe contrario do Ministerio de Fomento, o Partido Popular impediu o debate. O expolio agrandouse en forma de aldraxe consentido e compartido polo Partido Popular galego e a Xunta presidida polo señor Feijóo. Tendo en conta que a razón principal esgrimida polo Goberno do Estado foi o elevado custo económico que podería ter o rescate da concesión, o BNG impulsou a comezos de 2017 un novo proxecto de lei no que só se incluía a transferencia da autoestrada a Galiza, non o rescate. Esta nova versión da lei foi aprobada polo Parlamento galego en maio de 2017 e de novo rexeitada a súa tramitación pola Mesa do Congreso en xullo deste ano. Quedaba claro deste xeito que se trata dun veto político disfrazado de razóns técnicas e orzamentarias e para deixar máis evidente a aldraxe a Galicia ao tempo que se vetaba
a transferencia e o rescate da AP9, o Goberno do Estado aprobaba o rescate de 8 autoestradas de peaxe ruinosas, entre elas as radiais madrileñas, unha decisión que terá un custo para as arcas do Estado de máis de 4.000 millóns de euros. Non hai diñeiro público para rescatar a AP9, mas si o hai para salvar as construtoras e a banca que construíron e xestionan autoestradas ruinosas, para intentar salvar a cara logo do vergoñento veto á transferencia da AP9 o Partido Popular. E Feijóo sacaron da manga un dos seus coñecidos trucos, unha cortina de fume para ocultar a humillación a Galiza e o desprezo ao Parlamento galego, ninguneo da Xunta e o Partido Popular galego, a infamia e a aldraxe que supón a situación da autoestrada. O Ministerio de Fomento e a Xunta de Galicia acordaron crear unha comisión bilateral ao máis alto nivel para a xestión diaria de todo o relacionado coa AP9. Unha comisión fantasma que só se reuniu, que se saiba, unha vez, e que non resolveu, como veremos, ningún dos problemas desta infraestructura, que se seguen agravando co paso do tempo. Feijóo, consciente da humillación e do desprecio que supuxo a decisión do Goberno do Estado e da Mesa do Parlamento, presenta como gran logro o acordo para que a Xunta de Galicia deixe de pagar a parte que lle corresponde da supresión da peaxe de Rande, da que se benefician principalmente os residentes na comarca do Morrazo, e Abarcala, aprobada en 2006, mediante un convenio asinado polo Goberno galego, o Ministerio de Fomento e a Audasa. En virtude deste convenio, Xunta e Fomento pagan alrededor de 11 millóns de euros ao ano para compensar a perda de ingresos da concesionaria. Segundo Feijóo, a partir de agora a Xunta vai deixar de pagar a súa parte, xa que a compensación será asumida na súa totalidade por Fomento. Mentindo como absoluto descaro, como acostumbra facer, o presidente da Xunta fala dun aforro de 400 millóns de euros para as arcas da comunidade até 2048, ano de remate da concesión, cando, segundo o Consello de Contas nun informe de 2015, a Xunta teria que pagar polo citado convenio 186 millóns hasta ese ano 2048. Na historia da AP9 hai moitas máis peaxes das que se pagan nas cabinas. A historia desta infraestructura está pragada de decisións políticas contrarias ao interese público e que favorecen intereses privados. Primeiro, mediante sucesivas ampliacións do período de concesión aprobadas por gobernos do Partido Socialista e Partido Popular. Segundo, mediante a privatización que fixo o goberno do Partido Popular de Aznar en 2003, vendendo unha autoestrada con concesión até o 2018 e que é unha auténtica fábrica de beneficios millonarios por o módico precio de 1.586 millóns. En terceiro lugar, mediante o mantemento de privilexios fiscais de orixe franquista como a rebaixa do 95% do imposto de bens inmobles. En cuarto lugar, mediante un incremento abusivo das peaxes que están entre as máis caras do Estado. O BNG denunciou públicamente nos pasados días as condicións en que se están a desenvolver as obras da ponte de Rande, en horarios intensivos e nocturnos, con mal tempo, o que levou a que se producise un grave accidente na madrugada do pasado venres 15 de decembro. Está a prevalecer claramente o interese lucrativo sobre as condicións de seguridade das persoas que traballan na obra e das persoas usuarias da ponte. Sumando as subas derivadas destes dos convenios e o incremento do IPC, a intención do Goberno é autorizar unha suba das peaxes da AP9 que se vai aplicar a partir de xaneiro de 2018 do 3,81%. Unha suba absolutamente abusiva e desmesurada nunha autoestrada na que xa subiron escandalosamente os peaxes desde 2010 en máis do 36%. Desde o BNG defendemos que non se apliquen estes incrementos, que se renegocien os convenios, que a concesionaria aplique bonificacións ás persoas usuarias por viaxes de ida e volta, por número de kilómetros percorridos, por número de viaxes ao mes. Tamén demandamos bonificacións para os vehículos pesados porque os transportistas galegos, ademais de pagar o gasóleo máis caro, teñen que pagar precios abusivos nas peaxes. Non é de recibo que sexa máis caro ir de Ferrol a Vigo que ir de Ferrol a Madrid. Non é de recibo que cada vez que se acorden bonificacións o Estado autorice novas subas de peaxes. A concesionaria sempre gana. E cada vez máis. Os acordos que nos traemos a este pleno para o seu debate e a aprobación, no caso que así o consideren, son os seguintes: manifestar o rexeitamento á subida das peaxes na AP9, instando a Xunta de Galicia que remate a que demande a súa supresión, instar a Xunta de Galicia que cumpla os acordos do Parlamento galego e demande do Goberno do Estado a transferencia da AP9
a Administración galega e a supresión da peaxe no treito AP9 Vigo-Rande e, en terceiro lugar, trasladar o presente acordo aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia, presidente da Xunta e presidente do Goberno do Estado. De momento, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, hola. Yo realmente alucino con esta moción y, de luego, no voy a entrar mucho en ella porque después tratamos, lo que como ya dijo el compañero Benegá, este tema de las mociones exóticas en otra moción que traeremos más adelante, ¿no? Pero realmente ya no es ya el colmo de que se venga aquí a Ourense a tratar lo de la autopista AP9, que realmente es algo de la comunidad y del Estado español, donde realmente no tenemos competencias y realmente ahí donde se tiene que oír esto en el Parlamento. El colmo es que ni siquiera no es que ya no sea singular de Ourense, solo de Ourense. Obviamente nos afecta a los onsanos si lo utilizamos, como también nos afecta a las autopistas de Cataluña o las que van a Madrid, o la que puede haber en Santander. Es decir, si alguna vez lo utilizamos. Esto no es singular de Ourense, es una autopista que utilizamos los de Ourense, pero que no es singular de Ourense. Lo que más me llama la atención de esta moción es que la traen aquí antes que traer una moción sobre la AP53, que sí que es la autopista que va de Lalín a Santiago y que sí realmente es singular de Ourense, porque si queremos ir a Santiago es la que más nos tocaría. O sea, esa sí que sería propia de Ourense y Santiago, ¿no? O sea, digamos, la AP53. Pues no, traen la AP9, que es la del eje atlántico. Realmente, estos del bloque, no me extraña que los tíos hayan sido unos visionarios, porque los del bloque ya le pasó. Lo que ayer le pasó al PP en Cataluña, le pasó antes al bloque en Galicia, irse a pique. Grupo Socialista. Moi bons días outra vez a todos e todas. Bueno, de todos é coñecido o noso posicionamento como partido neste tema. Non podemos permitir que se nos diga que as transferencias da P9 pode ter consecuencias negativas e un custo para os cidadáns. Non representa para nada a realidade. A P9 se di agora que vai a ser un negocio ruinoso para os cidadáns de Galicia, pero é un magnífico negocio para a súa concesionaria, pero tamén non podemos olvidar que para a Administración Xeral do Estado. Porque, miren, 238 millóns de ingresos dos peaxes no 2016, 45 foron para reparto de beneficios, 45 destinados a impostos e tributos, e o resto en explotación e financeiros. Só co que Fomento non se lucrase ca P9 e co recibido por impostos fose para a Xunta, coa nova titularidade poderíase facer unha rebaixa de peaxes. A situación actual perxudícanos económicamente como os cidadáns se favorece as contas da Administración. Vamos a pagar o asfalto a precio de ouro. A subida vai ser dun 3,81%. Xa vou dicilo porque sei que o se leva o señor Placio, xa me vai dicir a herencia recibida polo goberno creo que un bo goberno, un bo presidente de José Luis Rodríguez Zapatero. Vou recordar unha cousa, que este goberno asinou un convenio para ampliación da circunvalación de Santiago e a Ponte de Rande, que, como todos vostedes saben, a intensidade de tráfico que sufre a Ponte de Rande. Ese convenio viña a decir, porque os que non o coñecen, que en vez de facer o Ministerio a obra, a faría a Audasa. Este convenio permite un incremento do coste de 1%. Aquí estamos falando que sube o 3,81%. E a finais de 2012, que se están olvidando, outro día nunhas declaracións da conselleira, se olvida decir, a finais de 2012 o goberno de Mariano Rajoy asinou un protocolo que incluía outras reformas nos accesos de A Coruña e Santiago, e tamén compensacións nos peaxes na sombra, entre Vigo e Pontevedra. Este protocolo permite, como saben, a suba do peaxe nun 0,9%. E se mantén a pesar de que a obra de A Coruña non comezou, porque finalmente o Ministerio de Fomento asumiu esa ampliación mediante os seus propios orzamentos. Para non estenderme moito máis, o noso voto, como xa saben, o noso voto vai a ser a favor desta moción, porque creemos que é necesario e prioritario. En relación á emenda que presentou o Grupo do Partido Popular, nos vamos a remitirnos o que faga o Grupo propoñente, como sempre o que estamos a facer como grupo. Moitas grazas. Grupo Popular, tenga palabra. Gracias, presidente. Vaya por diante que, como é obvio, nós tamén somos ciudadanos normales, aunque ás veces non o parezcamos, pero somos. Pois iso, vaya por diante que a nós tampouco nos gustan as peaxes. Xa nos gustaría a todos que as autoestradas foran gratuitas, pero con demagoxias, confusión e política partidista e cortoplacista, como as que demostra ás veces o BNG, e en especial con esta moción, señor Rodríguez Suárez, así non vamos a ningún lado nin vamos a cadar moito. Esquece vostede que a suba das peaxes
das que estamos a falar é consecuencia directa dun acordo do goberno socialista, aí vai, do señor Rodríguez Zapatero, sí. Por certo, ao que vostedes, señor Rodríguez Suárez, apoyaron en moitas ocasións, ás veces por algún que outro plato de lentellas, pero o apoyaron. En concreto, o acordo asinado entre o señor ministro que xa se citou aquí, don José Blanco, galego como a nós, e a concesionaria da autoestrada xa nos últimos momentos do goberno Zapatero. Sí, agora lle darei datos, señora Rodríguez, porque xa dixen, as herencias hai que aceptalas, para o bo, pero tamén para o malo. Un acordo que tiña como finalidade financiar as obras de ampliación da autoestrada, obras que se están levando a cabo tanto na área de Vigo como en Santiago para garantir a capacidade, a fluidez e a funcionalidade e a seguridade viaria. Obxectivos moi claros e necesarios. Por certo, un acordo que foi a excusa perfecta para prorrogar a Audasa a concesión da AP9 ata o ano 2048. Isto é un dato, señora Rodríguez, non o olvide. Foi un goberno socialista quen decidiu que a ampliación da AP9 a realizase a concesionaria. Sí, un goberno socialista. E a pagasen os galegos a través dunha suba de peaxes. Non recordo, señor Rodríguez Suárez, que vostedes daquela dixeran algo. En todo caso, refresqueme a memoria, yo digo con todos os respetos, porque eu tamén me equivoco e moitas veces. E para que non houbera lugar a dúbidas, a decisión quedou blindada, señora Rodríguez, nun real decreto e publicada, doulle o dato, tome nota, e publicada no Boletín Oficial do Estado o 24 de novembro de 2011. Un real decreto que na súa cláusula sexta autoriza un incremento extraordinario das tarifas nos percorridos con pago directo polos usuarios da AP9 en todos os seus tramos, dun 1% anual acumulativo durante 20 anos. Repito, isto é o que autorizou o goberno do Partido Socialista. Por certo, o seu socio do goberno, o señor Rodríguez Suárez e señora Rodríguez, socios do goberno en Galicia, e o goberno ao que vostedes, señor Rodríguez Suárez, como xa dixen, apoyaron en Madrid en numerosas ocasións. Non é unha decisión de onte nin anteonte. Non é unha decisión deste goberno da Xunta nin unha decisión do goberno de Mariano Rajoy. Algúnas tomará tamén mal ou que non nos gusten, pero esta, en concreto, non. Porque a historia do goberno Zapatero ao respecto da AP9 é unha historia de convenios, hai que dicilo, ruinosos para os cidadáns e redondos para a Audasa. E datos podíamos dar moitos. E, señor Rodríguez Suárez, este convenio, asinado polos seus socios, ampliaba a capacidade da autoestrada con cargo ao incremento da peaxe e, aínda por riba, con os cálculos que lle daban a concesionaria, asómbrense vostedes, un interese fixo anual do 8%. Un interese que xa quixéramos calquera de nós para os nosos aforros. E coa terceira parte tamén nos conformábamos. A Audasa non só vai recibir os 250 millóns de euros que custan as obras que está a realizar. Ímoslle pagar un 8% de intereses. Sí, digo ben, 8% de intereses. Pero ainda hai máis. O convenio entre o goberno Zapatero e o bipartito nos condenaba a pagarlle a Audasa 15 millóns de euros ao ano máis o IPC pola gratuidade dos treitos Morrazo-Vigo e a Barcala-Coruña. Polo tanto, mal acordo para a Xunta porque pagaba máis de 7 millóns dunha peaxe nunha autoestrada estatal. Mal acordo para o goberno central porque un convenio non tiña en conta o incremento do tráfico que se producirá con esta bonificación e non había límite de beneficio para a concesionaria. E mal acordo para todos, menos para a Audasa, que tiña un negocio redondo, posto que os seus ingresos se incrementaban ao dobre neses treitos pagados pola Xunta e o Ministerio de Fomento. Repito, non sexa que nos acusen do contrario, quede claro, a nós tampouco nos gustan as peaxes e moito menos estas subas. Pero o lamentable desta política demagóxica, señor Rodríguez Suárez, é que as peaxes tamén subían no bipartito e ninguén dicía nada. Recórdase delo, supoño.
Ven agora vostede e o seu partido a rexeitar a suba das peaxes, pero cando o goberno da Xunta e o do Estado eran socialistas e os incrementos eran os mesmos, ou similares, e vostedes votaban en contra da transferencia da autoestrada. Pero por datos que non quede, señora Rodríguez, no ano 2007, vostedes cóllenos cando lle interesa, eu vou baixar un pouco máis para baixo. No ano 2007 as tarifas subiron un 3,73%, prácticamente como as de agora previstas. No ano 2008 un 2,23% e no ano 2009, tarifas aprobadas finales do 2008, un 4,49%. É dicir, en conxunto, dende o ano 2005 ao 2009, a peaxe da autoestrada subiu un 14,19%. Pero vostedes daquelas, é evidente, disciplinados como a min, calaban, votaban en contra da transferencia e pagaban 7 millóns de euros dos petros dos galegos para a bonificación da peaxe estatal. Polo que respecta á supresión das peaxes da AP9, vexo moito ruído e demasiado populismo, señor Rodríguez Suárez. Repito, claro que a todos nos gustaría a gratuidade, pero o que non se pode facer é confundir e enganar a ciudadanía igualando a transferencia da AP9 coa gratuidade total e absoluta da peaxe, cando saben ben que iso non é así, vostedes saben o ben, porque hai responsabilidades patrimoniales que hai que cumprir. O que defendemos desde este grupo e tamén o que ven defendendo o goberno da Xunta é que non se pode pagar centos ou miles de millóns de euros públicos a unha empresa privada. Hai que ser coherentes. Por iso, quero deixar claro que nós sempre defenderemos que a autoestrada debe ser galega, sempre. E asegúrolles que a Xunta de Galicia seguirá a demandar a transferencia e non dubide que continuará traballando para acadala, como dixo nestes días o propio presidente Feijóo, e nós estaremos ao seu lado. Pero o que non se lle pode mentir é a cidadanía, dicindo que por ser galega a autoestrada será gratis. Iso é demagoxia pura. Polo tanto, nós, dende a responsabilidade que debe presidir as nosas propostas e alonxados do populismo que unha vez máis vostedes nos demostran, señor Rodríguez Suárez, propoñemos a emenda de sustitución que xa anunciou o señor presidente e que paso a ler únicamente na proposta de acordo. 2 puntos. 1. Instar a Xunta de Galicia a que siga a procura de todas as iniciativas posibles que faciliten a rebaixa das peaxes na autoestrada AP9. E 2. Solicitar ao Ministerio do Fomento que as obras que no futuro se executen na autoestrada AP9 se realicen con cargo aos orzamentos xerais do Estado e non con cargo ás peaxes. De momento, nada máis. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. En primeiro lugar, señor Álvarez do Baño, non sei se conseguir as cifras récord de investimento estatal en Galicia que se conseguiron naqueles momentos con ese apoio que vostede facía referencia do BNG aos orzamentos do Estado, as define vostede como lentellas, non sei, dígame entón en que categoría culinaria metemos todo o que veu a partir de aí. En cuanto á explotación da AP9, con todas as regalías e prebendas concedidas polo Estado, é unha xigantesca fábrica de cartos, unha mina de diamantes, un filón que espremen empresas foráneas e do que se beneficia tamén o Estado. A concesionaria e o Estado actúan como vampiros da economía galega facendo caixa a costa dos cartos dos galegos e das galegas. A explotación da AP9 leva xerando beneficios de centos de millóns de euros. O investimento está máis que amortizado. A pesar destas cifras multimillonarias de beneficios, a realidade é que a calidade do servicio é cada vez peor, porque a concesionaria gasta cada vez menos cartos. Reduciu o cadro de personal en 85 persoas en 10 anos. Cada vez gasta menos en mantemento e conservación da propia vía. Nós vimos reclamando a adopción de medidas para evitar as retencións, incremento do personal das cabinas, protocolo de actuación en caso de retencións co levantamento das barreiras cando a cola chega a 1 kilómetro, expedientes sancionadores á concesionaria por a mala calidade do servicio. Tanto a Xunta como Fomento consenten, xustifican e incluso amparan estes abusos de Audasa. Porque o Estado
é o segundo grande beneficiario deste espolio, porque ingresa 1.586 millóns, ingresou, mellor dito, 1.586 millóns no ano 2013 coa privatización desta concesión. E porque ingresa todos os anos moitos millóns en concepto de IBE e imposto de sociedades que a concesionera paga en Madrid, que é onde ten a sede fiscal. E en lugar de destinar estes ingresos a financiar obras ou o rescate da propia concesión, o que fai o goberno do Partido Popular é conceder novas prebendas e subas de peaxes á concesionaria. No canto de empregar estes recursos na transferencia da P9 e na rebaixa das peaxes, o goberno de Rajoy destina miles de millóns de euros ao rescate desas ruinosas autoestradas madrileñas. O agravio ao noso país é maior se cabe porque no 2017 produciuse un recortazo de 400 millóns de euros nos investimentos do Estado en Galicia, eses dos que lle falaba ao principio. En os últimos 5 anos, o Estado deixou de gastar máis de 2.000 millóns de euros en infraestructura, sobre todo o AVE, debido á baixa execución orzamentaria. Con respecto á súa emenda, non a podemos aceptar porque se centra exclusivamente no tema das peaxes, cando nós, na nosa moción é un pouco máis amplia, demandamos máis cousas, demandamos, pois, entre outras cousas, por exemplo, que a titularidade da vía sea galega. Entonces non podemos aceptala, votaremoslle que non e manteremos, pois, a nosa proposta nos seus termos orixinais. De momento, nesta intervención, nada máis. Moitas grazas. Democracia Orensana. Sí, no, yo no entiendo de verdad, si el bloque no explicó, cómo esta moción no trata de la AP53, que es la autopista que va desde la línea a Santiago, que es la que cogemos los de Orense. Que trata la que nos da aquí, me parece una tomadura de pelo, pero bueno. Lo que realmente es un peaje, y estamos pagando un peaje, es los recursos y los sueldos, porque aquí Plácido ha tirado ahí de información, el del bloque también, esto lleva un proceso para realmente responder la moción, le tienes que dedicar cantidad de tiempo, en algo que realmente no es competencia nuestra. Ahí hay un peaje que estamos pagando y ese es el peaje, la estafa a los ciudadanos. Los ciudadanos nos votaron para la provincia de Orense. Ustedes a veces nos echan la bronca, y ustedes solo se preocupan de la ciudad, que es mentira, nosotros nos preocupamos de toda la provincia. Pero coño, lo que son ustedes son una tomadura de pelo, son ustedes que están debatiendo algo que no es ni de la provincia. Les digo, la AP9 nos puede afectar tanto como la autopista que va a Oporto. Cuando la cojas, pues la tienes que pagar. Es decir, claro que es importante para los orensanos, pero para eso está el Parlamento gallego, para debatir estos temas, no el Concello, no la Diputación. Por cierto, Plácido, no sé si te llegó el chiste, le está llegando a todo el mundo este WhatsApp, no sé si a ti te llegó, a los del PSOE ya le llegó. Aparece lo del Partido Popular, una foto del PP, y pone otra empresa que se va de Cataluña. Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Nada, un par de datos para non entrar moito máis e divagar este tema, eu creo que xa os posicionamentos están claros. Decirlle un par de datos, señor Plácido. Se olvidou do convenio firmado por Mariano Rajoy e por unha ministra tamén galega, porque senón non salen as contas, Dese convenio se olvidou de nomealo. Un par de datos que sí que sei, o incremento das peaxes que leva sufrido esta suba desde Vigo a Pontevedra é dende o ano 2000 de un 82,57%. E tamén decirlle varios datos. Quen vendeu, quen privatizou esta autoestrada pública foi un goberno presidido por Aznar, que non é do PSOE, verdade? Que era dun goberno do PP. E tamén quen foi este presidente o que estableceu que a concesión o límite máximo ampliando os cobros ata 2048. Non sei quen foi este presidente, eu creo que era tamén do PP. Nada máis, só decir que non se entenda negativa por parte do Ministerio para poder pasar este tramo, xa que existen redes estatais cedidas, como por exemplo pasa no País Vasco, e ven redes que autoestradas ruinosas que este goberno rescatou. Nada máis, moitas grazas. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Señor Rodríguez Suárez, falando de provincia, solo de provincia, seguramente vostedes conseguiron algo importante, non vou pôr en duda, pero para un concello en concreto, digo cando apoyaban os gobernos socialistas sucesivamente, para un concello en concreto, para algún outro o plato de lentellas, e para máis do 90% nada, absolutamente nada. Pero, bueno, eso foi legitimamente o seu apoio e non serei eu que teña que decir nada a favor ni en contra, pero sí opinar ao respecto. E, señor Pérez Jácome, chistes urxustos, mire que o mundo dá moitas voltas. E, dito isto, quede claro que nós cremos que o mellor para Galicia é a transferencia da titularidade da P9 a Galicia.
Unha autoestrada que vertebra o territorio no que viven o 60% dos galegos, señor Pérez Jácome, pero que tamén presta un importante servicio aos ourensáns. Todo, como dice usted, criticable, medible, de todos os xeitos. Unha transferencia que vostedes, e refírome ao Grupo Socialista e ao BNG, cando gobernaban ou cogobernaban, non querían e así o demostraron aos galegos. Ou iso parece, porque, volvendo ás herencias, señora Rodríguez, precisamente foi o goberno bipartito, cando se votou en contra dunha proposición non de lei presentada por o PP no Parlamento Galego no que no ano 2007, na que se podía a transferencia para Galicia. E vostedes votaron en contra, vostedes. Quede claro, pois, que nós estamos seguros de que o goberno galego continuará co seu traballo. Non temos a máis mínima dúda para que esa autoestrada sexa galega e para garantir unha xestión máis apegada ao territorio, porque sempre defendemos e defenderemos que estar sobre o terreo permitirá velar máis directamente por o correcto funcionamento da infraestrutura. Nós non mudamos de criterio, non como outros que votan en contra da transferencia da AP9 e calan cando están no goberno. Que lle vamos a facer? Eso é así. E logo, cando están na oposición, critican e confunden ou pretenden confundir aos cidadáns con verdades a medias ou incluso faltando á verdade. Pero pese a aquel mal acordo, o goberno do PP, señora Rodríguez, na Xunta ten conseguido importantes avances no último ano. Por primeira vez se lle está a dar a Galicia participación na xestión da AP9, constituíndose unha comisión na que se trata a xestión da autoestrada e na que participa a Xunta e o Ministerio de Fomento. Un primeiro paso importante. E deberían recoñecelo todos vostedes. Temos conseguido máis que nunca na historia, máis que nunca, porque o goberno galego logrou librarse da obriga asumida por vostedes cando estaban no goberno bipartito da Xunta e polo goberno Zapatero, de pagar con diñeiro dos galegos cada ano 7 millóns de euros en bonificacións dunha autoestrada de titularidade estatal. Isto supón, tomen nota, algo se dixo aquí, un aforro global de 400 millóns de euros ata o fin da concesión, aunque o señor Rodríguez Suárez o pon en duda. Postos a pôr en duda, poñemos todo, señor Rodríguez Suárez. E isto significa tamén que nos orzamentos da Xunta de Galicia do ano 2018, do próximo ano, 7 millóns de euros terá a Xunta de Galicia a disposición para proxectos novos como vías de alta capacidade libres de peaxe, e polo que está a apostar o goberno galego decididamente en plena crise económica. Xa puxo en marcha máis de 200 kilómetros de vías altas, os de vías de altas prestacións libres de peaxe, como convén recordalo. Estas son realidades e non, e perdonen por dicilo, porque hoxe traigo espírito navideño, non populismo cheo de demagoxia e de evidente oportunismo mediático. Nada máis, moitas gracias. Breve turno de peche, BNG. Sí, moi brevemente, señor presidente, moitas gracias. Mire, señor Álvarez do Baño, xa ten vostede por onde empezar no debate, unha moción que falábamos anteriormente, xa ten aí 7 millóns de euros vostede para buscarlle a viabilidade económica que da que falábamos do enlace na moción anterior. Nada máis, dicirlle que desde o BNG non pararemos de denunciar o espolio e o agravio e a estafa e o roubo legalizado que supón a AP9, a connivencia dos gobernos do Estado coa concesionaria, as contradicións e o doble discurso dos partidos estatais, a sumisión e o servilismo da Xunta do Partido Popular e de Feijóo. Consideramos que a AP9 é o exemplo perfecto do marco legal que nos afoga e nos expolia da necesidade de ter capacidade de decisión desde Galicia, de exercer o autogoberno en asuntos de carácter vital e estratégico, isto é un diles, eu antes na primeira intervención facía referencia a outros, e de ter control sobre os recursos e as infraestructuras do noso país para poñelas ao servicio do interés xeral e ao servicio do benestar do noso povo. Nada máis, moitas gracias.
Rematado o debate, sometemos a votación, en primeiro lugar, a emenda de sustitución do Grupo Popular a esta moción do BNG. Votamos a emenda de sustitución. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a emenda e votamos agora a moción orixinal do BNG. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 13º, que é unha moción do Grupo Socialista sobre a modificación do Código Penal para introducir un artigo que prevexa e castigue o delito de apoloxía do fascismo e do totalitarismo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Por razóns obvias non vou ler toda a moción, vou na resumir. Decir que esta moción, aínda que leva ese título de instar ao Goberno para mudar o Código Penal e que incluya un artigo referido á penalización do enaltecemento e a apoloxía do fascismo, céntrase tamén en cortar aquelas fontes de financiación públicas que estes grupos fascistas ou totalitarios poidan obter. A moción nace da preocupación do que estamos vendo últimamente, como estes grupos fascistas totalitarios, non só en España, sino tamén no resto de países de Europa, están collendo, a ver se lle collo a medida axeitada o micrófono, a distancia axeitada, están collendo un auxe nas últimas eleccións democráticas, e veñen para, o que nos sospeitamos e temos é que están aquí para quedarse. Favorecidos últimamente como están e medio blanquexados por aqueles movimentos populistas que de alguma maneira fai que os vexamos menos perigosos. É dicir, o seu público que van destinados son as persoas golpeadas por esta crise económica que estamos padecendo non só en España, sino no resto de países europeos. E adoitan a taparse dentro desas apelacións ás non acoller a inmigrantes, a movimentos antixihadistas, moitos deles reinvéntanse así, apelando ás tripas, a recuperar o propio espacio, a potenciar a produción nacional, a pecharse do resto do mundo, a sair de estruturas supranacionais, a pechar fronteiras. Todo isto é o caldo de cultivo detrás do que se agochan estas novas formas de fascismo e de populismo que nós, xa digo, vemos con preocupación. Acudimos tamén, e así o recolle a moción, a como está sendo tratado ou como é tratado estas cuestións de apoloxía do fascismo na legislación comparada, sobre todo en tres países, como poden ser Italia, Francia e Alemanha, que padeceron tamén o fascismo igual que a nós. Así como neses países, pois teñen moi claro que a recuperación dos valores que se promoveron nos primeiros anos da súa historia recente atentan estes movimentos contra eses principios fundamentais das súas democracias. En España é certo que tamén en dous artigos do Código Penal se recollen os delitos contra a incitación ao odio, a discriminación e a violencia. Pero é certo que nos tribunais atopan certos atrancos para probar esa relación causa e efecto entre a apoloxía deste do fascismo e o nexo causal dos delitos que despois suceden. Indicar que en España, no contexto do que falaba, topámonos con organizacións, por mencionar algunhas, como pode ser o GAL Social Madrid, que disimulan a discriminación das persoas inmigrantes baixo unha falsa solidaridade cara aos españois, seguindo, como non, con hordas furibundas que se dedican a atacar negocios e persoas en actos de supostas reivindicacións nacionalistas. E ata vergoña histórica xa máis cercana que nos vai padecer a nosa Fundación Francisco Franco. Hai milleiros de exemplos de apoloxía do fascismo que permanecen impunes. O peor destes casos ven cando se demostra ainda por riba que poden, como eu dicía antes, que poden recibir diñeiro público de xeito directo ou indirecto baixo diversos subterfuxios legais. Pois ben, esta institución, como institución democrática, que ademais deu exemplo, ao condenar o réxime franquista,
e restaurar a honra das vítimas ou retirarlles o máximo responsable da ditadura o galardón que aquí se lle concedeu e camiñar na recuperación da memoria histórica dos e dos orensáns asesinados e obrigados a fuxir polo fascismo. Temos a obriga moral de afondar no rexeitamento deste tipo de ideoloxías. Vai ser mellor que cale porque vexo que isto é contagioso. En fin, a democracia garante, e remato, coa exposición de motivos, garante a liberdade de expresión. Eso é certo. Pero non pode garantir a exaltación de ideas que atenten contra a propia existencia da mesma. A memoria das vítimas merece ser recuperada e honrada dende exposicións democráticas e, polo tanto, debemos de impedir que o enaltecemento dunha ideoloxía que atenta contra a mesma memoria e contra o sistema no que cremos. Por iso propoñemos, como xa dixen antes, que exista o Goberno de Estado e os grupos parlamentarios deles e a competencia legislativa nas Cortes Xerais para que contemplen a modificación do Código Penal e fagan a pertinente introdución dun artigo que prevea e castigo o delito de apoloxía do fascismo e do totalitarismo. En segundo termo, instar ao Goberno do Estado e á Xunta de Galicia para que desenvolvan as medidas normativas específicas para que se impida o acceso de calquera entidade que practique a apoloxía do fascismo a subvencións de carácter oficial en ambas as dúas institucións. E xa tocando no noso, desenvolver unha norma específica nas bases das subvencións e axudas desta Diputación que proíba o acceso ás mesmas das entidades que promovan os delitos de odio e fagan apoloxía do fascismo en calquera das súas formas. Cuarto, promover que entre os concellos da provincia que se adhiran a un compromiso asinado polo cal se establece a obrigatoriedade de introducir unha norma nas bases de axudas e subvencións municipais que impidan, igual que no caso anterior, o acceso ás mesmas daquelas entidades que propaguen ideoloxías fascistas ou totalitarias. E quinto, e derradeiro, aumentar a dotación económica e actualizar e ampliar o contido do proxecto a represión na provincia de Ourense, así como a web correspondente. Moitas gracias. Benega. Moitas gracias, señor presidente. Mentras vemos con estupor como se encarcela aos titiriteiros ou imputa a un xornalista por elaborar un artigo satírico, os fascistas teñen barra libre. É delito opinar, parodiar, pero non enaltecer o golpismo nin o xenocidio. O obxectivo está claro: instrumentalizar o medo. O Partido Popular quere que o termo autocensura deixe de ser un extraño termo nunha novela de Orwell e pasa a ser unha palabra normal nas nosas vidas. E falando de memoria histórica, debemos recuperar a nosa se queremos entender por que o Partido Popular se nega a modificar as leis para castigar a apoloxía e enaltecemento do fascismo, a eliminar a simboloxía franquista. Con absoluta impunidade, cada vez máis, membros do goberno participan en actos de exaltación do franquismo e homenaxe aos caídos, reciben distincións da Fundación Francisco Franco por defender la memoria del caudillo e incumpren a lei de memoria histórica. Fraga Iribarne, Gonzalo Fernández de la Mora, Licinio de la Fuente, Laureano López Rodó, Cruz Martínez Esteruelas, Federico Silva Muñoz, todos ministros nos gobernos de Franco, xunto con Enrique Tomás de Carranza, coñecidos como os Sete Magníficos, foron algúns dos dirixentes políticos franquistas que registraron a Alianza Popular o 10 de outubro de 1976, sumándose tamén outros exministros franquistas como Carlos Arias Navarro e Gregorio López Bravo. Nunca condenaron a ditadura e sempre recoñeceron a obra de Franco. Entre os principios fundacionais deste partido figuraba: rechazamos toda ruptura e exigimos respeto para a obra de un pueblo de casi medio siglo. Despois de sucesivos fracasos, decidiron reconvertir a P en Partido Popular no Congreso celebrado o 20 de xaneiro de 1989. Para o Partido Popular, a sublevación do 18 de xullo de 1936 é responsabilidade da República. Nunha entrevista en El País en 2007, Manuel Fraga manifestaba: los muertos amontonados son de una guerra civil en la que toda responsabilidad, toda, fue de los políticos de la Segunda República, toda. Na mesma liña argumental de Fraga, Diego Gago, máis recientemente, presidente de Novas Xeracións do Partido Popular, nun debate sobre a memoria histórica sinalaba como motivos que provocaron a guerra civil unha serie de confrontacións sociais, sen mencionar para nada
que existiu un golpe de Estado. Mariano Rajoy, nunha entrevista de Jordi Evo, le dicía que non tiene claro que sea cierto, que miles de españois non saiban onde están os seus avós e que non cree que el gobierno pueda hacer nada para arreglarlo. Podríamos seguir Jaime Mayor Oreja, Rafael Hernando, Pablo Casado, David González Medina, Manuel González, alcalde de Baralla, Lugo, máis cerca de aquí de todos nós. Senén Pousa, alcalde do Partido Popular de Beade desde 1974, defínese como franquista ata a médula e mantén no seu concello unha rúa caudillo porque non molesta a ninguén. Cada 20 de novembro, coincidindo coa data da morte do ditador, celebra unha misa para honralo. O Partido Popular nunca tomou medidas para frear a propaganda do fascismo e rexeitaba o 25 de setembro de 2013 unha proposición non de lei para que a apoloxía do franquismo estivese tipificada no Código Penal e que aqueles partidos que a practiquen fosen ilegalizados automáticamente. No pleno do debate do Estado da Autonomía do ano 2013, 17 de outubro, Feijóo e o Partido Popular rexeitaron unha proposta de resolución, neste caso do BNG, para que dimitisen os cargos públicos que xustificasen os crimes do franquismo. Mentres aquí, as fundacións franquistas reciben todo tipo de facilidades, en Alemania toman medidas para cambiar o nome de cuartéis do exército que honran oficiais do exército de Hitler, e a ministra de Defensa ordena a retirada dun retrato na Universidade de Hamburgo do ex-canciller Helmut Schmidt, ataviado cun uniforme do exército nazi. De momento nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Plácido, antes lo que me hiciste mención al tema del chiste. Mira, hay otro chiste en el que se ve una bicicleta con 3 asientos y pone nuevo vehículo del PP para llegar al Parlamento de Cataluña. Antes me decías que la vida da muchas vueltas, pero en este caso, para moitos son voltas de campana. Bueno, por el tema este de la moción del PSOE, estamos en una moción que es muy parecida a la otra. Es un tema que efectivamente trata una problemática nacional, incluso mundial, pero que obviamente es una temática que hay que debatir en el Parlamento español, donde ya hay representantes. Es la misma estafa que la moción anterior, traer aquí a la Diputación de Orense una moción que no es competencia nuestra, que no es particular de Orense. Pero sin embargo, aparte de que es en ese sentido el mismo modus operandi que la anterior moción, y en la que además esto lo que hacen es, la hacen en lote para todas las provincias, con lo cual no tienen que trabajar. Como tienen que presentar 1 o 2 mociones al mes, pues muchas de estas son repetidas en lote y entonces no tienen que trabajar. Es también una forma de fomentar la vagancia, este tipo de mociones, porque además son estériles. ¿Qué es muy importante? El tema este, lo que me llama la atención, estériles, es que lo dije mal. Lo que me llama la atención, Lo que me llama la atención de este tema es el sesgo que está haciendo ahora mismo también el Partido Socialista. O sea, aquí habla del fascismo, del totalitarismo y se refiere al totalitarismo de derechas. No dice nada, no menciona para nada en la moción, no habla nada del comunismo, que es una ideología que es la que más miseria ha causado en este mundo. Es una ideología tan atroz como es la fascista, la ideología comunista. Entonces no tenemos también, como intenta traernos aquí un tema de decir que hay que tener cuidado con estos temas ideológicos, pero tapan a uno de los mayores ogros, por no decir el mayor ogro, de las ideologías mundiales, que es el comunismo, y que todavía existe en el mundo. Lo tenemos todavía en Cuba, lo está en Corea del Norte, y todavía pervive incluso en muchos partidos que tienen esa ideología, que tienen como base la ideología todavía comunista, como es, por ejemplo, el bloque, que una carga ideológica importante del bloque, de las mareas, de Podemos y todo eso, pues es el comunismo. Entonces no entendemos por qué no hacen una referencia al logro del comunismo esta moción del PSOE. Si nos lo puede decir en la siguiente intervención, por favor. Grupo Popular. Grazas, presidente. Moi buenos días. Moi bo día, distinguidas señoras e señores, diputadas, diputados e todos os que nos observan directa ou indirectamente. Vamos a solemnizar o obvio, señor Fraga Civeira. Foi realmente máis duro o señor Rodríguez Suárez, pero bueno, non me extraña. Que quede moi claro, dende o Partido Popular censuramos, e non é novidade algunha, calquer tipo de réximen totalitario, pero calquera tipo. Estamos absolutamente en contra, e non é unha premicia ninguna, de calquera ideoloxía ou réximen dictatorial que restrinxa os dereitos e liberdades dos cidadáns. En reiteradas ocasións,
O Partido Popular condenou, sin vacilacións, os crimes cometidos durante a Guerra Civil por ambos os bandos e, por suposto, tamén os que se cometeron durante o franquismo. Por iso, nos reafirmamos unha vez máis nas resolucións e declaracións institucionais aprobadas nos últimos anos do Parlamento de Galicia. E teño que facelo, e pedías a propósito, porque o señor Fraga Cibeira, o Grupo Provincial Socialista, instar ao Goberno de España, instar aos grupos parlamentarios das Cortes Xerais, instar ao Goberno do Estado, instar á Xunta de Galicia, moito instar. O señor Jaco me diría que isto é un pouco exótico, esotérico, se saberemos despois, pero mire, se hai que estar instando todos os días, instamos todos os días. Pero lle vou a recordar, o Parlamento de Galicia, nunha resolución do 10 de outubro do 2008, gobernaba no Parlamento de Galicia un bipartito que ben coñecen vostedes, aprobou por unanimidade unha resolución que di textualmente: o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a proseguir casacións dirixidas a recuperar e dignificar a memoria das vítimas de represión exercida na Guerra Civil e durante o franquismo, e eliminar os símbolos, as denominacións e as referencias franquistas de rúas e edificios públicos, así como a colaborar na identificación dos desaparecidos e soterrados en fosas comuns durante a ditadura franquista que este Parlamento unha vez máis condena. Eu non sei que máis poderíamos instar, porque ademais foi aprobado unánimemente, pero por si non chegara, tamén hai unha resolución do 21 de outubro do 2013, xa gobernaba o Partido Popular, onde di textualmente: o Parlamento de Galicia acorda reprobar calquera manifestación realizada por cargos públicos na que se justifiquen os crimes e asasinatos producidos durante o franquismo pola gravidade que supón dar amparo e justificar a vulneración de dereitos humanos fundamentais naquela época. Ou, tamén, na resolución do 13 de outubro do 2014, tamén aprobada por unanimidade, que di textualmente: o Parlamento de Galicia manifesta a súa condena ao golpe de Estado perpetrado por Franco, o réxime dictatorial consecuencia deste golpe de Estado e os crimes e represións exercidas sobre as persoas vencidas. Creo que é claro, creo que é conciso e taxante o Parlamento de Galicia. Pero aínda máis, non faltan mesmo declaracións institucionais do Parlamento de Galicia ao se cumprir 80 anos do golpe de Estado do 18 de xullo de 1936. Di textualmente: o Parlamento de Galicia, ao se cumprir o 80 aniversario dos tráxicos acontecementos que provocaron a Guerra Civil e a posterior ditadura franquista, quere reiterar a súa condena ao golpe de Estado perpetrado por Franco 18 de xullo de 1936, ao réxime dictatorial, consecuencia deste golpe de Estado e os crimes, represións exercidas durante as persoas vencidas. E unha vez máis, o propio Parlamento de Galicia vén de reiterar, ademais, a importancia de proseguir casacións dirixidas a recuperar e a dignificar a memoria das vítimas da represión exercida, etc., etc., etc. En que máis podemos instar a Xunta e ao Parlamento? Xa non sei, pero se hai que facelo, se fai. E xa de cheo, na cuestión que nos solicita aquí, o que reivindica da súa iniciativa, que fala o Grupo Socialista acerca da modificación do Código Penal, recordarlle que o texto actual xa castiga como delito todas as condutas de incitación ao odio, a discriminación ou a violencia, ou tamén, así di o artigo 501.1, que dispón que los que provocaren la discriminación, al odio e a la violencia contra los grupos o asociaciones por motivos racistas, antisemitas o de otros referentes a la ideología, religión o creencias, situación familiar, la pertenencia de sus miembros a una etnia o raza, su origen nacional, su sexo, orientación sexual, enfermedad o minusvalía, serán castigados con la pena de prisión de 1 a 3 años y multa de 6 a 12 meses. Non hai que buscar, e nada nos enseña o Código Penal alemán como argumenta aquí. Non hai que ir a Alemania, só temos aquí, señor Fraga Cibeira. E abundando máis, o artigo 607.2 castiga con penas de prisión de 1 a 2 anos a difusión por cualquier medio, este ben castelán, porque do Código Penal, por cualquier medio de ideas ou doutrinas que nieguen ou justifiquen los delitos de genocidio ou pretendan la rehabilitación de regímenes institucionais que amparen prácticas generadoras de los mismos.
Que máis podemos pedir? Hai que ir a Alemania? No, só temos aquí. O Código Penal? Pois o Código Penal, efectivamente, como calquera outro documento, calquera outra norma, pode ser susceptible de cambio ou de mellora, por suposto que sí. Pero estando como estamos absolutamente en contra de que se faga un enaltecimento de regímenes que non son poñan en perigo a nosa democracia, senón tamén que atenten contra a dignidade das vítimas, consideramos que deben ser, eso sí, as Cortes Xerais as que estuden e valoren de un xeito sosegado e pormenorizado a posibilidade da introdución no Código Penal do delito de apoloxía ou enaltecemento de regímenes totalitarios, porque, digo, todo é susceptible de cambio. E no tocante, que tamén nos solicita aquí, do seu argumentario da proposta de acordo, en este caso, no tocante ao impedimento o acceso a subvencións por parte daquelas identidades que practiquen apoloxía do franquismo, compre unha certa matización. Puidendo estar de acordo, como está o Grupo Provincial Popular, neste punto, facendo extensible a calquer réximen totalitario, consideramos que conlevaría varios problemas a súa aplicación práctica. Por que? Primeiro, quen debe decidir se unha asociación realizou apoloxía do fascismo ou do franquismo? Quen? Se usted nos pode solucionar o problema, estamos abertos. Porque estou de acordo con eso, pero pregunto, quen debe decidir se unha asociación realizou apoloxía do franquismo ou do fascismo? Segundo, unha vez determinada a persoa responsable, sei que hai desta labor, ata cando terá que revisar na hemeroteca para emitir unha resolución? Me queda dúbida. E, en terceiro lugar, tamén podería ocorrer que a valoración sexa distinta dunha situación a outra. Neste caso, incorrería en responsabilidade a persoa que lle negou acceso a unha subvención a esa asociación? Consideramos, polo tanto, que deben ser os órganos xudiciais os que deben decidir sobre esta cuestión. Estén tranquilos, porque na Lei de Subvencións de Galicia, xa se contempla que non pode ter a condición de beneficiario dunha subvención as persoas ou entidades condenadas mediante sentenza firme a pena de pérdida da posibilidade de obter subvencións ou axudas públicas. Ademais, os propios tribunais teñen a potestad, poden considerar se a unha asociación como ilícita e, polo tanto, tería vedado o acceso a calquer tipo de subvención. E, actualmente, me din que o artigo, e despois o comprobei, o artigo 515.5 do Código Penal, digo unha vez máis, non hai que ir a Alemania a enseñarnos nada, como di no argumentario, que establece que son asociaciones ilícitas las que promueven la discriminación, el odio o la violencia contra las personas, grupos o asociaciones por razón de su ideología, religión o creencias, la pertenencia de sus miembros o de alguno de ellos a una etnia, raza o nación, sexo, orientación sexual, enfermedad o minusvalía o inciten a ello. Por lo tanto, remato como comencei. Señor Fraga Cibeira, estamos solemnizando o obvio. Condenamos aquí, e non somos dubidosos de non condenar cualquier tipo de fascismo, e temos leis e o Código Penal, e xa instamos, e xa fixo pronunciamentos de abondo a Xunta de Galicia de condenar o fascismo. Se hai que facelo unha vez máis, pois sigamos solemnizando o obvio. Por agora nada máis e moitas grazas. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista. Gracias, señor presidente. Cando se solemniza o obvio unha e outra vez, por algo será porque é necesario. É igual, señor Rosendo Fernández, que se buscan esa quilata moito cando se conceden as subvencións para non concederllas, e entendo que acinadamente, a organizacións que fan apoloxía do terrorismo, haxa ou non sentencia firme, naquelas que fan apoloxía do fascismo, tamén se pode aquilatar o suficiente para non otorgarllas. Fala vostede do Código Penal. É certo que está recollido eses delitos no Código Penal. O problema que nos atopamos é a hora de aplicalos, porque evidentemente pídese un nexo causal, pídeo a xurisprudencia. En Alemania non nos topamos con
con ese problema. En Alemania, a exhibición dunha bandeira con esvástica se é condenado por si mesmo. En España non. Hai que probar esa relación co delito en concreto. Entón, por iso nos promovemos, entendemos que se debe de mellorar a redacción e o tipo deses artigos no Código Penal, por algo que entendemos que é necesario, porque na aplicación práctica estamos topando con eses problemas. É mellor poñer a venda antes da ferida, que despois, por eso de non querer mirar, pois nos topemos con problemas. Mire, aquí na moción céntrase, aparte deso, céntrase en cortarlle as fontes de financiación, que é o que se vai, as fontes de financiación aos grupos, partidos que fan apoloxía do fascismo. Señor Pérez Jácome, referime varias veces fascismo e réximes totalitarios. Van metidos todos. Pero entenderá que me fale do fascismo porque en España foi o que padecemos. O réxime como aquí foi un réxime de corte fascista, non comunista. Pero na moción se contemplan non só as axudas aos que fan a apoloxía do fascismo, sino de calquera réxime ou que calquera ideoloxía totalitaria. Tanto nos ten. E ven sendo o mesmo. Ven sendo a coacción e cortar as libertades e dereitos públicos. E fundamentais. Falamos do fascismo porque en España foi o que padecemos. Non por outro motivo. Con respecto á moción, xa que ten a súa curiosidade, aclárolle, señor Pérez Jácome, que é unha moción que dificilmente atopará vostede nas que nos envían os partidos simplemente porque non é. Redactámola nós. Descoñecemos se é unha moción tipo do partido ou non. Redactámola nós. Mellor ou peor, nós. Non é unha moción tipo que, ainda que vostede nos queira acusar disto, creo que, vamos, no tempo que levo aquí, rara é a moción que debemos de presentar que nos mandara o partido. Son todas as que presentamos nós. É claro que tocan, salvo os dous primeiros apartados nos que estamos, nos tres seguintes tocan a esta institución e tocan a esta provincia, que, por lo tanto, entendo que está máis que legitimado traelo aquí. E remato dicindo que non vimos aquí para pasarlle a proba do algodón a ninguén, señor Rosendo Fernández. Non canto a súa condena, alá cada quen saberá o que condena ou o que deixa de condenar. Alá cada quen saberá o que ten nas súas filas e o que din ou que non din. Nos non vimos a eso. Nos vimos porque nos parece que este problema que estamos vendo, o auxe dos fascismos cabalgando no mismo cabalo cos populismos, debe ser atallado. Debe ser atallado vía, neste caso, que as medidas que nos temos, non dándolles financiación pública. Seguramente me dirá vostede que nunca aquí recibiron financiación pública. Non quere dicir, con todo o que vostede me dixo, e as preguntas que vostede me dixo, que a poidan recibir. É certo que a seguridade xurídica ten que imperar e non pode ser a dedo de gustame esta máis ou gustame aquela menos. Pero é certo que algunhas cortapisas hai que poñer. Seguramente que as buscaremos, que igual sí que se buscan tamén para non financiar outras entidades. E isto tamén. E remato indicando algo, mire. Porque non se trata dunha cuestión de coartar a ideoloxía de cada quen. Trátase de que o fascismo, e con el, señor Jácome, o resto dos totalitarismos, o que fan é incitar o odio. Non se trata de respetar a liberdade de expresión, que sí, senón que as manifestacións fascistas e totalitarias atentan contra o noso sistema e contra a nosa democracia. Atacan, como se dixen antes, os dereitos das persoas e das libertades que tanto costou conseguir a todos os demócratas. E iso que nos referimos e por iso é o motivo da moción. Benega. Moitas gracias, señor presidente. Ben, o BNG hai poucos meses presentaba unha denuncia na Fiscalía contra a Fundación Francisco Franco, e que aproveito para, aunque xa o fixo o portavoz do Partido Socialista, que falaba do comunismo, etc., o mesmo teríamos que falar deso se houbera unha Fundación Nacional Joseph Stalin, por exemplo. Pero non, no noso caso, o que temos que padecer todos os días é unha máis cercana Fundación Francisco Franco, que, como digo,
Vimos de denunciar fai pouco por delito de odio porque as declaracións do seu presidente, o portavoz, Jaime Alonso, decía que Franco non fusilaba por capricho, se foron represaliados por algo. Isto, por moi recientemente. Por outra parte, o BNG presentaba unha denuncia no Alto Comisionado dos Dereitos Humanos da ONU en Xenebra pedindo a devolución ao patrimonio público do Pazo de Meirás e a ilegalización desta fundación que fai claramente apoloxía do fascismo. E falando de subvencións e de economía, tamén temos que lembrar que a Fundación Francisco Franco ten unha saneada economía. En 2015 tivo uns ingresos de casi 180.000 euros, 97.000 e pico de cuotas de afiliados e 75.000 e pico de subvencións, doacións e legados. Entre 2000 e 2003 recibiu 150.000 euros en subvencións do goberno de Aznar. A familia Franco recibiu 53.000 e pico euros da Xunta de Galicia do Partido Popular entre 2011 e 2013 para gastos de seguridade e organización das visitas ao Pazo de Meirás. O Partido Popular promociona as actividades da ultradereita e os seus líderes están en primeira fila nos actos que convocan. Estamos ante un caso único na Europa democrática, que xa fora recollido no 2014 nun informe de Pablo Greif, relator especial da ONU sobre verdade, xustiza, reparación e garantías de non repetición. Non é un tema novo, porque Compromís xa solicitara no Congreso a ilegalización desta Fundación Francisco Franco e outros grupos denunciaban as vantaxes fiscais e subvencións recibidas polas fundacións franquistas. Hoxe, as fundacións fascistas ou nostálxicas do franquismo son utilizadas polo Partido Popular como a punta de lanza contra a democracia e os dereitos das persoas e dos povos, actuando en moitos casos con violencia e impunidade. En todo caso, e remato, aínda que compartindo o fondo da moción, pois a única pega que lle podemos poñer é que a traigan aquí a este foro e non a leven a outros cando teñen a posibilidade de plantexalo, por exemplo, como proposición de lei no Congreso, onde o Partido Popular non ten maioría absoluta, porque quero lembrarlles, por se ainda non se decataron, que no Estado goberna o Partido Popular en minoría e vostedes, señores e señoras do Partido Socialista, teñen unha oportunidade histórica para cambiar o statu quo, non só para modificar o Código Penal, senón tamén para eliminar todas aquelas leis que son claramente inxustas e que agreden o povo. En función de todo isto, e como digo, aínda que estamos no fondo de acordo co que se plantexa e co espírito da propia moción, no caso concreto desta moción vamos, no foro no que estamos, vamos a absternos. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Sí, no, solamente decir que para prevenir el futuro nos vamos a fijar en lo que pasó en el pasado, lo que nos pasó a nosotros en nuestro caso concreto, que dices el razonamiento del PSOE, es un poco raro el razonamiento, es decir, acaba de decir, bueno, nosotros hoy aquí hablamos solo del fascismo porque es lo que padecimos, eso es como decir, vamos a tomar medidas contra los terremotos porque tuvimos un terremoto, pero no vamos a tomar ninguna medidas contra las inundaciones o contra lo que pueda pasar, ¿no? Es decir, es un razonamiento un poco raro, ahí realmente se ve el sesgo claramente es que vosotros tenéis cierto guiño con los regímenes totalitarios de extrema izquierda. Y entonces es realmente lo que aflora en esta moción. Nada más. Grupo Popular. Grazas, presidente. Eu, antes de respostar a algunha cuestión, preguntaría ao señor Rodríguez Suárez si facerse, a ver se acaba de falar doña Isabel, si facerse unha foto diante do Valle dos Caídos e publicitala a través do Facebook é apoloxía do franquismo, nostalgia do franquismo ou non é nada. Se mo di, pois, en fin, quedaría máis tranquilo. Porque, máis non, pero antifranquista, máis que eu, non o é, aseguro-yo. E seguramente padecí máis que vostede. Por lo tanto, nunca se me ocorrería ir ao Valle dos Caídos, que fun unha vez, por certo, pero non facer fotos e publicitalas a través do Facebook. Pero, en todo caso, para dirimir dúbidas, estaría ben que se expresara. Señor Fraga Cibeira, mire, eu sempre recordo, sabe que eu non son licenciado en Dereito, nin son abogado, pero todos acostumamos a oír, ou estamos acostumados, que a nosa xustiza é moi garantista. Oímoslo moito, non? Mire, nós temos un código penal para estas penalizacións. Acabo de dicir o artigo 515.5, que cando me dixeron que existía, como non son de dereito, pero fun a leelo, eu plasmei aquí. Non o vou a repetir outra vez. Pero tendo unha xustiza tan garantista,
pois tamén caixa dentro do normal que se é garantista para algunhas cousas e para outras tamén. E con eso non estou dicindo que xa lle dixen que todo é modificable, que todo é modificable. E en eso estou de acordo co señor Ramiro, que ten que ser as Cortes Xerais as que legislen, que para eso están. Eu digo así de moi claro. E tamén lle teño outra cousa que dicir. Sufrir como sufrín do franquismo, que non conocín aos meus abuelos por culpa do franquismo, a ningún, o castigo ca indiferencia. E se algo me chama a atención últimamente é que despois de 40 anos sigamos co franquismo, co franquismo, co franquismo. Eu castigo ca indiferencia, por eso non falo. Igual que cando non quexo ver unha persona, son pouquiñas, pois, mire, nunca falo delas. O castigo ca indiferencia, pero é que estamos vendo que o franquismo, iso non quer dicir que haxa efectivamente, algún motivo, como que dixo do Pazo de Beirás e tal e tumba, pero non é para estar todos os días recordando o franquismo, porque xa desapareceu hai 40 anos. En terceiro lugar, pondo punto quinto, aumentar a dotación económica e actualizar e ampliar o contido do proxecto a represión na provincia de Ourense. Quero recordarlle que este grupo provincial, este grupo de goberno, co seu presidente ao fronte, este señor presidente acaba de firmar o 7 de novembro un decreto polo que se autoriza a execución dun gasto por un importe que pon aquí o decreto, que poden contemplar todos vostedes, contra a aplicación orzamentaria que pon aquí para ordenar a execución de dito gasto para un contrato de investigación entre a Universidade de Vigo e a Diputación Provincial de Ourense para a realización por parte do Departamento de Historia, Arte e Xeografía da Universidade de Vigo a través da súa área de Historia Contemporánea do proxecto de investigación a represión económica da provincia de Ourense para a excelentísima Diputación de Ourense. Pódelle dicir que a Diputación de Ourense non sei se será única, porque non o sei, pero é das únicas que lle podo dicir que ten na súa conta unha web de portal sobre a represión na provincia, que a ten aberta que o poden divisar todos vostedes, que seguramente que xa miraran igual desaparecía o punto quinto, pero tamén é verdade que o decreto do que lle falo ahora pois está firmado desde hai uns cuantos días. Nada máis e moitas grazas. Breve turno de peche para o Grupo Socialista. Moi ben, empezando polo final, precisamente polo que a miramos e polo que o traemos aquí, porque nos parece que é preciso ampliála e continuar con este proxecto. Evidentemente, cando presentamos a moción, descoñecíamos a existencia dese decreto que nos dá conta na convocatoria deste pleno. Fixe que atinados andábamos nós, a traerlo tal. Pero, de todas as maneiras, eu entendo que aquí tiñamos que ter os argumentos que temos que traer, pero en ningún momento isto se trata de facer nin alusións personais, nin o que vostede falaba. Trátase de que nós asistimos con preocupación ao auxe destas conductas e destes grupos fascistas e totalitarios que moitas veces van unidos, xa dixen antes, a cabalo do populismo. Señor Jácome, non ten máis que ler vostede a moción, que xa non sei como responderlle. Simplemente as propostas de acordo. Punto 1. Apoloxía do fascismo e do totalitarismo. Eu que sei, se teño que ir totalitarismo un por un, tantos como sistemas políticos ten habido, xa me dirá vostede. E que máis adiante, no punto 3, apoloxía do fascismo en calquera das súas formas. 4, ideoloxía fascista ou totalitaria. Eu non sei xa como explicarlo máis veces para entendelo aí. Remato dicindo, mire, non é necesario rizar tanto o rizo. As propostas son moi sinxelas, moi de entender. Instar a quen ten que modificar o Código Penal, que son as Cortes Parlamentarias, instalos desde aquí. Nos podíamoslo ter feito tamén a través, como di o señor do Bloque, lamento se a súa abstención, por unha excusa que, bueno, e cada un buscar súas, pero lamento neste caso, eu digo, a súa abstención. Instámolo. A través de quen? Pois a través de quen ten que cambiálo, que son os órganos, o órgano que ten, o órgano legislativo, as Cortes Xerais do Estado. E no demais, pois naquelas administracións públicas
naquelas administracións públicas que manexan diñeiro público e que reparten subvencións, pois que busquen a maneira de non financiar a estes grupos políticos que o que queren é botar abaixo o sistema de dereitos e liberdades que tanto nos costou conseguir a todos. Non é cuestión nin andar, que poderíamos, nin andar recurrindo ao pasado, nin andar coaquelo do e tú más. É tan sinxelo como de previr de cara ao futuro. E ese é o motivo, e ese é o espírito desta moción. Se o queren entender ben, e se non, pois eu non sei como explicarllelo mellor. Moi ben, rematado o debate desta moción, sométese a votación. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 14, que é unha moción de Democracia Ourensana relativa á eliminación das taxas emitidas pola pasada vaga de lumes. Ten a palabra a Democracia Ourensana. Tengo aquí el tema, que me qué pena. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Otra vez. Bueno, antes de empezar esta moción, voy a intentar ser rápido para no estar fuera de aquí. Todos me dijeron que había que acabar 2:30, 3. Me comentaban algunos compañeros. Bueno, total. Antes de nada tenemos que decir... Yo miré antes, yo tengo que irme antes de que os vayáis todos, por obligaciones que tengo. Pero si no, me quedaría media hora después sin problema. Bueno, antes de nada tengo que decir que esta semana no podemos olvidar, porque hay que decir todo, que se archivaba definitivamente el tema de la sentencia que había puesto Democracia Ourensana, un pleito que seguía vivo por aquí las aventuras, los aferes amorosos, por llamarlo así algo, de aquí del presidente de la Diputación, José Manuel Baltar, y quedaba definitivamente archivado por la audiencia. Obviamente, en Democracia Ourensana, lo que se dice básicamente en la sentencia es que se vienen a reconocer que esos hechos son ciertos, con lo cual la actitud es deplorable, sin embargo, se considera que no hay un delito penal. Y aquí quiero simplemente rescatar la diferencia con Estados Unidos. En Estados Unidos, mucha de la gente, ahora mismo sabemos que hay unos casos ha salido incluso en la revista Time como tema del año, por el tema de que efectivamente en Estados Unidos todavía no está nadie condenado, sin embargo ya a las personas que queda constatado que han hecho eso, el tema de acoso sexual y todo eso, pues obviamente son ya expulsados de sus empresas, totalmente repudiados. Fíjense la diferencia con lo que ha ocurrido aquí, es decir, esta persona, los jueces han considerado que no es delito penal lo que ha hecho, sin embargo sí, la sentencia viene a reconocer que los hechos son ciertos. De hecho, ahí están las grabaciones. Y ustedes, que es el Partido Popular, no echan a esta persona de su cargo. Ustedes lo arropan. Es la diferencia entre Estados Unidos y lo que está haciendo el Partido Popular con José Manuel Baltar. Aunque sale absuelto, los hechos son ciertos y ustedes lo arropan. Es decir, sigue siendo reprobable totalmente la actitud que hizo este señor. ¿Qué ocurre? Que yo pensaba si realmente esto va a ser bueno o malo, y yo digo, pues nosotros hasta creo que es bueno para Democracia Ourensana. ¿Por qué? Porque si la gente sabe que esos hechos son ciertos y que esta persona sigue en su cargo, quien lo tiene que echar en este caso ya no son los jueces, sino son los votantes en el año 2019. Y Plácido, dime tú cómo vas a salir de esta historia, porque en la Xunta os escapasteis porque la gente en la Xunta era otra historia, porque no votaba alcaldes. Pero ahora te digo yo, cada voto, cada persona que te vote a ti de alcalde es un voto que indirectamente va a José Manuel Baltar. La gente odia a José Manuel Baltar, prácticamente el 99% de la población. Es la persona más odiada de Ourense, ¿no? Es un tío repudiado. No conozco a nadie que hable bien de él. Porque mira que de mí, unos dicen que estoy todo y otros que no. Pero es que de todo el mundo habla mal de él. Entonces, cuando la gente sepa que el voto va para ti, pero que también es para él, ya me encargaré yo de hacer una campaña diciendo eso. Todos los que te voten a ti es voto para el indirecto. Eso va a tener un coste. Rite, despois do Cataluña extraño o que pasou en Cataluña. Bueno, eso por un lado que había que decirlo. Por otro lado, iba a decir, queridos telespectadores, a ver si me centro, que estoy en la Diputación, aunque yo realmente hablo más para la tele, y lo sabes, ¿verdad, Plácido? Bueno, por otro lado, vamos ya, antes de esta moción, no quiero alargarlo más, pero es que tengo que ponerle en contexto antes de hablar do que pasou co tema dos incendios e todo eso, non? Hoy sale aquí en la región como no, porque en la Voz de Galicia como en la región é realmente el periódico subvencionado, e aquí sale, é o que faltaba, que xa dixen eu fai pouco, aquí tiene, empresarios chinos sellan unha alianza comercial con la provincia, aí que está, e aquí está, Baltar cos chinos, faltaron os chinos, temos os americanos, que xa fixo a expedición ali dúas, veñen os chinos e agora os suevos, que lo de los suevos va a traer cola. Cándido, ¿sabes a cuánto va a salir lo de los suevos? Echa cuenta, esto va a ir a medio kilo. Divídelo entre 100 días de exposición, sale a 5.000 euros por día. Con 5.000 euros por día podías tener al mejor grupo de jazz de Europa todos los días tocando cada día en un sitio distinto. Y grupos distintos. O sea, es lo que demuestra lo que es los desatinos de este hombre.
Hacer una exposición técnica, que es para técnico, lo de los huevos, que es algo realmente técnico, de especialistas, y lo trae a Orense, porque obviamente ninguna provincia se le ocurre gastar el dinero en esa animalada, y hay hotéis, como fixo que a Volta Ciclista a España. Nunca la Vuelta Ciclista a España estuvo 4 días en una provincia, nunca en la historia. La trae él, y dices que esto va a relanzar la provincia. Bien, ese mismo año, 4 meses después, la provincia de Orense es la que menos crece en turismo de toda España. Ostras, ya me dirás tú los resultados que tiene este hombre. Decir también que también se está fraguando, a ver en lo que queda, lo que quiere hacer ahora, que quiere financiar a un piloto de rallies de Suzuki, a un piloto de rallies Suzuki, lo cual es redundante y una aberración, por lo siguiente. La gente toda del mundillo de los rallies ya conoce a Orense porque el rally de Orense es el más famoso de España. Entonces, hacer publicidad en el mundo de los rallies de Orense es absurdo y redundante, totalmente. Pues se va a gastar varios miles de euros, ya estaremos también encima de ese tema. Decir también que esta semana, y a él le encantará a Baltar, que es el hombre superlativo, que dice, la primera vez que se hace en Orense, la primera vez que presentamos los presupuestos. Bueno, pues ahora estarás contento, caray. Unos arquitectos de Londres acaban de dictaminar que el puente del Milenio no solo está entre las obras arquitectónicas modernas más feas del mundo, se votó que era el más feo. Entonces, coño, tú estarás contento. Y yo casi también lo pienso. Ya que dictaminan que estamos entre los más feos, es mejor ya que te pongan que es el más feo. Supongo que Baltar está contento porque nos da los más feos. Bueno, pues con todas estas historias, con todo lo que va a desbarrar con los sueldos, gastar y todo lo que despilfarra en la provincia y todo eso, lo que gastó hace poco con el periodo de la región, 2.700.000 euros de un archivo histórico. Por cierto, tenéis 20 días para contestar la demanda. Ya está la demanda ahora, tenéis en plazo 20 días hábiles, o sea que tranquilos. Hasta el 1 de febrero no tenéis que prestar la demanda. Tenéis que contestar la demanda, que es la mayor estafa de las mayores que ha habido en la provincia de Orense perpetrada por este hombre. Nos estafó a los orensanos 2.700.000 euros dando sobre el periodo de la región por algo que ya existía, porque el archivo histórico de la región ya está en la Biblioteca Pública Nacional, en la biblioteca de aquí, en la calle Concejo. Vale, pues nos estafó con 2.700.000. A ver a qué queda en el juzgado. Tenéis 20 días para contestar la demanda, que ya estáis, creo que, emplazados. Bien, pues con toda esta historia vamos un poco a contar lo que pasó. Debido a la siempre falta de programación para prevenir los incendios, una de las catástrofes que sufrimos en bucle cada cierto tiempo, y no se toman realmente medidas reales para atajar este tema. Total, que el 15 y 17 de octubre de este presente año tuvimos un golpe de los incendios realmente fuertísimo, y a la población, al ayuntamiento que más afectó, pues fue a Carballeda de Avia, que prácticamente afectó al 70% de la superficie. Bien, como ustedes saben, además esto ya sí que fue noticia, y es por lo que sale Orense, salió incluso en las televisiones nacionales, pues se le pasa a esta persona una factura para que pague los daños de la extinción, ¿no? Está privatizado realmente el tema del consorcio, que eso también es otro. O sea, la pregunta es la siguiente: ¿por qué el teatro principal nos cuesta 3.000 euros al día? Y también el Centro Cultural Marcos Valcárcel, 3.000 euros al día. El teatro principal, donde su ex es la gerente, es la que lleva el teatro principal, o sea, que seguramente se iban al acuerdo cuando hicieron de divorcio. Tranquila, que ya te dejamos un chollo de los mejores de la Diputación. Y le mete con un sueldo en torno a 4.000 euros líquidos al mes a una persona que es una inútil, la ex de él, porque, digo inútil porque lo que es medio no es opinable, porque genera unas pérdidas de 4.000 euros al mes. Ingresa en entradas un 2% de los gastos del teatro. Vaya genio de los negocios, o de la gestión, perdón. Bueno, pues una vez que hay eso, le llega una de las personas afectadas. O sea, tú imagínate cuando te has el tema de los incendios, que quede a casa totalmente calcinada, as túas propiedades, e que de repente che chega inde encima unha factura de 835 euros da Diputación por o tema dos gastos do tema da extinción dos incendios e todo eso, non? Entonces, claro, tú imagínate como queda esta persona. Ben, que ocurre? A partir de aquí, la Diputación de Orense, supongo que Pablo luego nos dirá, nos dice que ha sido un error y que errores cometemos todos, ¿no? Pero claro, oye, que cometáis esta bestial error que realmente esto deja a la persona por los suelos, ¿no? Que cometáis este error en lo que siempre está cacareando Provincia Inteligente, que es la mejor gestión y que además está todo informatizado, que esto no va más, que lo digas Provincia Inteligente, pues ya es realmente donde se ve que todo este hombre es una mentira, ¿vale? Pero, ¿qué ocurre? Que al cabo de unos días, cuando ya decís fue un error puntual, y errores pueden tener todos, ¿vale? De repente empiezan y le sale otra, aquí viene Antonio Judas Vázquez, y al cabo de una semana Manuel Alonso Vázquez, la misma historia, ¿vale? Entonces no estamos hablando ya de errores puntuales, estáis hablando realmente de que sois unas nulidades. ¿Qué ocurre? Esta persona realmente a la primera, corrígeme después si me equivoco, pues reconocéis el error y entonces esta persona no va a tener que o bien desembolso o se le abona el dinero, pero en la segunda os mantenéis en vuestros treces de que esa persona tiene que pagar y que no hay forma de pagarlo. Cuando realmente otros informes y realmente lo que te dice el sentido común y lo que dicen los expertos es que, como bien dicen en Carballeda de Avia,
el incendio en 3 días no se extinguió, porque siguió realmente habiendo ahí rescoldos, y entonces al final ellos consideran que hubo en torno a 10-15 días en que trataron totalmente de extinguirlo al 100%. Pero claro, solo 4 días después, sobre el 21 de octubre, se reaviva el incendio y eso afecta a la propiedad de esta persona, que es Manuel Alonso, y vosotros le cobráis, y ahora aquí sí que le denegáis realmente el error. Y decís, no es ningún error, lo tiene que pagar. Cuando realmente todo el mundo sabe, todos los expertos, yo no sé qué tipo de expertos tenéis vosotros en este consorcio privatizado, pero es que prácticamente nosotros hemos consultado incluso en alguna universidad, y lo que nos dicen es que es dificilísimo no encontrar una relación causa-efecto. ¿Cómo puedes decir que no hay relación 4 días después, cuando el Carballeda de Avia reconoce que durante 10 días tardaron en extinguirlo totalmente entre 10 y 15 días, y a los 4 días, es decir, 4 días después de la catástrofe, vosotros os queréis desmarcar? Entonces, ¿cómo no cubrís esto 4 días después de la catástrofe? ¿Solo 4 días después? Cuando realmente sí que cubrís lo que, por ejemplo, animaladas, como lo que vais a cubrir de querer financiarle a un tío que anda pilotando rallies. O lo de los suevos. O lo que yo decía el otro día, financiáis a gente que vive en Nueva York, le financiáis conciertos gratis en Orense. Oye, perdona, es al revés. El que se va a la emigración tiene que mandar dinero a la zona pobre. No, de la zona pobre le mandamos a los ricos. No hagáis la migración al revés. Entonces, por eso esto es realmente hiriente, porque una persona que va diciendo provincia inteligente, y quiere esquilmar aquí a los ciudadanos con estas historias, cuando no le pagamos esto. Claro, pero esto realmente tiene muchísimos más agravantes. Porque resulta que vosotros que negáis esta historia, explícame por qué, a ver, ¿por qué me lo negáis? Nosotros llevamos aquí una moción en la que vosotros no estáis de acuerdo en lo que nosotros aquí pedimos, pero explícamelo por qué. Tenemos aquí una historia en la que en el ayuntamiento de Ames, en donde está el Partido Popular presenta una moción. ¿Eres conocedor de eso o no? No eres conocedor, ¿verdad? Bueno, pues el Partido Popular presenta una moción en la que le está pidiendo a la Diputación lo mismo que hoy pedimos nosotros aquí y que tú, en principio, vais a denegar, como ya nos habéis dicho antes. Entonces, vosotros mismos estáis contradiciendo, porque el Partido Popular en otros concilios de Galicia está leyendo el mismo párrafo, que luego te leeré. Entonces, explícame, por favor, esa doble vara de medir que tenéis, ¿no? Nosotros pedimos, obviamente, que a estas personas se considere que esto ha sido una catástrofe, que entra dentro de la catástrofe de esos días, con lo cual no se le puede cobrar, no procede el pago de los 835 euros a una persona que encima que le destrozan las propiedades, que lle veña del bosque con estalerias, y, por supuesto, que se revise la ordenanza para que esto no os vuelva a ocurrir. Ya que no desbrozáis los caminos, no hicisteis o reísteis de nosotros cuando dijimos que había que abrir más cortafuegos y todo eso. Cuando no tomáis ninguna medida real, por lo menos no os cebéis con los vecinos cuando sufren la catástrofe. O sea, o mínimo que se pide é que non vos cebedes cos veciños cando a catástrofe. Despois, o diñeiro público, en caso de tirar diñeiro público por aí, está para tirar nestas cousas. Por exemplo, o mellor, imagínate que nos equivocamos con esta persona e que realmente o incendio non forma parte desa cadena de incendios. Pois non importa, decir, o diñeiro público mellor está para equivocarse, en caso de nos equivocáramos, en temas como este. En temas que os te podes equivocar. No, vosotros preferís equivocaros en temas como lo de los suevos y todas estas tonterías que gastáis dinero, que gastáis 3.000 euros al día en el teatro principal. Es decir, en el teatro principal gastáis casi 4 veces más que lo que le queréis cobrar a ese vecino de Carballeda de Avia. Pero no te olvides, es que en Carballeda de Avia es donde realmente vosotros no aparecisteis por allí hasta 4 días después de los incendios. Y ni siquiera fuisteis al entierro de la persona que murió en Orense por esos entierros. O sea que realmente la cosa trae cola, trae agravante. Nada más una primera intervención. Venega. Perdón, Moitas gracias, señor presidente. Fai algo máis dun ano se aprobaba a ordenanza fiscal xeral de contribucións especiais do Servicio de Intervención en Emerxencias do Consorcio Provincial. Aí definíase o feito impoñible, que non estará suxeitos ao pagamento das taxas, por exemplo, no artigo 3b, os servicios que se presten en beneficio da Generalidade da Veciñanza. Definíase tamén algunha exención. Estamos, pois, diante dunha ordenanza que definía en que casos e a quen se de aplicación responder da obriga tributaria. Nós consideramos, pois, varias cousas. En primeiro lugar, que as normativas e tamén as ordenanzas de precios públicos deben estar ao servicio da xente, non ao revés. Cando resultan
que producen resultados aberrantes, é preciso cambialas. Resulta evidente que podemos constatar que un resultado aberrante que a unha persona que lle arde a casa, que é un dos bens máis preciados, pois se deixamos aparte o que é a vida propia ou a vida dos familiares de cualquier galego, que os servicios de emerxencia encima lle intenten ou pretendan cobrarlle por intentar salvala. Tamén, en segundo lugar, pensamos que os servicios de emerxencia e os parques municipais de bombeiros son un servicio público que os cidadáns e cidadás mantemos cos nosos impostos, tanto a través das achegas da Xunta, da Diputación, no noso caso, de concellos de menos de 20.000 habitantes e dos concellos de máis de 20.000. Compartimos a necesidade de que existan precios públicos para a prestación deste servicio, pero para supostos moi tasados, actuacións en accidentes de circulación, cando os responsables civis sexan as aseguradoras, mesmo para vivendas, cando existan seguros, para actuacións en rescates de animais domésticos, apertura de domicilios, etc. A ninguén se lle escapa que en ningún caso é equiparable a actuación de servicio de emerxencias para rescatar un gato, por exemplo, no que nos parece comprensible que se devenga unha contraprestación económica coa actuación dos bombeiros cando se está en perigo a vivenda habitual ou a propia vida das persoas. Un incendio nunha vivenda é un problema non só para os afectados, senón tamén pode devir nun problema de orde pública, xa que pode afectar a vivendas e bens públicos e privados e mesmo a vida de terceiras persoas. Que mensaxe estamos a trasladar aos ourensás e ourensás con esta actuación para cando non se vexan, ou cando se vexan, mellor dito, nunha situación así? Que cando vexan que a cousa se lle pon fea, mellor non chamen aos bombeiros que ademais de perder a casa van ter que pagar, e que, polo tanto, poñan en perigo unha aldea inteira. Desde o BNG xa denunciamos no seu día a situación de discriminación que sufren os cidadás en función do lugar de residencia ou do lugar do que sufra unha emerxencia, xa que existen gran disparidade das ordenanzas nas que se cobran non só contías, senón conceptos moi diferentes. Daí que propuxéramos rematar con ese disparate e establecer un precio público e conceptos unificados para todo o territorio. En todo caso, que existise unha serie de prestacións derivadas de sinistros e emerxencias, como que se suscita neste caso, que se consideren cubertas polos impostos que todos e todas pagamos. Non nos parece de recibo engadirlle outra carga máis a que acaba de sufrir unha desgraza como pode ser perder a súa vivenda. E, polo tanto, propoñemos trasladarlle á Xunta a necesidade de establecer criterios comúns para todo o territorio e, en todo caso, subsidiariamente, mentras isto non aconteza, acometer unha revisión en profundidade desta ordenanza para adecuala á realidade social que atende e dotala de equidade, xusticia e casi, diría que de sentido común. E, finalmente, para que neste caso concreto os servicios xurídicos busquen algunha fórmula que permita definitivamente a excepción do pago a este cidadán. Nos, en principio, vamos a votar a favor desta iniciativa. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Sobre a xestión directa do Consorcio de Incendios e Salvamento xa temos debatido aquí en varias ocasións e é pública cal é a nosa postura acerca da xestión directa do mesmo. Sobre a existencia dunha ordenanza reguladora dunha taxa por prestación de servicio, non confundir, porque se mencionou aquí, coa contribución especial que se lle cobra ou que se lle pasa á patronal dos seguros e, como escoitei, sobre iso pódese discutir acerca da súa conveniencia ou non, incluso acerca da regulación da mesma e dos supostos tanto de bonificacións como de exencións contemplados na mesma. Pero o que nos trae aquí a moción é, agora vexo que un caso concreto, eu pensei que era máis, porque ao ler a mesma falábase de que se enviou a algúns veciños, entendo que foi a un, en todo caso xa nos rectificarán, xa nos aclararán esta cuestión, entendía que fora a máis veciños pola vaga de lumes. Lida a ordenanza, é certo que hai unha exención, no capítulo, creo que no 3b, do que fala que non estarán suxeitos ao pagamento da taxa os servicios que se presten en beneficio de xeneralidade da veciñanza ou dunha parte considerable desta, tales como os casos, os prestados nos casos de catástrofe ou calamidade pública oficialmente declarada. Ben, eu digo isto porque non me gusta facer demagoxia con unha cuestión de calamidade pública como foi esta.
e con danos persoais. Entón, estamos falando dun caso concreto, entendo eu. E nós, o noso grupo, o que quere saber e queremos que sexa a través de informes técnicos, porque eu non son quen ou me declarome incapaz para determinar se hai unha relación de causa e efecto entre a vaga de lumes e o incendio deste ben en concreto. E aclárome. Porque, e pedirei neste caso un informe ao secretario, porque no caso de que exista esta taxa ben liquidada, se non estaríamos cometendo algún tipo de prevaricación por eximir a unha persoa de non cobrar desta taxa e a outras persoas as que tamén lles arderon as súas casas noutros lugares da xeografía ourensá e tamén atendidos polo consorcio, se lles cobrou esta ordenanza. Estaríamos sendo inxustos e eu non sei rayando en situacións cercanas ao delito. Por iso eu quería, antes de votarmos, que o secretario nos poda aclarar este extremo. É dicir, si entendo que hai esta relación causa-efecto entre a vaga de lumes e a ordenanza en sí mesmo, eu entendo que isto, e doulle razón a moción que di aquí a Democracia Ourensana, pedir ao presidente da Diputación de Ourense que isto ao Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento a que proceda a anulación da liquidación das tasas emitidas polas intervencións durante a vaga de lumes. Eu a isto doulle razón, entendo que é así, durante as vagas de lumes, está contemplado na exención e, polo tanto, non se pode liquidar unha tasa por este servicio. A nosa dúbida, antes de votar, e que queremos que nos aclare, é se isto corresponde realmente, porque non é un tema menor, se corresponde realmente coa vaga de lumes ou non. Eu non son quen, nin creo que os meus compañeiros, para determinarlo, porque non somos técnicos. Gústame que haxa un informe técnico que me diga que decisión imos tomar. Despois, con respecto ao segundo punto, home, é que é imposible non estar de acordo tamén, porque pedirlle ao presidente da Diputación de Ourense que isto ao Consorcio Provincial de Incendios que estudie se é necesaria a reforma do lanzo fiscal regulador das tasas de intervención contra incendios a fin de que nos apliquen ante a vaga de lumes, eu creo que como non vamos a estar de acordo de que se estudie isto. Ahora ben, e volvo, indo ao caso concreto, a este caso concreto, que eu xa digo, á vista da moción pensei que eran máis, nós o que queremos saber para a hora de votar é que se nos aclare estas dúas circunstancias. Unha, se hai unha relación causal coa vaga de lumes, que entonces entendemos que ten que estar exento, e segundo, non sendo así, en que responsabilidade incurrimos nós á hora de votar para eximir a un contribuinte dunha tasa que noutros casos aplicou. É o que nós queremos saber a hora de votar. Sin entrar noutras consideracións que xa digo que a nosa postura con respecto a esta vaga de lumes xa foi exposta aquí, cando foi da moción que se tratou, do tema de Carballá de Avia xa falamos ampliamente tamén, e do tema do Consorcio Provincial de Incendios tamén xa se debateu aquí e a nosa postura xa está clara o mesmo, só ao respecto. Temos que ten que ser un servicio de xestión directa polas características do mesmo. E tamén o dixemos daquela pola seguridade xurídica do mesmo. Moitas gracias. Moi ben, doulle a palabra ao Grupo Popular e despois, se lle parece, pedimos ao secretario que se manifeste ante a súa petición. Ten a palabra o Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, vou a ser breve na miña intervención, breve pero conciso, señores de Democracia Ourensana, porque non vou dedicar máis que o tempo xusto por desmontar unha moción que non ten outro cualificativo que mentira. Sí, señores, mentira. Así de sinxelo yo digo. Porque ningún veciño recibiu ningunha tasa, así se chama, non factura, tasa, polos incendios acontecidos na vaga de lumes que afectou a Ourense os días 15, 16 e 17 de outubro. Dramáticas xornadas nas que se declarou a situación 2 nesta provincia pola proximidade do lume a un gran número de zonas habitadas.
Saben cal é a verdade de toda esa retaíla de mentiras das que falan na súa moción, que, por certo, falan de tasas, que se enviaron tasas ás casas afectadas, tasas, unha. Vou a desmontar a mentira. O día 21 de outubro, ás 4:59 da mañá, foi solicitada a intervención dos bombeiros do Parque Comarcal do Carballiño Ribeiro por o 112 na localidade de Sá. Ali trasladouse unha dotación composta por 2 vehículos e 4 bombeiros. Tamén estaba o GES de Avión e o GES de Ribadavia, que concluíron as labores de extinción do lume 3 horas despois. Esta intervención foi cualificada polos bombeiros como unha actuación ordinaria. E non o digo eu, señor Fraga Cibeira, díxome a vostede porque vostede me falou dos informes, senón que non o digo eu. Din os informes redactados polos técnicos. Estes que teño na man, se alguén lles interesa, podo llos pasar. É dicir, un incendio que nada tivo que ver coa vaga de lumes ocorrida 5 días antes. Voulle a ser breve, resumindo un pouquiño algunha parte delas. Este informe é do xefe dos bombeiros, porque supónse que os bombeiros son os que saben. Os compañeros de Democracia Orensana son todólogos, saben de todo. En relación á cuestión que obedece este informe, expresamente preguntado polo xerente do Consorcio de Ourense, destaco a data de intervención ás 4:59 do día 21 de outubro, entendendo-a fora do contexto e situación vividas os días 15, 16 e 17, é dicir, non producíndose na identificada como vaga de lumes. Ese mismo día 5 de decembro, o xerente do consorcio, funcionario, por certo, emite este informe. A vista da revisión do cotexo de toda a argumentación anteriormente citada, primeiro, poñer de manifesto que o citado sinistro non se produxo na temporalidade da vaga de lume, que asolou a provincia, e concretamente a comarca de o Carballiño Ribeiro, que, como é sabido, deuse por rematada oficialmente o luns 16 de outubro de 2017. Polo tanto, as causas do incidente non son imputables ao episodio mencionado. Revisados os datos relativos á titularidade da vivenda, que figuran no parte de intervención literal emitido pola empresa, detectouse que estes non son totalmente correctos, concretamente os que atinxen a identidade do suxeito pasivo, procedendo, por tanto, dende esta xerencia a corrixir de inmediato tal extremo, dando conta ao Servizo de Recadación da Diputación Provincial para que rectifique a notificación cursada e se tramite a nova liquidación. Isto foi o día 5 de decembro. O día 12 de decembro se nos remite outro informe, que non o vou ler todo, pero si unha parte e a vou a pasar agora, que pon: en relación á cuestión a que obedece este informe, expresamente preguntado polo xerente do Consorcio de Ourense, destaco, por un lado, a data de intervención 2017-185 ás 4:59 do día 21 de outubro, entendendo fora do contexto e situación vivida os días 15, 16 e 17, é dicir, non producíndose na identificada como vaga de lumes. Por tanto, a que se o orixe se obedecese á situación descrita, deberíamos ter a constancia delo sen que transcorrese un período de tempo entre ambos os dous sucesos, destacando ademais a ubicación do foco do incendio confinado nun galpón anexo a unha vivenda, non sendo neste caso consecuencia da vaga de lumes. Determinado isto, unha vez visitado o lugar de intervención e valorando a realidade física do galpón e da vivenda, sen observar técnicamente ningún indicio de posibilidade de propagación ao interior do inmoble. Por favor, podes pasar isto ali ao señor Fraga Cibeira, que foi que nos pediu. Se lles interesan os outros, os paso. Ramiro, non lle interesa? Non. Ah, vale, a usted xa... A usted non lles interesa.
Esta intervención foi cualificada polos bombeiros como actuación ordinaria, e non o digo eu, di nos informes que lle acabo de ler. É dicir, un incendio que nada tivo que ver coa vaga de lumes ocorrida 5 días antes. A hora de emitir a correspondente taxa, produciuse un erro de identificación da parcela afectada en consecuencia do seu propietario. Un erro administrativo rapidamente reconvertido en mentiras e descualificacións gratuitas nas redes sociais e aproveitado por vostedes sen o máis mínimo rubor. Algún lle dixen, Armando, estáste columpiando. Unha vez que nos percatamos deste feito, procedimos a subsanalo e mesmo chamei persoalmente ao afectado, por certo, Armando, que fixo a denuncia nas redes sociais, expresei as miñas desculpas pola situación xerada e automáticamente anulouse a taxa emitida, ao ser un feito demostrable o erro da identificación. Iso foi todo, señores de Democracia Ourensana. Unha intervención ordinaria dos bombeiros, case que unha semana despois da vaga de lumes, cun erro de identificación da persoa a que se lle prestou o servizo, a conseguinte anulación da taxa que se emitiu e, claro está, a emisión da taxa correcta. Non hai caso, señores. O único que hai é un xeito deplorable de facer política, sen rigor algún, sen reparos, con mentiras como esta, coa única procura de desprestixiar, como sexa, o traballo deste goberno provincial e da institución. Até resulta inconcebible que me falen a min de descoñecemento profundo da propia ordenancia do Consorcio. Vostedes, señores de Democracia Ourensana, sí que amosan un profundo, pero tamén gravísimo, descoñecemento do funcionamento desta institución. Mesmo do mundo das redes sociais, dando veracidade a comentarios, sen facer a máis mínima reflexión e deixándose levar por un afán populista e electoralista. O señor Armando publicou no Facebook, no seu Facebook ao día seguinte, compartiu eso que tal, eu supoño que ese día que il xa compartiu xa falaría cos expertos da universidade, e claro, o sábado pola noite, ás 11 da noite, vostede xa chamou a todos esos expertos os que fala. Vostede é un fenómeno. Nada máis por agora, moitas gracias. Procede que, por parte do secretario, dado que foi así plantexado polo vocero do Grupo Socialista, e antes de iniciar a segunda quenda de intervencións, se clarexe a cuestión que elevou o voceiro. Bien, buenos días. Vamos a ver, creo que eran dos cuestiones. La primera era si resultaría legal o no anular la liquidación de ese recibo. Vamos a ver, en principio, aquí hay una tasa en la que hay un hecho imponible, que es la realización de la actuación de extinción del incendio. Hay un supuesto de no sujeción, no es propiamente una exención, que está regulado en la ordenanza, que es en el artículo 2.3, los supuestos de actuación en catástrofes o calamidades de carácter general. Y, en principio, como ha explicado el diputado delegado de Cooperación, la Diputación, que actúa por delegación del consorcio como órgano de gestión tributaria, formuló una liquidación a partir de un informe del gerente en el cual se hacía constar que se había producido una actuación que correspondía a ese hecho imponible. La cuestión es puramente fáctica. Es decir, la cuestión sería determinar si ese incendio formó parte de una catástrofe o calamidad pública general, o si ese incendio es un incendio aislado y tiene que tener el mismo tratamiento que los demás. En principio, lo que hay en el expediente es un informe de gerencia apoyado en unas declaraciones del propio Servicio de Bomberos que parte de considerar eso como un incendio fuera del contexto del incendio general forestal, y que además acabo de oír pues que incluso la propia ubicación, que se produce dentro de un galpón y que estaba de alguna manera aislado del entorno y que no parezco decir que no es verosímil que ese incendio se produjera, digamos, por contagio o por propagación de otro incendio, ¿no? Ahora, es una cuestión fáctica. Lo que se ha mandado es una notificación de una liquidación que yo creo que por las fechas en que se envió todavía ni siquiera será firme en vía administrativa, que es perfectamente recurrible por parte del interesado. Lo que quiero decir es que esta cuestión fáctica, donde hay que discutirla, es en el marco de un procedimiento administrativo a través de un método que es el propio procedimiento administrativo. Y no puedo decirle mucho más porque es que además es un expediente en el que yo no he intervenido. El expediente corresponde al Servicio de Gestión Tributaria y Recaudación, y concretamente al área de Tesorería.
Yo sí intervine en su momento, porque era secretario del consorcio, en la tramitación de esta ordenanza fiscal. Fue casi lo último que hice antes de irme al consorcio, pero lo que es en el expediente concreto, pues no tuve intervención. Y no sé si había una segunda cuestión. Bueno, se habló... Vamos a responder. Evidentemente, insisto, si todo es como en principio hay que presumir que es como ha dicho el gerente del consorcio, que es lo que tenemos en el expediente, es decir, presumiendo que eso es correcto, y digo presumiendo, pues juris tantum, es decir, todo admite prueba en contrario, presumiendo que sea correcto, evidentemente estaríamos ante una ilegalidad. No sé decirle si una prevaricación. La prevaricación es un tipo penal que se reserva para ilegalidades particularmente graves. Pero bueno, desde luego que ante una ilegalidad, evidentemente sí. Estaríamos ante un acto ilegal, ante un trato discriminatorio que no estaría justificado. Eso es evidente. Muchas gracias, señor secretario. Iniciamos la segunda quenda de intervención. Tiene la palabra Democracia Orensana. Sí, gracias. Vamos a ver, habla de pudor hacia nosotros. La persona del Partido Popular, hay que tener valor. ¿Me puedes decir, por favor, quién es el encargado del parque del consorcio? ¿Me puedes decir qué lazos tiene el encargado del parque del consorcio? ¿Sabes quién es? ¿Qué lazos tiene? ¿Me podrías confirmar en tu siguiente intervención si es o no el hijo de la empresa concesionaria? O sea, está todo relacionado, lo que hacéis en el PP enchufando a la gente, y nos vienes a hablar a nosotros de que tenemos poco pudor. ¿Se puede tener más cara? ¿Me puedes confirmar si esto que digo yo es cierto? Y, perdona, escucha, ya que nos dices que tenemos poco pudor, deberías un poco atender cuando estamos en la conversación, debatiendo, ¿o no? Nos critica que estamos en las redes sociales, está con WhatsApp ahí. Pues vaya persona, ¿no? Entonces, confírmame eso. Nos habla de que tenemos poco pudor. Nosotros, dime por favor si la persona, el encargado del parque del consorcio, eso no es hijo de la empresa concesionaria. Qué casualidad. Somos más listos, ¿verdad? Siguiente tema. Me dice que nosotros no tenemos ni idea, que no sabemos ni cómo funciona esto. Oye, perdona, Pablo, tú moita idea tampouco tes? Perdona, tú moita idea tampouco tes cando tes que leer todo, que tú veches que leer todo. Non levantaches a vista dos papeles, ni o sabes de memoria. Entón, moito tampouco sabes tú. Unha persona que ten que chegar aquí e empezar a leer todo o que lee, moito tampouco deber saber, non? Mira, la historia é a seguinte. Vosotros aquí, explícame también que tu segunda decisión no hiciste lo siguiente. Aquí se está pidiendo, por ejemplo, en una instancia que se hace, ¿no?, en que se le pide en un ayuntamiento, y que resulta que vosotros, el Partido Popular, también hacéis esta misma reclamación. Pedís que, por favor, se implique en el cofinanciamiento de las actuaciones de los daños reparados por los incendios, que se cofinancie. Entonces, el Partido Popular pide esto en un ayuntamiento de Coruña, y ahora vosotros aquí lo negáis. ¿Me podéis explicar esto? ¿Por qué lo hacéis en Coruña y aquí no? Siguiente tema. Tú cuando ves a una persona, a un tipo, que le pega un tiro en la cabeza, tú esperas a que venga el forense para saber de qué morreu o tipo. O sea, a maioría, vamos a ver, lo que estamos dicindo é que esa es una forma vosotros de escabulliros debido a que quedasteis fatal. Primero cometéis el error de mandárselo a quien no es. Luego mandáis el otro y quedáis tan mal que tenéis el valor de decir que no tenía, de que esto de aquí no tenía que ver con la línea de incendios que hubo en los días anteriores. Pero a mí lo que realmente me llama la atención es que lo normal, y dime por qué no se hace eso, es que se le cobra a la empresa de seguro. Si esa no, se le empresa el tema de seguro que se encargue, non tens que cobrar a xente. No momento que a empresa de seguro, esa persona non teña seguro, pues si hay una duda razonable, aquí es donde se debe utilizar el dinero público, cuando hay una duda razonable. Y nosotros que creemos que si en los últimos 6 años hemos sufrido, precisamente en ese pueblo, en esa zona, en ese ayuntamiento, la mayor ola de incendios de casi la última década, pues hombre, en una duda razonable es para donde realmente sí puede estar el dinero público. Pero desde luego, el dinero público no está para financiarle a un tipo a ver la paranoia de los huevos. Y ya que es una diferencia que te quiero decir, y te voy a poner aquí para que veas, o lo pongo en la siguiente intervención, para que veas la diferencia está el dinero público. Es decir, nosotros no le vamos a llorar el dinero a que se gasten 800 euros de dinero público en pagarle a una persona en la que está la duda de si realmente fue de los incendios, de la ola de incendios, o si fue provocado por él. Es decir, nosotros ahí 800 euros no le vamos a llorar el dinero. Nosotros lo que le lloramos el dinero es a 500.000 euros para que este de aquí aparezca, y lo voy a poner aquí ahora en psicofonía, tranquilo que no lleva mucho tiempo, para que os quiero dar un dato sobre este tema. Realmente por eso quisiera poner en contexto de cómo se despilfarra el dinero en esta Diputación en relación después a donde sí realmente aquí hay que pagar. Es decir, el dinero público no está para pagar 3.000 euros de actuaciones de teatros cada día en el teatro principal. El dinero público está para cuando tenemos en Galicia el mayor oleada de incendios en los últimos 10 años, pues en Orense, cuando le toca a un vecino, si hay una duda razonable, si hay diversidad de opiniones, y te digo que nosotros hemos consultado, pues entonces el dinero público no importa tirar 800 euros. Lo que nosotros vemos
vemos mal es cada día, ahora mismo, 3.000 euros al teatro principal para que una persona vaya a ver teatro. Hombre, a cualquier sociedad que le digas, nosotros el dinero público lo utilizamos para ver el teatro, para ver actuaciones musicales o para exposiciones de los huevos a los que no va nadie. Sin embargo, si alguien tiene un incendio, a ese tío lo masacramos, dirán, ustedes tienen la jerarquía de valores la tienen al revés. Y es realmente lo que va esta moción. Te voy a poner aquí un dato para que veas, para que ponía en contexto ese tema. Esto es de la Televisión de Galicia, al loro, A ver se aparece. Ourense acaba de abrir ao público unha exposición monográfica sobre os suevos que fundaron na Galaequia do século V, o primeiro reino medieval do Occidente. A mostra reúne obras procedentes de 10 países. Xoias de princesas suevas, reliquias, documentos e así ata 262 pezas. Vale, bueno, pues esta noticia sigue ahí y la siguiente noticia es esta, al cabo de 40 segundos. Eso es lo veremos en la exposición. Poderá visitarse en 3 espazos da cidade ata marzo e para afondar na historia dos suevos hai un catálogo elaborado por 60 especialistas. Vale, ahora viene la siguiente noticia. En Ourense o Nadal ten nome propio, o do escultor Arturo Baltar. O Belén que comezou a construir aí xa medio século conta na actualidade con máis dun milleiro de pezas, figuras en barro cocido que recrean as tradicións. Después de la noticia de los suevos, que dura un minuto, hablan del Belén de Baltar, fíjate qué premonitorio, hablan del Belén de Baltar, y además creo que lo pusieron un día antes de que falleciera el escultor. Qué curioso. Bueno, pues la noticia del Belén de Baltar duró 2 minutos, y la de los suevos 50 segundos. Fíjate, o sea, un gasto de $500,000 de euros, un gasto de $500,000 de euros que va a tener, y en la TVG, que ya tiene poca audiencia, le dedican 50 segundos. Y al Belén de Baltar, que lo vamos a tener todos los años, le dedicaron 2 minutos de lo que es de difusión. Y la de los suevos, que Poano xa non está aquí, $500,000 de euros para 50 segundos. Así se tira el dinero. Bueno, pues cualquier persona pone el grito en el cielo porque este megalómano gaste $500,000 de euros en lo de los suevos. Ahora, que nosotros le cobremos 835 euros por el tema de apagar un incendio, es lo que realmente es una aberración en una sociedad que si quieres ir a un concierto de acordeón, cuando en Nueva York lo tienes que pagar, aquí es gratis. Mira, la gente no quiere ir gratis a conciertos de acordeón. La gente quiere que cuando tiene una catástrofe, lo público le rescate. Para eso está el dinero público. Para eso está el dinero público. Y si no lo ves, si tú realmente prefieres gastar dinero en los suevos o prefieres gastar el dinero en el teatro principal, es que realmente tienes un problema de cómo establece las prioridades, y por eso en Cataluña os pasó lo que pasó. ¿Qué más puedo decir aquí? Nada, esperaremos a ver si me contestas, por favor, entonces a nosotros, que nos dices que tenemos poco pudor, Democracia Sana, por presentar esta moción. Explícame, por favor, la relación, el vínculo de familiaridad de esa persona que está en este parque privatizado y que además es hijo de la empresa concesionaria. Explícamelo. BNG, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Dúas cousas. A primeira, que desde o meu punto de vista ten certa gravedade, refiérese precisamente ao que nos acaba de decir o señor Pablo Pérez a respecto destes informes. En primeiro lugar, aclararlle que eu estaba moi atento á súa explicación cando estaba facendo referencia a ese informe e que leo os seus informes, os que me dá, con especial atención, co cual agradecerelle que mo faga chegar tamén, neste caso en concreto. Pero en todo caso, sí que me parece grave, porque deducindo a súa intervención que estes informes xa estaban antes da comisión informativa. Un díceme que do día 5 de decembro, o outro non me quedei ca data, pero en todo caso vostede tiña algún tipo de información na comisión informativa e confírmase na cita textual que acaba de facer de vostede mismo cando lle decía ao señor Armando que se estaba columpiando. Entón, pareceme grave que se oculte algunha información ou que se reserve, neste caso, sendo generosos, para este debate, como unha carta na manga, cando era unha información relevante naquele momento, para poder facernos unha idea do que estábamos a tratar e poder facernos unha composición de lugar clara a respecto de cual era a situación real e traer aquí un debate máis clarificado. Co cual insisto en que me parece un tema relativamente ou bastante grave que se oculte ese tipo de información. Despois,
Con respecto ao punto en concreto, volvo a recordar, e como reflexión general, que nos pensamos que se debe revisar esta ordenanza na que se recaudan 40.000 euros anuales dun total de 3,6 millóns de euros que ten de orzamento o consorcio. Cando estamos a referirnos, como xa se insistiu varias veces, de situacións que son de desastres personales, que afectan a bens de cidadáns e cidadas de Ourense. Desde o noso punto de vista, non se pode, xa dixen tamén na primeira intervención, nin se debe penalizar doblemente as persoas que, ademais da desgracia de perder o patrimonio, ou parte del teñen que facer fronte ao pago dunhas cantidades que en moitos casos non poden asumir ou non ter diñeiro para facelo e moito menos ter suscrito un seguro. E cuidamos que na situación actual, nun país onde só queda xente maior no rural, que cobra unha pensión cativa, que as pensións da nosa provincia, como digo, son as máis baixas do Estado, sería oportuno, pois, en todo caso, ampliar as causas de exencións. E nós volvemos a propoñer que se revise a ordenanza. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista, cando queira. Perdón, moitas gracias de novo. Nos a tenor dos informes e a tenor da resposta perdón. Digo, nos a tenor dos informes e a tenor do informe do secretario, desde logo, non podemos votar a favor do punto número 1 da moción, porque estaríamos incurrindo nunha ilegalidade e non só iso, estaríamos discriminando a outras persoas as que tamén lles arderon as súas casas ou os seus bens e tuveron que pagar unha taxa maior ou máis pequena que esta. Non descoñezo as circunstancias persoais, tanto deste persoa de Carballeda de Avia como das outras que estén aplicado. Na ordenanza tamén hai unha bonificación, unha exención, tamén para aquelas persoas que carecen de recursos, se non lembro mal. E digo que non podemos votar a favor deste punto. Si estaríamos de acordo en que o mellor é necesario, a vista do aquí exposto e a vista do sucedido, é de darlle unha volta á ordenanza para intentar aquilatar estas situacións. Pero xa digo, e digo isto, dillo quen foi 12 anos alcalde e de alguna maneira ten que apelar ao sentido da responsabilidade. Ya non me gusta, quizás por eso, por ser 12 anos, ter responsabilidades de goberno durante 12 anos, e aparte porque lle enseñaron tamén aún na casa, non me gusta, e non vou caer niso, en facer demagoxia ou aproveitamento político de desgracias que lle poidan suceder a calquera, que ninguén está libre diso. Eso sí, teño que lle dar a enhoraboa á democracia ourensana pola coñecemento e pola implantación que ten nun concello como a Carballeda de Avia. Se non fose porque temos ali un alcalde con alcaldía moi ben implantada, eu temería, pois, porque poidan ter ali algún concelleiro ou unha concelleira a tenor da información que demostran ter nesta moción. Moitas gracias. Grupo Popular, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Por orden, señor Rodríguez Suárez, os informes emitíronse ese día, a mí non me chegaron ese día. De todas maneiras, dicirlle co señor de Barbas que presidiu a Comisión de Cooperación non era eu. Entonces non estiven, nese momento non me acordo se os tiña ou non os tiña, pero eu non estiven, creo que era o señor Fernández. Señor Morgacio Nesana, volveme vostede co de Ames. Gracias, a máis pola súa insistencia. Nótase que os de Ames do Partido Popular están na oposición, igual que a vostedes. E por ese camiño nunca gobernarán. Non abres moito a boca. Vamos a ver. Outra cuestión. O proceso de selección do personal foi un proceso público e estivo fiscalizado hasta incluso polos xulgados. E saliu todo perfecto. Punto. Teño aquí anotado tamén, vexo que lle interesa moito o tema cando fala de todo e lle dedica a isto un minutiño. Quer dizer, remítome á intervención anterior, todo o que dixen teño razón en todos os calificativos que lle puxen. Vamos a ver, señor Fraga Cibeira, no que se refería á reformular a ordenanza reguladora do fiscal, pois pode propoñer vostede no pleno do consorcio, poderánse falar. Eu creo que é unha ordenanza bastante completa,
e despois lle explicarei algunha das novedades que fixemos na ordenanza cando se redactou, pensando no beneficio de todos os veciños, pero, bueno, xa se sabe aquí que non todo está sempre ben feito, ben fixado. Evidentemente, esta taxa que se emitiu correctamente e dun incendio ordinario ten opción de recurso. Bueno, é absolutamente lamentable a falta de rigor coa que falan. Onde están esas tasas que din vostedes que se pasaron? Vostedes falan na moción de tasas, sí ou non? Non, tasas. 2, non? 3, 4, vostedes dixeron non. Polos lume ningunha. É error unha tasa. Imagínese vostede que por un caso, que pode pasar, que se houbera mandado unha tasa a unha casa afectada polo incendio. Unha tasa. Tan complicado é antes de facer este espectáculo denigrante e facer o que fixeron vostedes. Menos mal que a xente xa os coñece e xa sabe do que son capaces, porque, sí señor, tan difícil era dicir, oye, creo que vos equivocastes, punto, porque ademais é un procedimiento regulado total e absolutamente onde non hai intervención política algunha. E a maioría da xente que está aí ten responsabilidade de goberno e sábeo. Mire, por datos non vai a ser para desmontarlle toda esta patraña de mentiras. Logo da vaga de lumes dos días, e vou ler, porque o que lee ten menos ocios equivocarse. E vostede nunca lee. Logo da vaga de lumes do 15 e 16 e 17 de outubro con situación 2 na provincia, as actuacións polas que se cobraron taxas nos 4 parques comarcais foron unha escarcelación e un incendio nunha nave na Limia, 2 aperturas de vivendas con intervención do Parque Comarcal de Verín, 0 actuacións no Parque de Valdeorras e un incendio en Sá, coa intervención do Parque Carballiño Ribeiro, e que deu lugar á confusión da que xa lle dei conta. Estou seguro de que a ninguén lle queda a máis mínima duda de que estamos ante unha gravísima e rexeitable manipulación da verdade. Sobre todo porque se está a xogar co drama de todas aquelas persoas que perderon os seus bens e mesmo a vida naqueles incendios. Señores de Democracia Ourensana, non imos retirar ningunha tasa pola vaga de lumes porque non se emitiu ningunha tasa. E non imos reformar unha ordenanza que xa contempla casos como os acontecidos, a non ser que, unha vez proposta a reforma no Consorcio de Incendios, se chega á conclusión da necesidade. O que non alcanzo a comprender é que, estando ben claro, como falou o señor secretario, o contido do artigo 2 apartado 3b, vostedes cheguen hasta este extremo. Para o público en xeral, quero subliñar, como xa se falou, que este artigo di que non estarán suxeitas as tasas os servizos que se presten en beneficio da generalidade da veciñanza ou dunha parte considerable desta, tales como os prestados nos casos de catástrofe ou calamidade pública oficialmente declarada. Lea a ordenanza. A aplicación das tasas é un procedimento, teño aquí, se quere. A aplicación das tasas é un procedimento regulado, tal e como sinala o artigo 8 da ordenanza fiscal, onde non cabe lugar a intervención política nunca. O que pasa que vostedes, xa vexo o día que chegan a gobernar, van a actuar con unha discrecionalidade total, non se vai dar o caso, porque xa vexo que vostedes van a beneficio dos seus. As tasas do Consorcio Provincial de Incendios e Salvamento de Ourense son similares ás de todos os consorcios existentes en Galicia, sexa cal sexa o tipo de xestión do servicio. Reformouse incluso o cobro por tasa de quilometraxe para non penalizar a aqueles veciños que teñen o servicio máis lonxe, e nesto sí que fomos os primeiros en aplicalo en Galicia. Explícolle que é iso de penalizar por kilómetro? Sí, bueno, lea usted que ten tempo. Como demagogos que son, quero subliñar que hai aproximadamente un ano o Pleno do Consorcio debatiu esta ordenanza fiscal, pero vostedes non dixeron nada e non aportaron nada. E agora fagolles unha pregunta, xa está respondida, pero bueno, vou non reiterar. Que pasaría se cos informes por riba da mesa e sabendo que foi unha actuación ordinaria non se pasa a taxa correspondente? A resposta é clara, creo que foi clara por parte do señor secretario, que se incurriría en delito ou ilegalidade, incluso chegou a falar de prevaricación.
Así o acaba de manifestar o señor secretario de Deputación, incluso manifestou o propio secretario do Consorcio. Todo, absolutamente todo o que vostedes levan soltando estes días polas redes é mentira, deplorable. Quedaron vostedes máis que en evidencia. Señor Democracia Orensana, non te poña nervioso. Quedastes retratados, manipulastes, mentistes e improvisastes. É unha evidencia que vostedes non lles move o interese polos veciños, non lles move o interese pola xente, non lles move o interese pola provincia, non lles move o interese polos afectados por esta desgracia. Só lles move o interese electoralista, populista e mentireiro co único fin de desacreditar a este grupo de goberno e a esta institución. E agora, o que aquí lles exixo, mire ben, non pido, exíxolles, é que se disculpen diante dos profesionais que foron actuar o día 21, xa que no pleno do consorcio manifestaron o seu malestar coa súa actitude. E vou a leer o escrito que así pasaron e que deron lectura no pleno do consorcio. Facer mención ao malestar creado no personal en xeral que está a prestar o servicio de emerxencia do consorcio, en concreto no Parque do Carballiño, o Ribeiro, e na propia xerencia. Recorde que eu non son o xerente. Polas calumniosas declaracións recollidas en varios medios de comunicación relativas a unha taxa de tipoloxía incendio en vivenda galpón no concello de Carballeda de Avia, concretamente no lugar de Sá, de data de intervención o 21 de outubro de 2017, na que se afirma que este operativo, a cousa non é para rir, na que se afirma que este operativo produciuse nos días 15, 16 e 17 de outubro. E para máis abundamento dar coñecemento aos membros do Pleno, do Consorcio, de que este Consorcio acordou non tramitar ningún tipo de gasto ou taxa según polos afectados ao lume, según consta así na ordenanza. Trasladar aos membros do Pleno do Consorcio, según se fixo saber, o malestar dos bombeiros dos parques que entenden e ao cal o gerente se suma, o seu sentir que se debería de tomar algún tipo de acción para que os declarantes, cando menos, rectificasen esas falsas declaracións. Ademais, recordo yo falado con algún compañeiro desta corporación que, visto o que he explicado, vostedes deben recoñecer o erro públicamente e responder dos seus actos, acertados ou errados. Son allo que lle digo. Recoñeza o seu erro e apeitugue, e non o digo eu. Son palabras súas. Mire, vou rematando. Esta é unha taxa dun incendio ordinario que sucedeu o día 21 de outubro. Así, certificado polos bombeiros e polo xerente do consorcio. Nada ten que ver coa vaga de lumes. Como actuación ordinaria que é, debe emitirse taxa regulada na ordenanza fiscal do consorcio de incendios e de non facelo, tal como se manifestou aquí, incurriríase en ilegalidade ou delito. A cuestión é simple. Saber o orixe do incendio do día 21. Os bombeiros dicen que non ten orixe na vaga de lumes. E vostedes, os todólogos, dicen que non. A quen se lle fai caso? A vostedes ou os bombeiros? A resposta é obvia. Por certo, a súa xestión deste tema e a de algún alcalde é igual que a xestión dos grupos de WhatsApp. Postal 1. Ridícula. Moitas gracias. Breve turno de peche para a Democracia Orensana. Sí, vamos a ver. Habla de reír, que nosotros nos reímos de este tema, la persona que representaba la Diputación y que no fue al entierro del único muerto que hubo en Orense con los incendios. ¿Tú quién eres para hablar de reír? Si no fuiste a los entierros, si no fuiste al entierro. ¿A ti te parece normal? No has parado de decir juicios de valor, ustedes no me dicen juicios de valor, así les luzo el pelo. Pues sí, así nos luce el pelo, así nos luce el pelo. En cada elecciones que nos presentamos llevamos cuatro autonómicas y 4 municipales y subimos votos en todos. Entonces, este rollo de decir así vos luzo pelo, en cada vez que hay unas elecciones subimos de votos. ¿En dónde nos luce el pelo? ¿A qué te refieres? Dinos, habla con datos. Como decía Woody Allen, ¿a quién voy a creer? ¿A ti o a mis propios ojos? Aquí están las dos facturas. ¿Qué me hablas tú de las dos tasas, de que no hay ni eso? ¿A quién voy a creer? ¿A ti o a mis propios ojos?
te decía que te voy a poner verde por un tema tal. Segundo, yo no sé qué amigos tienes tú. Pero hombre, nosotros, por ejemplo, el tema de estas Madornas, una vez nosotros íbamos una moción en Orense, en las Madornas, que en esta feita que fixeron aí con o Concello de Orense, que está eso abandonado, y para informarnos del tema, resulta que la persona que diseñó eso es íntimo amigo mío, Y entonces, para hablar de las Madornas, pues hablamos con él y con un doctor que es íntimo amigo de él, universitario. No creo yo que sea tan difícil hablar con un profesor universitario de este tema a cualquier hora del día. Oye, que para vosotros, oye, vamos a ver, ¿cómo me lo puede decir que es difícil hablar con un profesor universitario una persona que tiene contacto directo con Obama? Que según él, el asesor de Obama es el que trajo a los americanos. Eso sí que es difícil de creer, pero tener un amigo universitario, que tienes el teléfono de un amigo universitario para preguntarle este tema, non é tan difícil, amigo. O que é difícil, sí, é que este a tu servicio un asesor de Obama. Eso sí que é máis difícil de creer. Mira, aquí no que juega con el drama eres tú y te vuelvo a decir por qué. Tú me estás diciendo, yo no sé a quién dirigirme, si me dirijo a Pablo o a quién me dirijo, a Plácido. Prefiero dirigirme a Plácido, porque contigo tú eres una persona súper mal educada, porque cando Armando me dice unha cousa, tú chamas a atención porque pensas que non te estou facendo caso e agora estou facendo tal e miras pas pavías. Como miras pas pavías, vou imaginar que aí hai un moneco e vou falar co Plácido. Plácido, mira, vou che contar o tema este como foi. Mira, tenéis el valor, Plácido, primero con lo de Ames. Mira lo que dijo tu compañero, el que estaba antes ahí, que ahora hay un muñeco. Mira lo que dijo tu compañero. Cuando le dije, pero vosotros en el PP, ¿cómo tenéis los cojones? Bueno, de tener un partido, o sea, tenéis el mismo partido vuestro, está pidiendo lo que pedimos nosotros hoy. El mismo partido, PP, estás criticando algo que el propio PP pide en otro concello y dice, así lle vai. Hay que tener morro despacharse así. Así lle vai. Es como si me preguntas a mí, oye Gonzalo, que tú en Holper, así lle vai a Holper. Como si una cosa non ten conmigo. Es como el médico que va un tío al médico y le dice el médico, uff, ay Dios mío, ¿qué tengo? Esto hágaselo mirar, le dice el médico al paciente. Esto hágaselo mirar, hágaselo mirar esto. O sea, como que os PP de outro concello non vai conmigo, así lle vai, vaya morro que tiene. Bueno, voy a decir aquí un dato. Dice el tipo lo siguiente. Primero, no me respondió al tema aquel del enchufe que le hablé. Segundo, le dije, ¿por qué no hacéis lo normal? Lo normal es lo siguiente. Se cobra a la empresa de seguro, que nosotros pedimos que la mudanza debería ser así. Hay que cobrar a la empresa de seguro. Y si no tiene seguro esa persona, si no tiene seguro, se va por la persona. Y cuando se va por la persona, si hay una duda razonable, ahí es donde se debe utilizar el dinero público. Creo yo. Excepto que al tío lo veas con rollo de gasolina y un mechero, pero coño, ahí para eso está el dinero público. Cuando hay una duda razonable, no para financiar las trapalladas que hace este hombre. Pero ahora, ¿por dónde voy al tema en concreto? Es lo siguiente. Habla de que hay un informe. Entonces dice, no, es que aquí hay un informe y yo no me salgo de este informe. Dice que hay un informe si no comete prevaricación. No, hay un informe que el incendio no tiene nada que ver. Cuando hay otras versiones de otros expertos que dicen otra cosa. Pero él tiene un informe que dice, es que este informe es así. Oye, pues vaya morro que tenéis y jeta que tenéis todo de esta diputación. Porque con el tema de la región teníais un informe de lo que valía. Sin embargo, hicisteis una medida para pagarle 2.700.000. Ahí donde digo que tienes un morro que te lo pisas. Jetas que eres un jetas. Caraduda, sinvergüenza. O sea, me estás diciendo que como hay un informe, tema zanjao. También había un informe en la Diputación de lo que valía el periódico de la región. Hicisteis caso omiso y buscasteis uno ad hoc para darle 30 veces más. 2.700.000. Estafasteis a todos los orensanos. ¿Por qué hay no hablar de informes? Non falas así con eles que se echou un informe. Por que non cargasteis outro? Para pagar a la Diputación 2.700.000, buscasteis outro informe, fora de Orense. Por que non buscasteis outro informe para este pobre señor non pagarle 835 euros? Coño, aún encima que las de la casa. Por que non buscasteis outro informe? Buscáis informe para lo que no la gana, para estafar a los orensanos, para gastar los 2.700.000 euros en la región, para arreglar el dinero a la región. Ahí sí que pedís informes. En este no, es palabra de Dios. Tienes un borro que te lo pisas. Y después, de respecto a lo que dice el del PSOE, de que porque tenemos información, tanta información de lo que pasó en Carballeda de Avia y lo de que hemos tenido información que al parecer ellos no han tenido, primero, nosotros... La gente sabe que Democracia Orensana es quien realmente dice las verdades, entonces mucha gente nos hace llegar información. Eso por un lado. Segundo, si los concejales socialistas de Carballeda de Avia, el partido de PSOE está dividido en 3 y a ustedes no le quieren mandar información, solucionen sus problemas internos. Nosotros estamos aquí para el bien de la ciudadanía. Y nada más, decir que realmente me flipa lo del informe. ¿Por qué en la región buscasteis otro?
Por eso digo que sois unos sinvergüenzas, por amor de 2.700.000 euros. O sea que chorámoslle 835 euros a un pobre home de Caballadaria porque ya da casa e a región pagámoslle 2.700.000. Esta es la historia por la que perdisteis en Cataluña, hombre. Por cosas así, porque no se sostiene, hombre. Porque hay que tener valor para muchas cosas y hay que decir valor. Cuando digo valor, quiero decir que lo de Cataluña, si hubierais defendido lo que en su día defendió Ciudadanos, que Ciudadanos otro discurso aparte de ese no tiene, pero el discurso siempre de Ciudadanos, si vosotros hubierais tenido cojones de defenderlo siempre, no pasaba eso. Y si vosotros tuvierais valor de plantaros ante gente como la región y ante gente con este hombre, que ya se demostró que es un acosador sexual, pues entonces no va a pasar lo que va a pasar en las próximas elecciones. Es lo que os va a pasar. Y nada más. Votamos a continuación a moción. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. A seguinte moción é tamén de Democracia Ourensana, relativa ás mocións cuxa natureza ou efecto non sexan particulares e específicas da provincia de Ourense. Ten a palabra a Democracia Ourensana. Y en el tema de antes decir que nosotros no tenemos culpa de que en los periódicos, porque nos hemos echado rapado como quien que todo lo que sale en los periódicos que era cosa nuestra. Pero bueno, gracias por considerarnos protagonistas, Pablo, de todo lo que sale en los periódicos. Bueno, respecto a este tema ya está más que dicho y como ya son las 2:30 no os quiero dar el coñazo a nadie. Respecto a este tema ya sabéis que Democracia Ourensana está en contra de debatir mociones exóticas, aquellas mociones que realmente no son competencia del Concello o en este caso de la Diputación, es decir, de la provincia de Ourense. Aquellas que no son particulares de nosotros. Entonces estamos realmente en contra porque es una tomadura de pelo. Hablar hoy, como hemos hablado aquí, de la AP9 nos parece realmente una tomadura de pelo porque no es algo que es un tema de Ourense y entonces estamos quitándole recursos a los temas que son. Básicamente lo que pedimos es un poco lo que viene, este problema que siempre denunció Democracia Ourensana, lo hay en otros muchos más sitios, por eso ha habido incluso ayuntamientos en los que no quieren debatir ciertas mociones y ya hay sentencias que avalan al alcalde para poner encima de la mesa este tipo de mociones. Esperemos realmente, yo sé que ustedes van a votar todos en contra, pero ustedes creen que es importante aquí llevar debate de temas en los que tenemos competencia, pero creo que ustedes se equivocan porque la gente no nos paga para hacer tertulias de bar, porque cuando estamos debatiendo un tema que no tiene nada que ver con las competencias de la Diputación y de la provincia, realmente es una opinión como si fuera debatir de política en un bar. Y realmente a mí la opinión que tenga Pablo de ciertos temas concretos de que fuera de la provincia, pues realmente lo que me importa es cómo lleva el tema de los incendios, cómo lleva esta tasa que le clava a una persona 835 euros y realmente lo que opine él de la sanidad público-privada, pues como no es competencia de la Diputación, yo creo que es irrelevante. Y básicamente ya sabéis cuál es la opinión, que estamos, lo he dicho antes, que estamos en contra de traer aquí mociones que excepto que sean particulares de Ourense, aunque todo afecta a Ourense, hombre, chiquillados por eso también tendríamos que dar mociones sobre la NASA, porque lo que hace la NASA también afecta a Ourense. Pero básicamente lo que pedimos es eso, que las mociones tienen que ser particulares de Ourense. Por ejemplo, vemos bien que se inste, como se pasó antes, el PSOE, que se inste al Estado español y a la Xunta a que nos hagan un cinturón de circulación en Ourense. Eso sí, es propio de Ourense. Pero instar, por ejemplo, como se ha visto aquí, al Parlamento a que cambie sus leyes del Estado español, pues no. Venega. Moitas gracias, señor presidente. Pois ca mesma brevedade e ca mesma contundencia, dicir que nin Democracia Ourensana nin ningún tribunal nos vai marcar a nós a liña do que podemos ou non podemos presentar para debatir neste nin ningún pleno. Nada máis, moitas gracias. Voto en contra. Grupo Socialista. Eu tamén moi breve, nós non estamos, este é un órgano de debate político, nós non estamos por labor de lle cortar o debate a ninguén, a nós, cando haxa mocións que nos interesen, faremos o que facemos agora, non entramos no debate, acabamos rápido e punto, votaremos que non. Grupo Popular. Gracias, presidente. Pois eu non vou a ser tan cortiño, porque non quero que se debata aquí de taberna de bar, como se dixo o señor Jácome, e despois, cando poña unha iniciativa ou outra, pois emplear máis tempo ou menos. Pois non. Porque, mire, señor Jácome, resulta que vir aquí a debater sobre, por exemplo, que vostede que é exótico, as cláusulas hipotecarias abusivas nun pleno, pois é exótico, pero empezar vostede a falar nada máis en este pleno da lotería e das eleccións cataláns, eso non é exótico. A mí que me importa que traiga vostede unha moción sobre temas da provincia se despois fala vostede do humano, do divino, do que quere. Oiga, sea coherente. Ou mesmo que fai un momento, resulta que estamos falando dunhas tasas por lumes e fala vostede dunha expedición de chinos, de expedición chinesa, que non viñeron por los incendios.
Por lo tanto, que nos interesa a nós que nos queira impor mocións que se adecúen a provincias e despois vostede do contido fai outra cousa diferente? Pois non nos vai impor. Pois é así de claro. Pero, ademais, mire, eu tamén teño, hasta pode ser unha manía pola curiosidade da que fago. Cando salgo fora de Ourense, ou mesmo de Galicia, me gusta ler os periódicos locales. Por exemplo, se estou en Lugo, me gusta ver o Progreso, se estou en Santander o Montañés, cando estuve en Cáceres, leía Eloi. Pero vostedes, para traer unha moción aquí, resulta que veñen co Diario de Sevilla. E claro, como ahora se accede a Google facilmente, o Diario de Sevilla resulta que dice que o Tribunal Superior de Justicia de Andalucía avala unha vía que los ayuntamientos no debatan, avala que non nos dice nada, e incluso pon que temas tan variopintos como la lucha contra as cláusulas hipotecarias. E vai vostede e o plasma do argumentario. Non, coño, pois está literal. Está literal. Non, se o quixeran acusar de plagio, acusaban o de plagio, porque está literal. O que vostedes poñen do argumentario e o que pon o Diario de Sevilla. Por lo tanto, non se viña aquí a dar de listo. E despois, claro, calquera pode vir a coller o que di o tribunal. Mire, o TSJ, en este caso, di concretamente, confirma a sentenza dun xulgado do contencioso administrativo de Sevilla que di, en relación co artículo 78,2 del ROF, que o conocemos todos, faculta al alcalde para excluir motivadamente del orden del día alguno de los asuntos propuestos. E vostede opón do seu argumentario. É que? Pero que iso que estamos facendo, o señor alcalde das corporacións locales e o señor presidente das provinciales, pois é o que confecciona a orde do día, co secretaría, co señor secretario ou a señora secretaria. Mire, pero eso que non souberon discernir ben o 78,2, o punto 78.2 do ROF, fai para as sesións extraordinarias, pero para as ordinarias non. Por lo tanto, tamén, cando lean despois a sentenza, sepan de que vai o 78,2 e o 82.2. E voulle dicir unha cuestión. Polo que pide e se apoia vostede legalmente para solicitalo. Eu levo aquí 6 anos e 2 presidentes. Cumpriuse escrupulosamente o artigo 82.2 do ROF. Por lo tanto, non fai falta que o pide. Cantas veces temos dito que a potestade para confeccionar a orde do día o ten o presidente? Pois non nos di nada esa sentenza que vostede di que fai eco o Diario de Sevilla. Mire, critican neste pleno que se trate neste pleno temas tan variopintos como la lucha contra las cláusulas hipotecarias, que é o que di do seu argumentario plagiado do Diario de Sevilla. Vostede non lle parece que un tema que afecta tan directamente aos veciños, como que non afecta directamente as cláusulas hipotecarias aos veciños? Entonces afectalle ás eleccións cataláns, que ven vostede aquí a falar del. Xa os cidadáns en xeral e os votantes da formación política en particular se encargarán de saber e de pronunciarse se os grupos políticos defenden os seus intereses. Por lo tanto, a autonomía total para que os grupos políticos poidan traer a este plenario o que queran o oportuno. Por lo tanto, liberdade e autonomía aos grupos políticos para traer e levar a onde estiven convinte as iniciativas. E despois, os seus potenciais votantes e os ciudadanos en xeral xa serán os encargados de dicir se defenden os intereses ou non. E me di vostede, para justificarse ou nos di, unha frase de Terencio: soy un hombre, nada humano me es ajeno. Pois non, pero eu sigo en todo caso a Havel, que é máis importante para min, e di moi textualmente: nunca é inútil del todo reflexionar sobre aquellas alternativas ou iniciativas que en un momento dado puedan parecer imposibles, improbables e hasta delirantes. Non son nin imposibles nin delirantes as alternativas. E, polo tanto, como non se van a poder atraer? Por lo tanto, mire, sempre queda a legislación que ampara que o alcalde das corporacións locais
O presidente das provinciais introduza a iniciativa na orden do día asistido por o artigo 82.1 e asistido, eso sí, pola Secretaría. Nada máis e moitas grazas. Iniciamos unha segunda quenda de intervencións, Democracia Orense. Sí, gracias. Mira, Rosendo, traía unha botella de champán para a lotería, non tocou, pero se aprobada esta moción, descorchamos o champán. Xa cho digo, Bueno, queda dito que eu non vou de farola, aí está o champán. Se aprobada esa moción, descorchámolo. Bueno, vamos co tema este. Mira, tú hablaste de plagiar. Mira, aquí quien plagió fue en los informes EDUSI vosotros, y perdimos 15 millones de euros. 15 millones de euros, señores. Porque aquí estamos perdiendo en esta moción 15 minutos. La moción de Gonzalo Jácome y de Armando Gea son 15 minutos. El plagio de ese señor con los informes EDUSI nos costó 15 millones de euros. Mira, eres un falso. El otro le llamé sinvergüenza antes allí a Pablo y a ti te llamo falso. Tú eres falso. Porque tú no eres mala persona, pero eres falso. Porque ¿cómo me puede decir a mí que yo plagio la iniciativa de la historia esa primero? Eso de Google, yo lo vi en la prensa, ¿vale? Yo lo vi en la prensa, bien. ¿Cómo puedes decir a mí que yo plagio eso cuando tú compartiste conmigo el anterior mandato en el Concello de Orense y todos los meses yo criticaba que se trajeran mociones que no eran relativas a Orense? Sabes que es mi discurso mucho antes que esa gente. Sabes que es mi discurso. Bien, tú también sabes en el anterior mandato que cuando hacíamos las mociones, yo las mociones las llevaba en 5 líneas. Y tú decías, esto es una falta de respeto, traer una moción en 5 líneas. Yo decía, ¿qué más da la moción si lo que importa es después lo que se debata? Si esto es una falta de respeto, estos son ruegos y preguntas, señor Jácome. Son ruegos y preguntas, porque tú lo que quieres es papeleo. ¿Quieres papel? Pues claro que sí, cogemos cualquier historia de relleno y ahí chamantamos a atrapallada. ¿A mí qué mal me da? Lo que se trata realmente es lo que se pide al final. Ahora, todo el rollo burocrático que tú pides para las mociones, ¿qué más da que sea copiar y pegar, hombre? En ese en concreto me da igual, ni me fijé, no lo hice yo. ¿Qué más da? Tú sabes perfectamente que mi diario, en el mandato anterior, desde que entré en el 2011, siempre es estar en contra de este tipo de mociones. Bien, respecto a lo que me decías de que yo hago chistes y me saco pues, por los cerros de Úbeda, vamos a ver, aquí hay un orden del día. En la orden del día, obviamente, tú puedes ser transversal y tú puedes contar algún chiste de vez en cuando. Y te tendrá que ser el presidente Siguero, oiga, ciñese al orden del día. Eso no tiene nada que ver con ponerse a debatir aquí temas del sexo de los ángeles, que es lo que hacéis, debatir el tema del sexo de los ángeles. Y después de lo que me decías tú, oye, es que además eres también, tienes tan pocos reflejos que yo alucino. Acabo de decir antes lo de la NASA, todo nos afecta, lo de la NASA también. Y dices tú, hombre, las causas sociales no nos afecta. Ya lo había dicho yo antes, ya me había anticipado. Pero como traes todo el guión, no tiene ni siquiera un boli para tachar eso, pues ya lo dije yo y no procede. Joder, es un boli, coño. ¿Qué más? Sin embargo, tenéis muchísimo morro, porque dices que no se puede tratar esto, que la gente aquí que hable de lo que quiere. Tú eres un auténtico cara dura, igual que Pablo. No solo fácil, sino cara dura. ¿Cómo te atreves a decir que aquí la gente que habla lo que quiere, si prohibisteis a Democracia Orensana traer una moción para poner bustos de Baltar en toda la provincia? ¿Cómo tienes ese morro? Dijiste, no, es que eso no procede, porque como no se van a poner, el presidente tiene potestad. La única moción que aquí prohibió y capó ese señor, con de este de colaborador que lo mandó a la reunión, es de esa moción de Democracia Orensana. Y ahora dice, aquí cada uno que hable lo que quiere. ¿Pero cómo tienes tanto morro? Si no es previsto hablar en esa moción. ¿Por qué? Porque podía, claro, la gente se iba a reír de él. Entonces, como no iba a favor de tus intereses, no la cortaste. ¿Pero cómo tienes tanto morro? Y esa precisamente de Orense. Poner bustos de Baltar en todos los colegios era una moción de Orense. Y nos la quitó. Y después dice, no, aquí no vamos a prohibir nada a nadie, que todo el mundo haga lo que quiera. Si tienes un morro que te lo pisas, hombre, no me extraña que te echaran del concello y acabaras ahí. BNG. Non fai uso do seu turno, Grupo Socialista tampouco, Grupo Popular. Vamos a ver, non me vou a por a súa altura, señor Jácome. Está vostede saltado, E igual hai que buscar algún medicación para que se tranquilice. No, porque aquí non hai farmacia, podo prescribir, que para iso pago o colegio médico e teño a titulación, pero non, mire, que vostede fala o que quera, acaba de demostralo. Se refira ao Concello cando estamos da Diputación, por exemplo, e son dúas institucións moi diferentes. Está claro que vostede pon de exemplo as cláusulas hipotecarias e agora acaba de dicir que non, que xa dixo a explicación. Pero se vostede opón do argumentario, que pasa? Que renega do argumentario? Do argumentario está moi claro que dice temas tan variopintos como la lucha contra as cláusulas hipotecarias. É variopinto, exótico ou non é exótico, señor Jácome? Por lo tanto, está falando vostede o que quere. Pero mira, que claro que vostede fai o que quer en eso,
de pedir unha cousa e facer a diferente ou a oposta, que, mire, o 12 de xaneiro, vou por de exemplo, o 12 de xaneiro de 2017 vostede pon unha moción donde pide o incremento de ata un 50% na dotación do Plan Provincial de Obras da Diputación Provincial. E na acta, non estou inventando, na acta aprobada, di vostede, hace unos meses, hace máis de un año, anunció a bombo y platillo toda esta fantasmada de la expedición a Estados Unidos para exportar más. Y la realidad es la que decíamos nosotros, de un partido de fútbol. Lo que importa es el resultado. Al final la gestión es un auténtico inepto. El otro día venían los datos sobre el turismo. Resulta que el mejor año de los últimos 12 de turismo. Y era unha moción sobre incrementar un 50% a dotación do Plan Provincial de Obras. Que nos ven vostede a solicitar que derivemos aquí iniciativas, mocións relativas á provincia, se despois vostede do contido fai o que quer? Por lo tanto, mire, no e no. E señor de Democracia Ourensán, e non llevou a Ourensana, perdón, porque estou de Ourensán, non quer que yo digan, vir aquí, o promesor dixo unha vez, a darnos leccións de objetividade política ou de objetividade xurídica e cal é o interés dos ourensáns cando basicamente as súas intervencións son para a súa televisión local e, polo menos, esperpéntico. Eu creo que vostede, con vostede, Valle Inclán tendría un bo guión. Nada máis e moitas grazas. Breve turno de peche para a Democracia Ourensana. Mira, aquí en esta sala hay 2 doctores. Si alguna vez necesitara medicación, Dios me libre, y venme con esas. Hay 3. ¿Tú también? Ah, hay ali máis. ¿Dónde? Ah, bueno, pois eu iba antes esta señora. Antes nada esta señora, despois aquel, o alcalde da Teixeira, e ese de aí, nin por unha aspirina. En serio. Válgame Dios. Bueno, mira, yo creo que ya está todo dicho, la gente en la calle nos lo dice y yo tengo un pulso estadístico en la calle, deberías utilizarlo, Rosendo, porque yo ya anticipé que íbamos a conseguir 8 concejales. De hecho, de aquellas había comprado en la lotería, pues de lotería había comprado una lotería que era, de aquellas compré era el 8015, que era 8 concejales en el 2015. Y el año que viene voy a pedir un número que es el 1419, 14 concejales en 2019, 14.019 voy a pedir. Entonces lo que quiero decir es que el pulso de la calle, todo el mundo dice, joder, pero ¿cómo os ponéis ahí a debatir, carallo, de los temas esos que no tienen nada que ver con Orense? Pero bueno, vosotros seguir con el mismo olfato que lleváis en Cataluña y ya veremos a ver en qué queda. Seguís con ese olfato que es para lo que valéis. Y ahora voy a decir un dato que, mira, lo que realmente importa es lo siguiente. Mira, las mociones, realmente, muchas, como no son vinculantes, muchas no valen para nada. Y al final, ¿sabes lo que vale? Al final vale lo que hicimos nosotros este verano, concretamente el 2 de agosto, fue el día de mi cumpleaños, y que ayer se ratificó en pleno del Concejo de Orense, aunque yo estoy ya venido el 2 de agosto, que gracias a Democracia Orensana, que lo exigimos y lo pusimos como condición, ayer se bajó el IBI para todos los orensanos un 10%, y el año que viene un 20%, gracias a DO. Eso sí que son hechos. Eso sí que son hechos. Sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Queda rexeitada. Pasamos ao punto 16, que é a moción do Grupo Popular para a creación da Rede Provincial de Andainas. Ten a palabra o Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Vou ser breve. O Grupo Popular presenta esta aprobación unha proposta para a creación da Rede Provincial de Andainas. Unha proposta que nace coa idea de dar valor engadido a unha actividade, as andainas ou rutas de sendeirismo que están a vivir un notable auxe nos últimos anos. O sendeirismo xa tivo na primeira década dos anos 90 o primeiro pulo. Daquela era habitual o anuncio de apertura de rutas para camiñantes que na realidade convertíanse en simples traxectos de pasos en repercusión económica e turística. Este concepto sinxelo de sendeirismo experimentou unha notable transformación e agora converteuse nunha oportunidade de primeira orde para descubrir e dar a coñecer o patrimonio natural paisaxístico, histórico e cultural dun territorio, contribuindo a dinamizar o medio rural e mesmo creando unha cultura de sensibilidade e concienciación ambiental. A provincia de Ourense non é unha excepción e todos coñecemos perfectamente a enorme riqueza do noso patrimonio, que en todas as súas vertentes pode promocionarse en torno a percorridos atractivos. Na actualidade, Ourense conta con 20 rutas homologadas pola Federación Galega de Montañismo. Quero destacar aquí ao meu compañeiro Juan Anta, que está facendo unha aposta moi forte polas rutas de alta montaña. Non en vao, creo que xa ten 5 homologadas. Todas elas cun selo que avala o seu correcto acondicionamento e sinalización con paneis explicativos e informativos. Con todo, Melamil Tripto,
necesita este. Con todo, existen moitas máis rutas espalladas por toda a provincia, aínda que non pertenzan a esta lista oficial. Así se reflicte na colaboración activa que a Deputación de Ourense, a través do INORDE, mantén cos concellos e asociacións da provincia na organización de andainas, subvencionando e colaborando moitas actividades no ano 2017 e no ano 2016. Tendo en conta todas estas premisas, é dicir, a importancia que están adquiridas andainas e o seu potencial como ferramenta de promoción turística, de fomento da actividade deportiva non competitiva e de dinamización rural, o noso grupo propón a posta en marcha dun circuito provincial de andainas que axude ao camiñante a escoller as rutas máis axeitadas ás súas características físicas ou interés turístico, sen esquecer a oferta de servizos básicos de atención ao sendeirista, antes, durante e tras o remate do percorrido, apuntando ademais as opcións de aloxamento e restauración. Ese circuito artellaríase ao redor dun calendario que permitiría organizar ao longo do ano todas as andainas que formasen parte desta rede, ofrecendo a mellor información aos camiñantes e facilitando a elección da actividade en función dos seus intereses e capacidades. Pero aínda máis, na procura dese valor engadido, as andainas tamén apuntamos dos aspectos máis a ter en conta. Por unha banda, consideramos que unha boa ferramenta de promoción sería a creación do que vimos a chamar pasaporte Andou, onde os camiñantes conseguirían un selo que acreditaría a súa participación nas diferentes rutas, optando a premios que incentivarían aos sendeiristas. Procuraremos fomentar tamén a oferta e tendo en conta, na medida do posible, que existan rutas que poidan ser utilizadas por persoas con mobilidade reducida. En segundo lugar, e aproveitando a citada vertente medioambiental deste tipo de actividades, os camiños incluídos na rede provincial de andainas deberán fomentar a educación ambiental, dando a coñecer con anterioridade as probas unhas normas de boas prácticas medioambientais. Tamén se incluiría a promoción de rutas interpretadas, onde monitores especializados ou axentes de medio ambiente expliquen as características de paisaxe e máis a natureza por onde discorren os traxectos. Temos os recursos necesarios para aproveitar a auxe das andainas e o número de practicantes é cada vez maior. Aproveitemos, pois, a oportunidade que se nos brinda. Mais nada, moitas gracias. Intervencións dos grupos. BNG. Moitas gracias, señor presidente. Tamén vou a ser breve. O que pretenden facer, inserido, como xa se explica na propia moción, no plan 15-19, pois non é nada 15-19, non é nada novo, ademais de que xa existe unha rede de andainas non institucional, unha serie de páxinas ou blogs ao respecto, por exemplo, andainas.blogspot.com, aí hai información de todas as andainas que se celebran ao longo do ano pois en todo o país. Unha experiencia similar xa está de ser desenvolta, pois, por exemplo, pola Diputación de Pontevedra a través do programa de Pandainas, que está a promover unha serie de rotas destinadas á poboación en xeral que discorren por os puntos máis emblemáticos da provincia. Os obxectivos son idénticos aos que plantexan vostedes: impulso do turismo deportivo e a posta en valor da riqueza cultural, medioambiental e etnográfica dos diversos espacios que atravesan estes itinerarios. Compartimos a filosofía desta proposta de que as andainas, efectivamente, son un medio excelente para coñecer o noso territorio, de fomentar a educación ambiental, de adquirir hábitos saludables. Non obstante, hai algo na moción que nos gustaría que nos clarexaran, que cando vostedes falan de rotas interpretadas, de monitores especializados, exactamente a que nos estamos a referir. Vai a Diputación a contratar personal específico para eso? Vai se encomendar a xestión a algunha empresa privada? Gustaríanos que nos aclarara este aspecto, se que xa teñen algo decidido ao respecto. En todo caso, decir que nos vamos a votar a favor, porque a idea, como xa dixen, de fondo, pues parecenos ben. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola, bos días de novo a todos. Eu quero recordar que fai uns cuantos meses nos propuxemos unha moción na que se pedía limpar os camiños da provincia, mantelos en bo estado. Aportábamos diferentes razóns para eso. Unha delas era dos incendios, etcétera, e unha delas tamén era precisamente esta, que os camiños podían ser un xeito moi bo de fomentar o deporte,
en distintas formas, e unha delas precisamente esta, as andainas, que tan boas son tanto pos individuos individualmente considerados por tema de saúde, como pos povos, porque xa apuntou algo o portavoz do BNG, coñecer o territorio, amar o territorio. Hai non lembro agora o autor, non sei se quizás Elias Canetti, pero non me faga moito caso, que falou dos suizos. Os suizos en concreto saben que os suizos teñen un gran apego ás súas montañas, aos seus camiños, ao seu territorio, e tamén outros países de Europa Central. Pero, bueno, no caso concreto dos suizos, creo lembrar que digamos, parte da súa personalidade de ser un país culto, etcétera, viña do seu amor polos camiños, polo que nós chamamos andainas, polo campo, etcétera. Con que consideraban o territorio, as montañas, os camiños como un símbolo masa, non? Entón, nós non podemos por menos que estar de acordo con isto, por as razóns apuntadas, e votaremos a favor. Gracias. Grupo Socialista. Sí, bo día a todas e a todos. Moi breve, creo que xa está partidito, estamos completamente de acordo en que se poña en marcha un sistema que fideliza os numerosos senderistas que percorren a nosa provincia. Pero, algunha matización. Queremos saber a nivel cuantitativo en que se vai traducir isto, para os concellos por onde transcorren as andainas, se a Diputación vai pôr en marcha neste un circuito unha serie de percorridos propios, de dicir, algunha aclaración, porque prácticamente non sabemos moito por onde vai ir. De todas formas, he visto de que o tempo e hai xente, e dicía antes Plácido que tamén que estamos en Navidad, vamos ser breves e non dicir moito máis, simplemente que estaremos atentos ao desenrolo desto, e, bueno, a idea parecenos moi ben, sobre todo naqueles concellos que xa levamos a moitos anos tendo andainas, e nos parece moi ben que se faga un calendario, que se poda dar un premio para que a xente participe, como que non, é un deporte, e aparte conocemos o noso territorio e todo o turismo e patrimonio que temos, como que non, de acordo. Gracias. Segunda quenda de intervención, Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Decirlle ao compañeiro do PSOE que, bueno, que estamos arrancando e a medida que vayamos vendo todo, cuantificando todas estas cousas, ya iremos informando. Decirlle ao compañeiro do BNG pois, que é correcto do que dice, do que da explicación que fixo, me alegro de que se una a esta moción. Me explicaba, me preguntaba como iba a ser eso de interpretativos. Bueno, pode dicir que tome como exemplo as andainas que se están a facer no Concello de Boborás. Son andainas temáticas, culturais, onde personal do Concello, o está levando unha compañeira nosa, Patricia, onde personal do Concello e outra xente interesada pois vai a cada andaina, pois vai explicando, pois por exemplo, en Pacer de Venteiro o que era aquelo e todas estas historias que se poden facer, ou, por exemplo, é un exemplo un pouquiño, vou dicir aquí un chiste malo, por exemplo, algún andaina ali en Oimbra ou por Verín, é dicir que o río que pasa por ali é o Támega, non o Támesis, como se dixo algunha vez aquí neste salón de plenos. É un chiste. Bueno, quixera lembrar antes de nada, como xa se falou aquí, que esta proposta forma parte dos proxectos incluídos no Plan de Mandato Ourense 15-19. Subliño este dato para facer entender que non se trata dunha idea illada, senón que se integra no proxecto de provincia que se está a desenvolver este goberno, xa presentado en abril do ano 15. Unha idea que mesmo está avaliada por un estudo do Observatorio Europeo Líder. Este estudo sinala que o sendeirismo é unha baza para o desenvolvemento local, pois mudou de ocio informal a fórmulas que poden ter repercusións económicas e sociais. As andainas ou sendeirismo son hoxe unha actividade amplamente estendida entre a poboación europea e que este estudo ao que me refiro o engloba no desenvolvemento sostible. Pero tamén fai un interesante apuntamento que ven de dar a razón á proposta do noso grupo, di o Observatorio Líder, que o fomento das aquí chamadas andainas exixen a implicación de todos os axentes públicos e privados.
A razón é moi sinxela, a consideración do sendeirista como un turista máis que procura un bo servizo e mellor información para facer rutas á carta, definindo os seus obxectivos, escollendo entre unha ampla oferta segundo as súas apetencias. Así, para lograr o éxito neste tipo de turismo, indica o estudo, compre concibir un produto completo e coherente, ordenado, sinalizado, con información precisa, servizos adaptados a esta actividade e, por último, a venda deste produto deseñado en torno a circuitos. O traballo en rede é a mellor forma de dar sentido e coordinar e aproveitar todos os nosos recursos. Aquí podemos poñer como claro exemplo a rede de auditorios que está tendo moi boa acollida entre todos os concellos pertencentes a ela. Dende os máis singulares, claro está, ata os máis comuns. A rede provincial de andainas é unha boa oportunidade para conseguir que os turistas camiñantes opten pola nosa provincia para a práctica da súa afición favorita. Sen máis, moitas gracias. BNG, non fai uso do seu turno, Democracia Orensana. Bueno, recordar de que o chiste do Támesis fixera Otero Pedrallo, non o fixera eu. Sencillamente volver a insistir en que nos parece unha idea estupenda que o camiñar, a parte de ser bo para a salud e a parte de ser bo para o coñecemento do territorio, para o amor polo propio, polo propio patrimonio, o feito de estar usando os camiños fai posiblemente que haxa que gastar menos en desbroces, xa que para falar un pouco de todo, lembren aquela famosa frase de caminantes hace camino al andar, o feito de camiñar, pois o mellor tamén evita que haxa despois que desbrozar, o feito de que a xente camiñe polos camiños, pois fai que calquer aparte de que xa non deixan nacer pois as plantas e tal, pois calquer problema que haxa pois é comunicado inmediatamente, etc. Falouse de que dá calidad de vida, de que etc. Recorden ustedes que os camiños fan tamén filósofos, non? Aquel señor Rousseau escribiu Enseñaciones de un caminante solitario, non? Camiñando, pois a cabeza traballa e chega a facer pois filosofía e ciencia. Lembrolles que un gran matemático, Poincaré, decía que se lle ocurrían os millores teoremas cando camiñaba. O señor Bobby Fischer, que foi campeón de ajedrez, decía que él entrenaba o ajedrez camiñando, sin o tablero, etc. Como decía Serrat, prefiero los caminos a las fronteras, non? O camiño ten un valor simbólico importante. Entón, bueno, felices festas a todos, xa queda pouco, neste espírito madrileño non, navideño, tamén non falo máis, gracias. Grupo Socialista. Si eu mesmo reiterar lle boas festas a todas e a todos e nada máis, teñades un bo fin de ano. Breve turno de peche. Bueno, eu recordar os 3 puntos de acordo que a Rede Provincial de Andainas, incluir un calidad de actividades o pasaporte andou e incluir nesta rede de andainas fomentar a educación ambiental e as boas prácticas ambientales e promocionar rutas interpretadas. É a palabra técnica que antes non se me ocurría. E sin máis, pois, de desar de feliz Navidad e co ano 18 veña mellor que este 17. Moitas gracias. Rematado o debate, sometes a votación esta moción do Grupo Popular. Votos a favor da mesma? Unanimidade, moitas grazas. Punto 17, mocións de urxencia. Non consta a presentación de mocións de urxencia. Entramos no apartado de control e fiscalización do Goberno Provincial. Punto 18, dación de conta das seguintes relacións de decretos. Da Presidencia do mes de novembro de 2017 dos seguintes adicionais. 2 de setembro e 1 de outubro de 2017. Do Deputado Delegado de Facenda, o mes de novembro de 2017, dos seguintes adicionais. 3 de maio, 3 de xullo, 3 de agosto, 2 de setembro e 1 de outubro de 2017. Do Deputado Delegado da Administración Provincial, do mes de novembro de 2017, o 1 adicional de outubro de 2017, e do Deputado Delegado de Cooperación e Seguimento do Mandato 2015-2019, mes de novembro de 2017, e 1 adicional de outubro de 2017. Grazas, pasamos ao punto 19, rogos e preguntas. Pois, se non hai rogos e preguntas, sí. Bo día. Unha cuestión breve. Gustaríame que me respostase, se pode ser, señor presidente, que me respostase ou vostede ou, creo que neste caso terá que ser o propio secretario. Acabamos de aprobar no día de hoxe, no punto número 8, a aprobación inicial
do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios. Me gustaría saber unha cuestión que vai relacionada ca nova lei de contratos públicos que vai en teoría, na práctica, creo que se vai a poñer, vaise poñer a andar no mes de marzo do 18, creo que é así. Gustaríame saber unha cuestión, cal é a cantidade máxima que se pode contratar nesta lei de contratos públicos, non a máxima, sino a mínima neste caso. Señor secretario, si sabe, si me podría... A nova lei de contratos públicos, que cantidade mínima, máxima dentro para unha contratación dunha obra pública? No, me refiro ás contratacións que se poden dar directamente. Sí. Perdón? Que son unhas 48.000 euros, non? Vale. A mesma cantidade dos plans provinciales. Moitas gracias. Algúnha cuestión máis? Non hai nada máis? Pois agradecemos a súa participación e felices festas.